Moi boa tarde, compañeros e compañeras de corporación e todas as persoas que asisten a esta sesión plenaria ordinaria do mes de setembro. Damos comenzo coa orde do día. A aprobación se procede do borrador das actas das sesións anteriores correspondentes aos días 30 de xulio ordinaria e 30 de agosto ordinaria de 2018. Votos a favor? Unanimidade. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía e os seus delegados do período comprendido entre os días 16 de agosto e 14 de setembro de 2018. Perdón, señor Martínez Beceiro. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Simplemente es una pregunta con respecto a uno de los decretos de este mes que tiene que ver con una reorganización de los servicios sociales. Entonces nos gustaría, dado que no se estuvieron celebrando las comisiones de bienestar con la regularidad que debería, bueno, pues aprovechar el pleno que se viene a dar cuenta y preguntar si esta reorganización, bueno, qué es lo que supone y si tiene, bueno, pues algo que ver también con algún cambio de ubicación. Daremos conta na seguinte comisión. É unha cuestión que afecta ao persoal, patada co persoal, e que obviamente non temos aquí todos os datos concretos de todos a cantidad de decretos que se aproban, son 14 páxinas, por tanto na vindeira comisión daremos conta, tomamos nota do rogo. Dar conta da renuncia do Concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, don Alejandro Lantri Caínzos, e declaración de vacante. Bueno, señor Lantri, que quere facer unha pequena intervención. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Decir que no es mi intención reproducir las explicaciones de mi marcha, que ya todos conocéis, por lo que voy a ser muy breve. Tanto que voy a resumir con una sola frase el motivo, una frase que le tomo prestada al señor Winston Churchill y que dice lo siguiente. Dice: algunas personas cambian su partido por el bien de sus principios, otros sus principios por el bien de su partido. Dicho esto, y para continuar siendo breve, diré que han sido 7 años de duro trabajo, con momentos gratificantes, con momentos de sinsabores, ya fuese porque a veces las cosas no salen como a uno le gustaría, por no coincidir en ideas, o peor aún, por no coincidir en los proyectos o en las necesidades de futuro para la ciudad. Una ciudad que lleva décadas intentando trazar el rumbo hacia su futuro y décadas resignándose a todo tipo de adversidades que lastran tanto su futuro como su desarrollo. Quiero agradecer a todos los compañeros de corporación de unos y otros partidos, a los que están y a los que ya no están, y también a todo el conjunto de trabajadores municipales por esta gran experiencia a lo largo de estos años como concejal. Y quiero agradecer también a los vecinos que, tanto a unos como a otros, nos han colocado aquí con su voto y que han tenido que sufrir nuestras diferencias. A mayores, un agradecimiento muy especial a mi familia, a mis amigos, a muchos afiliados y a todos aquellos vecinos, que han sido muchísimos, que me han llamado, que me han enviado mensajes, que me han parado por la calle y todavía me siguen parando porque comparten los motivos y me apoyan en esta difícil pero coherente decisión. Y no me quiero alargar más, por eso me despido emocionado, deseándoos a todos lo mejor en lo personal y los mejores éxitos en lo político para la ciudad. Buenas tardes y buena suerte. Moitísimas grazas. Bueno, tamén en nome, creo que da corporación, senón a título personal, quero agradecerche, Alejandro, todo o teu afecto neste tempo que estivemos aquí, en la que no terreo político nos separan abismos, e que a nivel persoal mantivemos unha moi boa relación. Desexarte toda a sorte do mundo, no profesional, no persoal, e que ademais sempre fuches un auténtico cabaleiro. Así que boa sorte e bo camiño no futuro. Pois continuamos adiante coa sesión ordinaria. Proposta de aprobación do expediente de reconocimiento extraoficial de créditos en relación de facturas número 43. Respecto a este recoñecemento, bueno, hai que facer un matiz a que na Comisión de Contas foi acordado e aceptado a votación separada das facturas de Urbaser respecto do resto de facturas, polo tanto faremos unha votación diferenciada en 2 bloques, é dicir que hai facturas de aplicacións para cristalizados respecto á xestión do aparcadero da Madalena,
de Mendizábal Recuna respecto á oficina de rehabilitación, de gas natural, pois as últimas facturas residuais do contrato de suministro eléctrico ou a falta de contrato de suministro eléctrico que agora xa está formalizado. Ese será o primeiro punto a votar, e o segundo punto a votar serán as 4 facturas relativas á limpeza viaria. Señora Leira. Pois boa tarde a todas e todos. Pois eu tamén vou ser moi breve, quer dicir, como señor alcalde, posto que neste mes pois non hai ninguna variación, non se solucionou nada ao respecto da regularidade, non? Quer dicir, de que existan empresas neste concello que prestan servicios e sen contrato. Un mes máis pois non se fixo absolutamente nada. Podo comezar, quer dicir, por decir, pero 2 liñas sobre as facturas de recollida de lixo e limpeza viaria. Decir que, bueno, que o último que se fixo, o último paso que se deu, quer dicir, despois de meses sen facer nada, foi, quer dicir, cando se contratou en xullo de 2000, en xullo, pois a empresa, quer dicir, Into Consulting, cara, quer dicir, a renuncia do contrato que este goberno municipal, quer dicir, paralizou. E resulta que temos, quer dicir, esa contratación, e a día de hoxe aínda ningún técnico municipal informou, quer dicir, este estudio, quer dicir, que presentou, quer dicir, Into Consulting, e pois non ten visos, ni sabemos a data na que isto vai suceder. Se nos comentaba nunha comisión, concretamente na comisión de urbanismo, posto que o informe está facendo un técnico, quer dicir, pois da área de urbanismo, pois preguntándolle, quer dicir, cando podíamos ter, cando podía estar informado ese estudo, pois se nos dixo que, bueno, pois que non se sabía, porque a área tiña moito traballo, o cal non dubido, pero que en calquera caso non era prioritario, e así seguimos. Con respecto, que hiciera a factura da oficina de rehabilitación, que decir que levamos 4 anos, non? Que dicir, 4 anos con estas facturas que veñen a recoñecemento extrajudicial de crédito. Algo se iniciei, como xa dixen, pero non vou repetir sendo concelleira de vivenda, pero, bueno, que me sucedeu, pois non ten ningún interese en regularizar isto, polo tanto non se fixo dende aquela absolutamente nada, é dicir, non hai nada feito para regularizar esta situación. Falta aquí unha factura, unha das clásicas, que é a correspondente, que dicir, a empresa que presta os servizos de mantemento de zonas verdes, é dicir, de parques e xardís, é dicir, que virá, polo tanto, que dicir, para, bueno, ao menos non a vin, virá para o seguinte pleno. É dicir, bueno, que se toma isto cunha calma que non o podo entender, posto que había, e volvo a reafirmar, que dicir, os pregos de condicións técnicas feitos en decembro do ano pasado, quedaron, non se sabe onde, pois nun caixón ou non sei onde quedaron, e despois, claro, pois veu a nova lei de contratos e había, resulta, que modificar eses pregos. Modificáronse, e en xullo deste ano pois se nos pasou a oposición, pois se nos pasou un borrador, pero, bueno, pasaron certas cousas de maneira que despois se retira da mesa, da comisión informativa, que dicir, ese borrador. Estamos á espera de que se nos pase, porque eso se nos pasou en formato electrónico e non se vía unha parte, que o que estou dicindo que realmente parece un pouco de risa, pero que é así, e non se vía unha parte, e tardaron dende xullo hasta o 14 de setembro en pasarnos, que dicir, ese documento en formato electrónico, de maneira que puidéramos ler parte do documento. Motivo? Pois o motivo que se nos dixo que non había ningún funcionario que puidera facer o traballo. Bueno, eu ante eso realmente eu teño que reivindicar os traballos dos funcionarios e funcionarios desta casa, porque con este goberno municipal é que é un insulto o que din deles día tras día. E despois se nos pasa en setembro, se nos deu agora un prazo o 24 de setembro de 7 días para que a oposición, de ser o caso, presentemos achegas ou alegacións. Resumindo todo isto, pois eu non me cabe dicir outra conclusión de que aquí, xa o dixe no pasado pleno,
non hai ningún interese en regularizar esta situación e non pode, porque non pode pensar outra cousa, non? Que a incompetencia sexa tanta, entón é porque hai outros intereses outros de outros tipos que non vou especificar que impiden que este goberno municipal proceda a regularizar esta situación. Moitas gracias. Muchas gracias. Si estuviera especificado, estaría cometiendo un delito, obviamente. Señora Rodríguez Masafred. Buenas tardes a todos. Gracias, señor alcalde. Bien, a Ciudadanos, y como es habitual, no le va a importar que desglose en un punto o en dos estas cuestiones de las facturas extrajudiciales, porque vamos a abstenernos, vamos a seguir en el sentido del voto de la abstención, y teniendo en cuenta, como siempre manifestamos además, que los servicios aún fuera de contrato se están prestando y por tanto son necesario pues el pagar las facturas que se presentan al cobro, ¿no? Pero sí una reflexión en relación al contrato de limpieza viaria de recogida de basuras, que como todos sabemos y hemos repetido reiteradamente en un pleno y en otro y en comisión tras comisión, llevamos 3 años sin que se resuelvan. Y la cuestión está, y todos lo sabemos también, entre el desistimiento o la renuncia, que como todos también sabemos, teniendo un informe del interventor de finales del año pasado, donde hablaba claramente de la posibilidad de un desistimiento, se ha optado por mantener y dilatar más todavía ese tiempo y esa situación totalmente irregular de este servicio que se está dando y prestando pues prorrogadamente, se supone, y ha preferido la renuncia. Y para ello ha contratado los servicios externos de una empresa para que le realicen un informe que de todas maneras sí se nos ha dado traslado, pero que sin embargo no se lleva a este pleno para no dilatar más la cuestión y acabar y finalizar con un problema que llevamos, repito, 3 años arrastrando. A este paso se le va a agotar la legislatura y no van a tener tiempo tampoco a saber si desisten o renuncian. Entonces yo lo que le insto, señor alcalde, es que en el próximo pleno por fin actúe. En cuanto al resto de facturas, pues repito, nuestro sentido del voto va a ser la abstención, como siempre, para no perjudicar el pago a los proveedores. Nada más. Gracias. Muchas gracias. Señor Rivas. Gracias, señor alcalde. Bueno, respecto a este tema longamente debatido en este pleno municipal, o que non acabo de comprender é a maneira que teñen todos e todas vostedes de revolver todo para que nada quede claro e para que todo quede oculto e que non evidenciemos claramente que o que está a acontecer co principal servizo que existe nesta cidade é un negocio puro e duro. E esta é a realidade. Vostedes volven a traer hoxe un recoñecemento extrajudicial de facturas cando a cuestión determinante para saber se hai que traer ese recoñecemento ou non siguen sin dilucidala. Sabemos se a prórroga que o Partido Popular deixou prevista no anterior mandato segue vixente ou non segue vixente. Vostedes nos entregan un informe dicindo que esa prórroga segue vixente, pero ao mesmo tempo presentan este recoñecemento extrajudicial de facturas. No lío este todo, vostedes o único que fan é encargar un informe para decir aquelo que xa dixo o interventor ao inicio de ano e que esa prórroga era ilegal e que non se lle podía dar continuidade a ese procedemento. Todo isto producto de que Urbaser sigue xestionando por millóns e millóns de euros o servizo máis caro que existe en este concello e que ademais o fai sin contrato, que ademais as contas do ano 2015, 2017, 2016 e 2017 seguen sen auditarse, siguen vostedes avalando que esta empresa poida ter un 8% de beneficio pese a quen lle pese, seguen vostedes avalando que as auditorías que se teñen feito do ano 2013 e 2014 desenvolvidos e xestionados polo Partido Popular existan ingresos sin justificar de 800.000 euros en 2013 e 350.000 en 2014 e isto a vostedes lle parece que normal. Siguen vostedes avalando todo isto para que ao final cheguemos a unha situación na que, pagando 14.000 euros a unha empresa externa para que diga o mismo que dixo o interventor ao inicio de ano, vostedes renuncien a un contrato e nos atopemos no ano 2018 na mesma situación que estábamos en 2015. E todo isto non ten que ver con que si cambiou a lei de contratos, con que si a legislación modificou a proposta que facía o PP e que antes estaba ben e que agora está
está mal. O Partido Popular deixou previsto un contrato de xestión de servizos, cando o contrato era de servizos. E isto está recollido en todos os informes que existen ao respecto. A pesar diso, vostedes siguen sin decidir que facer con este contrato. Por algo será. Por algo será que a única moción que vostedes decidiron informar foi a que presentou o Partido Popular para que se lle dera continuidade ao procedimento que eles mesmos deixaron aberto. Por algo será que despois de máis de 3 anos e medio vostedes non teñan proposto unha soa alternativa para que a xestión deste servizo municipal se poida plantear dunha maneira alternativa como se ten desenvolvido ao longo de todos estes anos. E por algo será que a responsabilidade directa que ten o señor Rei Varela de deixarnos este morto encima aos veciños e veciñas desta cidade, vostedes sigan ocultando as consecuencias que ten para o conxunto de veciños e veciñas desta cidade. Por algo será que cando remate o mandato nos estaremos a atopar na mesma situación que estábamos cando se iniciou este mandato. E por algo será que despois de tanto tempo non teñan feito nada. Por algo será. Señor Díaz. Ben, unha vez máis, un pleno máis, un recoñecemento extrasocial máis, e os mesmos argumentos que levamos repetindo dende hai tempo. Bueno, non vou repetir a conta atrás que dende hai meses fago dos plenos que faltan para que remate este mandato, dos servizos que están sen contrato, que veñen a recoñecemento extrajudicial a pleno ou que non veñen a recoñecemento extrajudicial a pleno porque son recoñecidos extrajudicialmente vía xunta de goberno, e que ou moito me equivoco ou chegarán a final de mandato sen que ningún deles acabe resolto. Particularmente vimos advertindo tamén das posibles responsabilidades e consecuencias de que algún destes contratos que non teñen contrato acaben derivando en demandas noutro tipo de xurisdicción que impliquen consecuencias para o Concello, e que, polo tanto, urximos novamente a que se resolvan, veñen a pleno algún deses casos, outros están, xa digo, nos recoñecementos que van a Xunta de Goberno, e como vemos advertindo, tanto nas diferentes comisións de contas como nas diferentes comisións nas que están escritos eses contratos, seguimos advertindo de que no futuro posibles reclamacións que en índole laboral puderan facerse ao Concello, e que en base a situacións que se perpetúan no tempo derivasen en sentencias condenatorias para este Concello, pois serían responsabilidade de non ter resolto estas situacións durante todo este tempo. Particularmente veñen a pleno, e se debate conjuntamente, esas facturas de Urbaser. No mes de xaneiro os traballadores de Urbaser reuníanse con todos os grupos para amosar a súa preocupación xa non só pola situación das facturas e do cobro desas facturas, senón tamén pola propia situación do servicio, que non sabemos se está sen contrato, con contrato prorrogado ou sen prorrogar, porque, como xa se dixo, os diferentes informes que se nos foron facilitando non amosan toda a claridade ou unanimidade que sería consecuente. Dende ese mes de xaneiro se dixo tamén, apareceu, se emitiu un informe por parte do interventor, que xa non está neste Concello, no que se abría a porta a un desestimento, sen que se explicase ata o día de hoxe por que non se optaba por esa opción que se brindaba nese informe do interventor do mes de xaneiro. Se decidiu, xa digo, sen que a día de hoxe se dese unha explicación do motivo polo cal se prefería optar pola renuncia. Se abriu esa vía, se solicitou, se anunciou un contrato para desenvolver ese informe que sustentase a renuncia en base ao interese público, un contrato que se demorou durante meses. Polo camiño tiveron que volver os traballadores de Urbaser a este pleno para que as facturas sen pagar de todos eses meses fosen aprobadas. 9 meses despois temos xa o informe no que, polo que estábamos agardando, un informe que seguimos agardando que se xa validado por funcionario municipal, que tivemos que esperar durante o último mes para que se nos facilitase aos grupos, e que, en todo caso, máis alá de que expón argumentacións que fundamentan esa renuncia, si que é fácil tamén detectar algunhas incorreccións ou erratas
que entendo que deben ser subsanadas con carácter previo a esa validación para que ese informe, que no seu caso vai ter unhas consecuencias importantes, pois sexa o máis riguroso posible. Pero a cuestión non é que non saibamos que vai pasar con ese procedimento de contratación. A cuestión é que a día de hoxe non temos nin idea de que vai pasar con ese servicio o día despois de que saibamos que pasa con ese procedimento de contratación. É un servicio, xa se dixo, que pola súa cuantía para este Concello, pola forma en que se presta, pola irregularidade, como así se advertiu en diferentes informes municipais dunha tasa que está vencellada a prestación dese servicio, e polas consecuencias que ten tamén a prestación dese servicio no índole laboral e tamén no mantemento da nosa cidade, pois parece de especial importancia, de especial prioridade acelerar na medida do posible os pasos. A día de hoxe, a 9 meses da campaña electoral, non temos nin idea de que se pensa facer con este servicio. Desbotouse a opción da mancomunidade, desbotouse a opción dun contrato con Narón, non sei se desbotou, cando menos ideolóxicamente non, pero esa opción da remunicipalización, que obviamente sempre dixemos era complexa, pero en riba da mesa toda alternativa queda adiada ata que se resolva a cuestión da renuncia, e como a renuncia non acaba de chegar, pois esa cuestión queda adiada sine die. Nos insistimos, urximos, tanto polas consecuencias en índoles, en jurisdiccións laborais de determinados contratos de servicios prestados sin contrato neste Concello, que se teñen perpetuado no tempo en demasía, e tamén polas consecuencias que para a cidade ten que contratos cunha importancia fundamental polos servicios que prestan sexan desenvolvidos en contratos precarios que non teñen recollida a situación actual da cidade, que se priorice aqueles contratos que teñen unha importancia máis importante. E sen dúbida, no último pleno se falaba do contrato de asistencia domiciliaria, que obviamente pola súa índole social e atención ás persoas é un deses contratos, pero tamén este contrato pola cuantía que supón, sería bo que tivésemos claro que vai pasar con el e que non vamos a agardar aos anuncios que nas próximas eleccións municipais se fagan respecto do que se pensa facer con el nos próximos 4 anos. Moitas gracias. Muchas gracias. Señora Neiros. Sí, muy buenas tardes y muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, pues bueno, en fin, a pesar de que efectivamente fue solicitado en la comisión informativa, bueno, la propuesta venía como una única propuesta, en fin, aquí se modifica y evidentemente pues de las facturas que vienen habitualmente a todos los meses, yo creo que ya no voy a repetir lo que ya han comentado otros compañeros antes, pero sí me gustaría centrarme en las relativas a Urbaser. Y la verdad me gustaría empezar pues por recordar la situación que vivimos en este salón de plenos en el mes de junio de este año, ese mes en el que este salón de plenos se llenó de trabajadores, se llenó de representantes de los trabajadores de Urbaser, que venían a hablar en nombre de las 150 familias de las que dependen de esta empresa. Unos representantes que venían advirtiendo de la situación, de que se les ponía en una situación límite, alertando de la posibilidad de impago de nóminas y llegando incluso a promover la convocatoria de una huelga, una situación límite que sufrieron los trabajadores y de la que, señor alcalde, tengo que decirle que es usted el responsable único y exclusivo. Porque hay una realidad muy clara y creo que también ya se puso de manifiesto en este pleno hoy mismo, y es que me gustaría que analizáramos cuál es la situación que había en junio del 2015 cuando usted llega a esta corporación y lo nombran alcalde, y la situación que vivimos hoy con respecto a este tema. Y tengo que decir que 3 años y medio después, más de 3 años y medio después, la situación que había en junio de 2015 es exactamente la misma que tenemos en el día de hoy, exactamente la misma. Y que sea la misma situación, concluimos que es mucho peor, porque las circunstancias son iguales, pero los perjuicios son mucho más grandes que con respecto a lo que pasaba en el 2015. Y me gustaría decir que efectivamente en el mandato anterior el partido promovió una contratación que consideramos que era la adecuada, una contratación que este gobierno recibió en trámite. Y quiero recordar que en junio de 2015, cuando usted es nombrado alcalde,
lo que promete es anular y paralizar esa tramitación, esa contratación del que efectivamente es el mayor contrato de este concello, limpieza viaria y recogida de basuras. Y 3 años y medio después, igual, estamos exactamente igual. Y las dos preguntas que me gustaría hacer son, en primer lugar, ¿qué era lo que ustedes tenían, qué situación era la que tenían y cuál era la que querían? ¿Y cuál es la situación que tenían? Pues un contrato, un procedimiento en marcha de un contrato ante el que se podían dar dos circunstancias si lo querían anular. Una, desistir. ¿Han desistido? No. Otra, renunciar. ¿Han renunciado? No. Es cierto que están tramitando un estudio contratado a una empresa privada para que les justifique motivos para renunciar a ese contrato. ¿Se ha hecho a día de hoy? No. 3 años y medio después, ¿se ha hecho algo? No. Nada. Simplemente nada es lo que se ha hecho por parte de este gobierno en más de 3 años y medio. Y la segunda pregunta es, ¿qué es lo que querían? ¿Y qué es lo que querían, señor alcalde? Porque usted llegó aquí diciendo que iban a remunicipalizar este servicio, que iban a recuperar la gestión pública de este servicio. ¿La han hecho? No. ¿La van a hacer? No. ¿Qué dijeron después? Que iban a mancomunar este servicio con varios ayuntamientos de La Ría, con Fene, con Neda, con Narón. ¿Lo han hecho? No. ¿Lo van a hacer? No. ¿Y qué dijeron después? Que iban a compartir este servicio con Narón. ¿Lo han hecho? No. ¿Lo van a hacer? No. Narón está trabajando a lo suyo. ¿Y Ferrol? Pues seguimos como en el 2015, exactamente igual. En definitiva, nada, cero, patatero. Y por el camino, ¿qué nos hemos encontrado por el camino? Reconocimientos extrajudiciales desde enero del año pasado. Un procedimiento excepcional, advertido por los técnicos de este concello, por el secretario, por el interventor, que advierten mes tras mes que esta es una situación que no se puede mantener en el tiempo. Solo llevamos 3 años y medio. Advertencias de este grupo, señor alcalde, le hemos dicho que tomara una decisión, le hemos pedido que desbloqueara esta situación. Es que ya no le pedimos que lo haga de una manera o de otra, simplemente que le ponga fin a esta situación, que le ponga remedio a esta situación. Y le dijimos que si no lo hacía, nos íbamos a ver obligados a votar en contra, porque no podemos ser cómplices de estas situaciones, de estas irregularidades. Y no nos hicieron caso. Y hemos planteado desde hace meses dudas razonables de si lo que se está pagando a Urbaser es lo que se le debe pagar y, por tanto, si lo que se está cobrando a los vecinos de Ferrol es lo que se les debe cobrar. Y tuvimos que pedir un informe por los trámites legales oportunos. ¿Y lo tenemos? No. A día de hoy seguimos sin tener ese informe. ¿Y qué más situaciones hay por el camino? Pues la maquinaria obsoleta que ha agotado su vida útil, obligando a los trabajadores a pasar situaciones totalmente intolerables, con maquinaria, insisto, que ha agotado su vida útil. En fin, y en junio del 2018 lo que nos encontramos es que hay una acumulación de deuda de casi 2 millones de euros que no se pagan, y que la empresa lo que hace es alertar a los trabajadores, no vaya a ser que no paguemos los salarios, y los trabajadores tienen que venir aquí, a este pleno, a pedirnos responsabilidad. Y usted viene a este pleno también a pedir responsabilidad a los demás grupos. Usted, que es el mayor irresponsable. Pero el Partido Popular, después de reunirse con los trabajadores, es responsable, señor alcalde, como lo hemos sido hasta ahora. Y esa responsabilidad nos lleva a cambiar el voto en ese pleno. Y le voy a recordar que, mire si fuimos responsables, que en ese pleno le pusimos solo una condición. Le dijimos que sí, que votábamos, que nos absteníamos y que por tanto favorecíamos el pago de estas facturas. Y en ese acuerdo, que se modificó en este pleno, ¿sabe lo que usted votó a favor? Este punto, que dice que esa propuesta suponía realizar urgentemente la auditoría comprometida a la empresa y realizar el informe aclaratorio de si lo que cobra la empresa es o no correcto y entregarlo a los grupos políticos junto a la próxima propuesta de reconocimiento extrajudicial que traiga al Pleno. Aquí viene al Pleno. ¿Viene la auditoría? No. ¿Viene el informe aclaratorio? No. ¿Ha cumplido usted su palabra? Evidentemente no. Con lo cual nos ha engañado a nosotros, a los trabajadores y a todo el mundo, señor alcalde. Usted se comprometió a que el próximo reconocimiento vendría acompañado de estos documentos. Y usted trae estas facturas sin los documentos comprometidos. Esta es su credibilidad.
sin auditorías, sin informe, sin desglosar las facturas. Lo ha hecho aquí Inboche, por lo menos. En fin, yo desde luego espero que dé explicaciones a los trabajadores de toda esta situación, porque desde luego, insisto, es usted el único responsable de los perjuicios de esta situación. A principios de año anunciaba que iba a renunciar al contrato. Seguimos esperando qué va a pasar, si se va a renunciar o no. A principios de mandato anunciaba cuál iba a ser el futuro de este contrato, lo cambió en varias ocasiones y seguimos sin saber cuál va a ser el futuro con este servicio. Por tanto, es evidente, después de todo lo que he dicho, señor alcalde, después de haber faltado a su palabra, que votaremos en contra del reconocimiento extrajudicial de las facturas de Urbaser, nos abstendremos en el resto, pero desde luego, vuelvo a decir, aquí la única responsabilidad es la suya. Sigue sin hacer nada 3 años y medio después y los perjuicios derivados de esta situación son única y exclusivamente suyos. Moi ben, logo desta bonita poesía, quero dicir que o compromiso do goberno era levar adiante a renuncia, que o asesoramento legal preceptivo do Concello recomenda a esa renuncia, recomenda que se dea soporte a esa renuncia cun informe externo, igual que se fixo no contrato do que se renunciou ao suministro de mantemento eléctrico, que se considerou lesivo para o Concello de Ferrol, que está nese mesmo camiño, o traballo está feito e falta que se conforme polo funcionario municipal correspondente. A partir de aí, eu quero dicir que se os traballadores tiveron unha amenaza nas súas nóminas é porque o Partido Popular votou en contra das facturas. Se o Partido Popular non votase en contra das facturas, os traballadores terían cobrado as súas nóminas a tempo, non tenían que estar aquí nas sesións plenarias sucesivas, etc. etc. Tamén quero recalcar que vostedes, unha vez máis, que xa non é a primeira, non teñen escrúpulos, ningún de vos, non teñen alma, e lles dá igual xogar demagóxicamente coa dor das familias para facer política. Entón, igual que xogan con noutras situacións coa dor das familias para facer política, neste caso se amparan na dor das familias dos traballadores do Urbaser para votar en contra destas facturas. Por lo tanto, sigan nese camiño rastrero, nese camiño dunha campaña política que se iniciaron embarrada, sucia e asquerosa. Desesolles moitísima sorte. Señora Leira. Perdón. Señora Rui Masafré. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Bueno, xa o dixen máis veces. Eu creo que entendería que alguén que non tivese responsabilidade de nada respecto a esta situación votase en contra destas facturas. É unha posición política, sería comprensible, pero que o Partido Popular vote en contra destas facturas despois de ser o causante e o que xenerou esta situación, este Concello, a través da xestión que fixo ao longo de todo o seu mandato e que ademais nos deixara un procedimento absolutamente irregular e ilegal, é de órdago. Porque, en todo caso, eu o que non entendo como o Partido Popular non votou en contra das mesmas facturas cando estaba gobernando, porque o contrato de Urbaser rematou no ano 2014. O medio ano do ano 2015 foi xestionado polo Partido Popular. Daquela non se lembrou de votar en contra das mesmas facturas que les están aprobando nas mesmas condicións en que agora se pretenden aprobar. Claro, daquela non se aprobaban facturas porque había unha prórroga ilegal. E, por tanto, non había que traer esas facturas a recoñecemento extrajudicial. Pero, en todo caso, se alguén é corresponsable desta situación, son vostedes, señoras e señores do goberno. Son vostedes os que deciden e os que non toman a decisión de anular definitivamente a prórroga que o Partido Popular, unha prórroga indefinida, que é evidente, que é absolutamente irregular, e son vostedes os que deciden non anular esa prórroga. É a súa competencia anular esa prórroga ou non anulala e non facernos informes como que nos presentaron no anterior pleno municipal onde se di que esa prórroga é vinculante. Vinculante a qué? Ou existe prórroga ou non existe a prórroga, e se existe a prórroga non hai recoñecemento extrajudicial, e se non existe a prórroga haberá recoñecemento extrajudicial. Son responsables vostedes tamén de seguir cubrindo a xestión e o procedimento que deixou aberto o señor Rei Varela. Porque, como dixen antes, este non é un problema de que cambiou a legislación e que ahora a nova lei de contratos implica que, bueno, aquilo que deixou previsto o Partido Popular agora non se pode facer porque modificouse a legislación.
non ten nada que ver con iso. Ten que ver con que o Partido Popular, un contrato que a empresa adxudicataria debería asumir o risco da explotación de ese servizo, o señor Rebarrela decidiu que esa empresa non tería que asumir ningún tipo de risco. E implicou que, ademais, unha limitación temporal de 4 anos se prolongase ao longo de 10 anos. E que levemos 3 anos e medio con este debate é un esperpento. E iso é responsabilidade súa. Por moito que o causante e o responsable desta situación sexa o Partido Popular. Pero chegar a este punto é responsabilidade súa. A cuestión da renuncia. Empezo a estar un pouco canso de que sempre argumentemos cousas que, bueno, podemos interpretalas, pero que as demos por feito. O informe de interventor, o que todos e todas parece que facemos referencia, se fai porque o Partido Popular presenta unha moción. Non é un informe respecto á xestión do servizo. Non é eso. É un informe que vostedes fan porque o Partido Popular presenta unha moción para que se dera continuidade ao seu procedemento aberto no anterior mandato. Algo único e exclusivo. Só vostedes informaron a moción do Partido Popular en todo o seu mandato, moción da oposición. E, por tanto, ese informe non tiña como obxectivo determinar se o que había que facer era renunciar ou desestimar o procedemento que o Partido Popular deixou aberto. O que si deixa meridianamente claro é que ese procedemento era ilegal. E explica que hai dúas vías, o desestimento ou a renuncia. Por tanto, deixemos de facernos trampas. Si queremos desistir, desistamos. E que si queremos renunciar, renunciemos. Pero claro, é que agora encargamos un informe externo por 14.000 euros que agora ten que validar un funcionario. E logo o interventor que é? É un ente abstracto. Ahora lle vamos dar ao interventor o informe externo para que nos volva a decir o que xa nos dixo ao inicio do ano. E quen é o responsable desta situación? Serán vostedes que non toman a decisión que teñen que tomar. Non creo que sexa tan difícil cos argumentos que existen no informe de intervención municipal renunciar a este contrato. Non creo que sexa tan difícil e supoño que non terán o medo que tiñan co contrato eléctrico de ir todos para a cadea se non aprobaban o procedemento iniciado polo Partido Popular. Supoño que respecto deste contrato non terán ese medo. Pero se alguén hai corresponsable de que cheguemos a esta situación son vostedes. Por moito que o comportamento do Partido Popular, ademais de indigno, non teña explicación máis que por unha cousa, que é evidente tamén. O único que pretende o Partido Popular é liberarse de toda a responsabilidade e que a él non se lle cargue, nin se lle impute nada ao respecto do que é o contrato, e repito, máis oneroso que este Concello leva xestionando durante anos. Porque tamén hai unha evidencia clara e contundente. Co Partido Popular o lixo en Ferrol o recolle Urbaser, e con Ferrol en Común o lixo en Ferrol o recolle Urbaser. E levamos 3 anos e medio nesta situación. Non sei se isto significa algo, que unha transnacional que leva décadas, cerca de 30 anos, xestionando o servizo máis caro que existe neste Concello, o siga facendo na maneira en que o fai. E que ademais teña a posibilidade de facelo durante medio século, xestionando o servizo máis caro que existe no Concello de Ferrol. E que se ademais o procedemento que deixa aberto o Partido Popular o único que pretenda é queimar os residuos, pagarlle máis de 2 millóns de euros a Sogama, reducir personal e facelo ao longo de durante 10 anos. E se alguén é corresponsable desta situación son vostedes. E creo que isto é cada vez máis obvio e evidente. O que terán que explicarnos é por qué. Moitas grazas, señor Díaz. Ben. A ver, cando menos dende o mes de xaneiro o que parece claro, esa foi a intención que se expresou despois de que tivésemos ese informe do interventor, se manifestou a vontade de renunciar, os grupos políticos con votos suficientes amosaron que no seu caso apoiarán esa renuncia, e polo tanto, cando menos dende o mes de xaneiro, parece que independentemente de que os prazos que se dan nunca se cumplen e que a día de hoxe sigamos agardando pola validación dese informe da renuncia, pero parece claro que se vai acabar renunciando. E polo tanto, dende o mes de xaneiro ata hoxe, algo se podería ter avanzado en que vai pasar despois de que se renuncia ese contrato.
porque eu insisto, non é un contrato menor, o sea, é un dos contratos dos servicios máis importantes, tanto por cuantía, por volumen de traballadores e polo servicio que presta a cidade deste concello. Un contrato que vai para 4 anos que está vencido, e polo tanto a cidadanía de Ferrol recibe un servicio en base a un contrato que estaba previsto que rematase hai 4 anos, e polo tanto todas as previsións que inclúe ese contrato están obviamente desfasadas 4 anos, e polo que parece van estar desfasadas máis tempo de 4 anos, porque a día de hoxe seguimos sen ter en riba da mesa ningunha alternativa para o día despois da renuncia, cando ademais existe unha taxa que os veciños pagan vinculada á prestación deste servicio, e polo tanto estamos pagando unha taxa vinculada a un contrato desfasado, que non sabemos se realmente recolle os custos ou non dese servicio. Obviamente non, porque así se manifestou, porque obviamente a maquinaria está amortizada, etcétera, etcétera, etcétera. Pero o que temos é un contrato desfasado 4 anos, unha tasa desfasada 4 anos, que vai para tempo. Non temos en riba da mesa ninguna alternativa, cando parece que está claro que o horizonte nos leva a unha renuncia. Pois ben, eu creo que a cidadanía, máis alá de que se resolva a problemática xurídica dos recoñecementos extrajudiciais, do procedimento de contratación iniciado e de que se aclare toda esa cuestión legal xurídica, a cidadanía de Ferrol o que lle importa é como se vai prestar ese servicio, que se vai prestar nas mellores condicións para a cidade e no menor custo posible. E respecto a iso non temos nada avanzado, nada en riba da mesa, e non sabemos no horizonte que nos vai deparar, cando ademais estamos nun entorno, hai un cambio legal en riba da mesa, unhas existencias que teñen que ver co tratamento dos residuos en riba da mesa que van a entrar próximamente. En Ferrol seguimos prestando ese servicio como se prestaba hai 10 anos, cun contrato vencido hai 4 e cos custos dun contrato hai 4. Os traballadores lamentándose da situación en que prestan o servicio e da situación na que está a maquinaria con que prestan o servicio, e a cidadanía pois sufrindo un servicio desfasado e un custe desfasado. Xa digo, resolvamos a problemática xurídica, pero máis alá de resolver a problemática xurídica, eu creo que a cidadanía o que lle importa é que resolvamos a problemática do servicio. E, polo tanto, insto a que se poña en riba da mesa cal é a alternativa futura de prestación dese servicio. Moitas gracias. Moitas gracias. Grupo Popular. Señor alcalde, la verdad es que solamente sabe, cuando no tiene argumentos para defenderse de las cosas que se le dicen en el pleno, su último recurso siempre es recurrir al insulto. Siempre es recurrir al insulto, y especialmente a este grupo. Bueno, creo que no somos los únicos, pero en todo caso la falta de argumentos es lo que tiene, que cuando no se sabe lo que decir ni cómo defenderse, es fácil insultar, es fácil definir a los demás para intentar ocultar la incompetencia de este gobierno. Estaría bien que respetara como mínimo las intervenciones, porque estamos ya cansados de cada vez que intervienen determinados compañeros de corporación, que haga valoraciones, comentarios, apostillas de sus intervenciones. Creo que cada uno aquí defendemos nuestras posturas, y como mínimo el presidente debería respetarlo. Habla de rastreros, de almas, mire, señor alcalde, es usted el que ha estado engañando a la ciudadanía durante más de 3 años y medio. Es usted el que ha prometido anular este contrato y no lo hizo. Es usted el que ha prometido renunciar, desistir de este contrato y no lo hizo en 3 años y medio. Es usted el que anunciaba remunicipalizaciones, mancomunar servicios, etcétera, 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 y no ha hecho nada. Y por tanto es usted el que ha llevado a esta empresa y a los trabajadores a esta situación. No somos nosotros por votar en contra, es usted por no haber hecho absolutamente nada, señor alcalde, porque estaba en sus manos, y está en sus manos, aunque ya le queda poco, solucionar este problema. Usted recibió una contratación que no compartía, me parece muy bien, pero haga algo, paralícela, anúlela, con desistimiento, con renuncia o con lo que sea. Haga eso y acto seguido inicie una contratación como tiene que ser, como hacen otros ayuntamientos. Tiene a Narón ahí al lado, termina el contrato en diciembre y ya está trabajando en el siguiente contrato. Y nosotros 3 años y medio después, ¿cómo estamos? Pues le vuelvo a decir, igual que en junio del 2015, explíquenlo a los trabajadores, que día tras día tienen que salir a la calle a prestar el servicio con maquinaria obsoleta, mientras usted no hace nada. Entonces, antes de insultar a los demás, piénseselo. Y nosotros estamos pidiendo
informes que justifiquen si lo que se le cobra a los vecinos está bien o no está bien. ¿Es tanto pedir? ¿Es tanto pedir comprobar si la empresa cobra lo que debe? Claro, pero en cambio después nos aparece en las comisiones solicitando revisiones de precios a la empresa. Eso sí. Ahora, revisarlo para ver si cobran bien o cobran de más, eso no. Mire, señor alcalde, nosotros por responsabilidad votamos a favor y desbloqueamos esa situación. Y a cambio le pedimos que trajera a pleno esos informes con la próxima propuesta y por tanto que no trajera más reconocimientos hasta tener esos informes. Y los trae aquí sin, por lo menos sin cumplir a todo aquello a lo que se comprometió. Y le vuelvo a decir, eso explíqueselo a quien se lo tenga que explicar. El señor Rivas hace un momento que decía, porque el señor Rivas al Partido Popular siempre le ataca sea lo que sea. Hay un contrato, nosotros lo defendimos en el mandato anterior, pero es que es usted el que está gobernando. Se debe de olvidar el señor Rivas que nosotros no estamos gobernando en este mandato. Y le decía que todo esto, le decía, por algo será. Le decía el señor Rivas. Y yo le pregunto, ¿por qué será? ¿Por qué será que 3 años y medio después seguimos así? Solo le pedimos que haga algo, que solucione esta situación y que tome alguna decisión que ponga fin a estos reconocimientos extrajudiciales que ya no tienen ningún tipo de justificación. Vostedes minten, sen escrúpulos, eu ratifícome no dito anteriormente. Aquí hai un único argumento posible, votar a favor por un servizo prestado é o que corresponde, porque o servizo está prestado. Hai un informe do enxeñeiro respecto ás amortizacións das maquinarias, o que vostede dispón. Hai unha comisión de contas no que o interventor informou que a auditoría estaba en marcha, é un trámite que leva tempo, o informou expresamente, estará na ata desa comisión, e hai un informe de INTO como se solicitaba, tamén a expensas do informe do funcionario municipal. Se seguen querer facer demagoxia por falar máis alto, con máis vehemencia, non van ter máis razón a cada un, pero os responsables de que non se facilite o pago dun servizo prestado son os que non o facilitan nesta sesión plenaria. Votos a favor das facturas de Urbaser? 7 a favor. Votos en contra? 9 en contra. Abstencións? Resto de abstenciones. Resto de facturas, que son de APC Cristalizados, Mendizábal Recuna e Gas Natural. Votos a favor? 7 a favor. Abstencións? Resto de abstenciones. Se aprueban las facturas que no son de Urbaser y se rechazan las que son de Urbaser. Proposta da concesión a entidades Fedro da bonificación e establección de fiscal regulado de imposto de bienes inmuebles relativas aos inmuebles nos que se desenvolven actividades declaradas de especial interés e utilidad pública, utilidad municipal por concurrir circunstancias sociales. Ben, isto é unha proposta que certamente pensamos que é novedosa, porque ainda que veña contido na ordenanza pues non se estaba a dar un uso a ela, relativa a bonificación, como ven no punto de orde do día, posible no imposto de bens inmobles a entidades que se consideren que teñen unha utilidade ou interese municipal, en este caso Asfedro, que presenta a solicitude relativa ao centro que ten en Confurco. O que se propón a esta sesión plenaria é unha bonificación neste imposto municipal do máximo que permite a ordenanza, que é o 95% da mesma. Señora Leira. Señor Díaz. Simplemente, moi brevemente, ademais de anunciar, como xa fixemos en comisión, o noso voto favorable, simplemente aproveitar a ocasión para instar ao goberno a que paralelamente a esta medida se difunda entre o conxunto de asociacións que existen no Concello esta posibilidade, porque bueno, é posible que exista algunha outra entidade que pois teña interese en solicitar esa bonificación tamén, e polo tanto que non estea facendo precisamente por descoñecemento. Xa digo que nos instamos simplemente a que se difunda entre o conxunto de asociacións a posibilidade desta bonificación, para que se algunha outra asociación que estea nunha condición similar, nunha situación similar, e que pois tamén en aras a súa trayectoria pois teña merecido esa bonificación, pois poda acollerse tamén a esa medida. Moitas gracias. Gracias, señor Díaz.
Grupo Popular. Sí, solo para anunciar voto a favor. Pois procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade. Proposta de aprobación de convenio de colaboración entre o Concello de Ferrol e o Concello de Narón para a implementación da Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostenible Ría de Ferrol Cidade 2020. Como se comentou na comisión, este convenio entre Ferrol e Narón, que demostra que, pese a todo o que se di, pode haber un entendemento entre o Concello veciño e nós, para desenvolver a estrategia da subvención de desenvolvemento urbano sostible, conocido como DUSI, onde se articula o modelo de relación. Tamén se aprobou o manual de procedementos na Xunta de Goberno local, unha vez aprobado en este mesmo verán polo propio Ministerio. Articula as relacións entre os dos concellos coa subvención de 10 millóns de euros que se reparten en 75% para o Concello de Ferrol, 25% para o Concello de Narón, con independencia de que podamos desenvolver accións conxuntas nos terreos que forman as lindes entre Ferrol e Narón. Creo que é unha proposta que articula e dá, unha vez contratado o persoal asignado a DUSI, dúas persoas xa con 2 postos de traballo creados que están traballando no Centro Cultural Torrenta Ballester a espera da selección dunha terceira, que ademais hai un organigrama municipal xa feito para que fagan o seguimento deses traballos, que nos vai permitir implementar un gasto importante en un gasto transversal, ademais, que non se cinxe única exclusivamente como se facía co Urban a nivel de obras, sino tamén que afecta a benestar, creación de emprego, participación, e que vai permitir a mellora da cidade nos vindeiros anos. Señora Leira. Traese hoxe aquí a proposta de convenio, como dixo o alcalde, con o Concello de Narón para botar a andar o proceso de toma de decisións plenarias sobre a EDUSI, e ben, como non pode ser de outra maneira, tendo en conta determinados artigos e contidos, obrigados, claro, acompañado do manual de procedemento. Está ben que teñamos nas nosas mans, deso vou falar por primeira vez, o manual que aprobou hai días a Xunta de Goberno local sin que tivésemos coñecemento expreso o resto da corporación. A fin de contas, e ainda que sexa un documento formalmente conformado con sonta normativa de referencia, non deixa de ser un documento válido para un debate político. Hai decisións políticas que figuran aí e hai, polo tanto, a posibilidade de establecer un debate sobre esas decisións. Poño, por exemplo, o Concello opta por unha consultoría externa para a configuración do conxunto dos órganos de xestión alén da unidade de xestión en sentido estrito. Por exemplo, insisto, voltarei quizás sobre asuntos deste tipo máis tarde. Sobre o convenio e os seus contidos pouco hai que decir de primeiras, quizás máis adiante, sí. Sobre o que se algo creo que hai que decir é que sexa a altura do mes de setembro do 2018 cando por primeira vez acometamos un debate, se isto se pode chamar debate, sobre isto que temos entre más. De entrada, imos con moito retraso, é unha evidencia, non o digo eu. E digo tamén, imos en primeira persoa do plural porque afecta a corporación no seu conxunto, con independencia das responsabilidades de cada quen, e afecta, por suposto, e o máis importante, a cidade. E non é totalmente achacable ao impasse do Ministerio de Facenda do goberno anterior. En absoluto é totalmente achacable. Certo que o impasse é real, mas tamén é certo que nós poderíamos ter avanzado moitísimo máis. Por exemplo, como Pontevedra, sempre sabe Pontevedra. Tamén para o caso houve impasse, mas o goberno municipal de Pontevedra tiña xa a altura de cambio do goberno español avanzado tanto que ocorreu que unha delegación do goberno municipal fixo as xestións necesarias diante da nova dirección política do Ministerio para poder negociar a posibilidade de adiantar con dotación propia moitas das accións previstas no seu programa e alo foron a Madrid. E sigo a poñer exemplos. En segundo lugar, a segunda cosa que quero dicir fai referencia ao grau de escurantismo e falta de transparencia neste asunto,
Polo demais non é ninguna novidade, máis ben é continuación da norma que este goberno xa aplica por costume. Non me atrevería a decir a estas alturas que sexa por convicción. Deixemos que isto é por puro costume que ten o goberno municipal. E así será polo que se está a ver. Máis exemplos, como decía, o goberno municipal da Coruña, máis preto, no momento acaído levou unha proposta ao pleno para constituir unha comisión informativa especial, ad hoc, digamos, encargada do seguimento de todo o relacionado co EDUSI, de todo, da proposta, da estrategia, da xestión, da unidade de xestión, da participación, da real, por suposto, non da do paripé que aquí tanto saben, da transparencia, etc. Tal comisión, conformada por unha persoa de cada grupo municipal e presidida polo Concelleiro de Rexeneración Urbana, que ademais é, ese sí, urbanista, reunise ao longo deste tempo 9 veces. 9 veces, 9 actas. 9 veces, 9 debates. 9... Non sei se sigo, porque fallo tanta gracia este retraso, pero 9 veces que puido tratarse do EDUSI, vamos a chamar do EDUSI Coruño. Todo isto é público, nin se chilou ninguén, nin ninguén mo dixo pola porta de atrás, das cousas de Marea, saben, nin estou a inventar nada, pode consultarse na página web correspondente. Tamén poden consultarse o conxunto dos documentos técnicos e non técnicos aprobados ou simplemente empregados. De novo, acabo de dar outro exemplo. Creo que isto é suficiente para facerme entender, e creo que nos entendemos todas, ou quizás non. Quizás o costume sexas a estas alturas do mandato unha forza inercial tal que nin a lei de gravidade pode con el. Poida que no fondo non haxa remedio e que teñamos que aturar até a fin da mandato a actual situación, o escurantismo e a ausencia de participación. Gracias. Señor Rodríguez Masafret. Sí, gracias, señor alcalde. Bien, evidentemente Ciudadanos va a votar a favor de ese protocolo y de ese convenio. Ahora, bien, la reflexión que tengo que hacerle al oír sus palabras, cuando ha dicho que en un momento dado también la ciudad de Ferrol y la ciudad de Narón se ponen de acuerdo y para firmar este convenio, bien, yo tendría que decirle que sería muy triste y desde luego lamentable, y además crearía responsabilidad, yo creo, en los dos gobiernos si no se pusieran de acuerdo en la firma de algo exigido por Fomento, por el Ministerio, y que además es necesario para tener la inversión en esta ciudad de 10 millones de euros, en esta y en Narón también, ¿no?, en repartir ese dinero. Entonces, es lógico que se traiga el convenio y que efectivamente pues se apruebe ese protocolo de funcionamiento y demás. Ahora bien, dicho eso, también es cierto, aquí como ha resaltado la señora Leira, que bueno, la transparencia se ha llevado, de este procedimiento se ha llevado como se ha llevado, y me voy a explicar también. Se ha pedido muchas veces en ocasiones en las comisiones que se hable de qué inversiones se realizarán con el DUSI, cómo se va a gestionar y demás, y realmente pocas informaciones breves siempre han sido en las comisiones que se nos han trasladado desde la Comisión de Urbanismo, ¿no? Se trataría de realizar quizás, pues como se plantea y como se han planteado en Coruña, pues una comisión informativa que se fuera reuniendo, claro que sí, y desde luego se echa de menos esa falta de información después de 2 años y medio, si no creo recordar mal. Entonces, instar a que así sea, que haya más información y que esa información fluya. Nada más, gracias. Muchas gracias. Señor Costoya. Hola, buenas noites. Bueno, si despois de que se nos dixo na comisión pertinente que este documento, este convenio era simplemente un formalismo que había que cubrir para poder xestionar estas axudas, e que era invariable, que isto é o que había, pois ao menos non parece que houbera que haber feito un gran esforzo de negociación co Concello de Narón como para vir a sacar peito neste pleno, señor alcalde. En todo caso, con respecto a estas axudas, seguimos votando en falta máis participación, seguimos votando en falta consenso, tanto que se prometeu e se comprometeu ao principio, ao inicio de solicitar estas
estas axudas, que se iba a falar con os grupos, que se iban a ter en conta, pois diso absolutamente nada de nada, e como temos xa incidido en moitas ocasións a este respecto, consideramos ese un tema que hai que resolver e hai que correxir a súa maneira de facer as cousas, a maneira de facer as cousas deste goberno nese sentido. Falla consenso, falla a participación, son absolutamente necesarias, sobre todo nuns fondos que somos todos conscientes que van a ser herdados pola próxima legislatura, e o normal sería que foran xa acordados previamente o seu destino para que non houbera ningún tipo de problemática e as legislaturas que veñan no futuro poidan traballar cómodamente con estes fondos e levar a cabo os proxectos que nel se inclúan. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Costoya. Sí, muchas gracias. Bueno, creo que ya está todo dicho y creo que si en algo podemos coincidir todos los grupos, pues es en esa falta de participación. Creo que desde el momento inicial, cuando salieron la convocatoria, se solicitó por los grupos municipales la posibilidad de participar en la definición de las líneas estratégicas de este tipo de ayudas. No se nos tuvo en cuenta en ningún caso, tampoco a la hora de elaborar los proyectos que podrían incorporarse a este tipo de subvenciones. En el último presupuesto parece que asistimos todos por primera vez a la inclusión unilateral por parte de este gobierno de determinados proyectos, que parece que tampoco es definitiva, pero que en todo caso se caracteriza por la falta de participación, por la falta de llevar los asuntos a las comisiones y poder debatirlos entre los grupos municipales. Desde luego, lo que sí, decir que la resolución por la que se aprobó estos fondos es de mayo del año 17, llevamos más de un año y lo único en lo que hemos avanzado es en la aprobación de ese manual de procedimientos que parecía tan farragoso, pero que el otro día pues por parte del alcalde se nos confirmaba que un poco respondía a un borrador facilitado por el propio ministerio, pero en todo caso un año y de momento pues nada concreto y nada de ejecución, y en todo caso volver a insistir y a solicitar un poco más de participación, o más que un poco, algo de participación a los demás grupos, porque creo que en este tipo de proyectos es necesario, y además entiendo que podemos enriquecer todos un poco un proyecto que se va a desarrollar en los próximos años. Bueno, moi brevemente, únicamente dicir que non é un imperativo o tema que se comentaba de traer isto para regularizar a situación con Narón, e por tanto non hai que polo que sacar peito. Tampouco sou unha persoa excesivamente musculada para sacar peito, pero o acordo foi na solicitude, na tramitación e agora no convenio. Acordamos ir xuntos dende o primeiro momento, non é que agora no tramo final nos obligue ninguén a asignar este tipo de acordo. Por lo tanto, non é unha cuestión de sacar peito, sino unha cuestión de formalizar o inicio do camiño que percorrimos, que seguramente sería máis doado para nós ir concorrer en solitario, pero que creemos que o núcleo urbano de Ferrol e Narón deben actuar con procedimentos conxuntos, do mesmo xeito que están traballando, tiveron reunións os técnicos para a elaboración dos plans xerais dos respectivos concellos. Tamén incidir en que non fai falta facer unha excursión a Madrid para saber que se poden adiantar con fondos propios. Nos cun simple sistema bastante moderno que se chama correo electrónico fixemos esa consulta ao ministerio correspondente, foi contestada tanto aos concelleiros como a propia intervención, que evidentemente se poden adiantar con fondos propios todas as actuacións que se queiran levar a cabo, que logo teñen que pasar os sucesivos sistemas de auditoría e, se me permiten, gracias, de auditoría tamén de control externo, e que a día de hoxe creo que hai únicamente validadas en todo o Estado aprobadas 3 operacións. Por lo tanto, tendo en conta que as dificultades de ir conxuntamente con outro concello
supuso, como así recoñeceu o Ministerio, un retraso na aprobación por parte deles do manual de procedemento que chegou en xullo coa súa versión definitiva. Creo que estamos na mesma situación que outros concellos, ademais coa vantaxe de que o vamos a gestionar directamente coa contratación directa desas 3 persoas. Votos a favor? Unanimidade. Proposta da aprobación dos festivos locais 2019. Tiña pedida a palabra o señor Cebral neste punto. 10 minutos. Espere un momento, señor Cebral, por favor. Xa. Quería comezar manifestando a miña solidariedade con Isra al-Honjan, muller saudita de 29 anos, que será xulgada e decapitada no próximo mes simplesmente por defender a liberdade contra os bandidos sauditas irmãos dos monarcas españois. Considero-me autorizado para pedirvos que vos poñades en pé manifestando a solidariedade con Isra al-Honjan. Señor Cebral, si facedes o favor. Me permite un inciso de medio segundo. Vostede pediu a palabra respecto ao punto 7 e conforme o regulamento de participación vostede intervén en relación a ese punto. Esa petición a pode facer noutro foro, noutro lugar. Seguramente moitos non seremos o punto número 7 é que o alcaide de Ferrol e Ferrol en Común propoe que trocar o día 7 de xaneiro a festividade de San Xulián pola do Entrudo e Chamor. Vir con isto aquí é máis unha mostra de que continuamos no franquismo imposto por Franco e representado por ese señor que tense detrás de ti, o nacionalcatolicismo. Estamos a debater unha lenda. Eu non teño coñecimento suficiente si Ferreol e o soldado romano Xulián, que foi decapitado e a cabeza deste posta nas maus de Xulián e enterrado nas maus de Ferreol e enterrado Ferreol con a cabeza de Xulián, non estou en condições de a impertinencia permanente. Sí, continúo. Non estou en condições de afirmar ou desafirmar se isto é lenda ou ten rigor histórico. En cualquier caso estamos a falar do século IV depois de Cristo. Decapitaban, como na Arabia Saudita, en que aquí se votou o 25 de febreiro de 2016 instar ao goberno español para construir corbetas para ese régimen saudita. En cualquier caso, eu, seguindo a práctica que ten o alcaide e o seu grupo de goberno e algúns dos grupos, bastantes grupos, relativa ás festas, eu faço a suxestión de que definan o día 31 de agosto como patrón de Ferrol, que pesan a canonización de San Ramón Pla e Monsi. Sí, falo a serio, porque vista a praxe do alcaide e dos grupos municipais, non todos, iso sería o que cumpriría en termos de coherencia fáctica, de factos. Este plenario é un exemplo, como do mes de agosto, de vacío. Non hai o que está acontecendo por fora en Ferrol e fora daqui non chega este plenario.
este alcaide consegue isolar isto para que os intereses das clases populares que afirma defender non cheguen a este Consello. Quanto á identidade de Ferrol, que é o que podemos conmemorar o celebrar en Ferrol? A miña humilde opinión é que Ferrol ten unha singularidade que o faz moito diferente do resto das cidades da Galicia, e que Ferrol é unha cidade proletaria, e non o pode evitar, porque desde o século XVI, desde a Armada Invencível, traballaban 10.000 operarios, artesáns, os denominaban así, e esa singularidade de Ferrol se vai transmitindo, vai continuando século a século, e claro, o proletariado ten, en termos ideolóxicos, determinadas considerações como é o ateísmo, a defensa do socialismo e o comunismo, e ser contrario ás religións como opio do povo. E aquí estamos unha e outra vez debatendo dese patrón de Ferrol, San Xulián, se o Entrudo, se a Virxen de Chamorro, tamén de nacionalidade católica, de nacional catolicismo. Eu considero que esta política permanente non é só de Ferrol en Común e do Consello de Ferrol, de festas e folías, é un intento de querer ocultar que Ferrol é unha cidade morta ou semimorta como consecuencia da reconversión de Astano, como consecuencia de prohibir a Astano construir barcos. Se quere ocultar iso, dándolle a cara alegre a Ferrol, que se a rúa é túa, que se Ferrol móvese, que se non sei que, non sei o quanto. É dicir, o conto é investir o diñeiro en esbanxamentos, fatos, vans, en vez de atender o que realmente importa. E o que realmente importa é que en Ferrol hai uns niveis de pobreza que están moito máis do que cuantificados e están identificados. E en vez de iso, moi ben, en vez de iso, ao que nos dedicamos é uns e outras, é a facer o que eu entendo, e entendía a miña mãe, por exemplo, que había que darlle escola aos fillos en vez de ir de parranda. Ben, os 2 últimos minutos é simplesmente para pedirvos, algúns ou algunhas, que consideréis se eu que veño aquí a participar e a contribuir con o que mellor penso que cumpre a Ferrol, se teño que ser unha e outra vez identificado e maltratado pola policía local en presenza de quen lles ordena, o chefe dela. Xorxe, o teu cinismo fascista, sabes, cando me respondes que non me coñecerán e por iso me identifican, tú simplesmente podías terlle dito deixa o home tranquilo, que non faz mal a ninguén, e eu teño que concluir, teño a certeza de que tú o que levas feito desde o primeiro momento que me aplicaches a lei Mordaza, que non teño certeza se me vas a aplicar do mes de agosto e de agora, que os tes advertidos contra min para que eu non posa facer absolutamente nada, nen sequer sair a casa de baño como quero, ou facer unha xestión perante a secretaria do Consello, preguntarlle unha cousa que o policía local impede e proíbe de facto, maltratándome, empuxándome, non sei se me rompeu a camisa, etc. Rematou o tempo. Sí, rematou o tempo e rematou o teu cinismo fascista. Vale, gracias. Bueno, non é que costume contestar as intervencións, non vou facer, únicamente defender a labor da policía local, como sempre co que corresponde, que actúan co total profesionalidade. Vamos co punto número 7, señor Basterrechea. Ben, boa noite, moitas grazas, alcalde. Traemos aquí a proposta de festivos locais para o ano 2019. O primeiro que me gustaría señalar que é un debate que queremos dar, que non era necesario a día de hoxe porque a Xunta de Galicia non ha pedido de maneira oficial, va con moito retraso con a petición dos festivos. Normalmente en xuño, a día de hoxe non hai a petición oficial de festivos á cidade e de feito o envío que vamos a facer, salga o que salga, é de maneira oficiosa. De maneira, se non se fixera ese debate,
de maneira automática se volvían a repetir os festivos do ano pasado, que son os que propoñemos. Creo que é un detalle importante. A Xunta de Galicia a día de hoxe vai con moito retraso e non ha solicitado oficialmente os festivos. Se deixáramos este debate, de maneira automática seguirían os festivos do ano pasado, que son os que propoñemos. Propoñemos o 5 de marzo, martes de Entroido, e o 22 de abril, Chamorro. Señalar tamén que Chamorro non é, antes de existir a ermita e a aparición mariana, era unha romería popular que tiña implantación na cidade. Por lo tanto, existía a romería popular con anterioridade á aparición mariana. O digo porque isto é así. Despois, por que propoñemos estes festivos? En primeiro lugar, porque estamos a tratar de recuperar o Entroido. O ano pasado foi un éxito. Teño que señalar que fai 2 anos, cando eu cheguei de concelleiro de festas, solamente unha comparsa da cidade existía, participaba no desfile, no festival, e o ano pasado hasta 6 comparsas da cidade de Ferrol, as demás sean da comarca, chegamos ao tope admitida de 15, foron recollidas como participaron na citada Entroido. Por lo tanto, creemos que é unha festa importante da cidade e, por lo tanto, apostamos por dito festivo. En segundo lugar, e xa que parece ser que hai unha petición de apertura de comercios na Sanxiao, hai unha petición porque comezan as rebaixas, remata o Nadal e de alguna maneira os agasallos de Nadal e comezan as rebaixas. Nós o primeiro que temos que facer é mirar por os traballadores tanto das comercios como das superficies. Se é un día laboral, si queren abrir os comercios, entendemos que ten que ser dentro dun día laboral, non dentro dun día festivo, que va en contra da nosa política con respecto á apertura de centros comerciais e de comercios en días festivos. Por lo tanto, ese é o seguinte motivo. E o terceiro, de momento, non menos importante, é que consideramos que todos os festivos anteriores que se daban en Ferrol, tanto Sanxiao como Chamorro, son continuación de períodos de vacacionais e, polo tanto, non ten sentido, parece máis oportuno buscar unha data que non sexa unha prolongación das datas festivas habituais. Nada máis, de momento, moitas grazas. Moitas grazas. Señora Leira. Pois eu comezaría a tratar este punto dentro do aspecto da participación cidadá. Pois unha proposta de festivos locais que modifica as datas dos festivos locais que tradicionalmente existían nesta cidade o exixe, é dicir, os tradicionais, o día 7 de xaneiro de Sanxiao e o Luz de Pascua a Nosa Señora de Chamorro. Mais aínda, cando, como se verá, o Concelleiro de Cultura afirmaba no pleno de agosto de 2015, cando propoñía como festivos locais para o ano 2016 os citados anteriormente, é dicir, Sanxiao e o día de Chamorro, abro comiñas. O certo é que no seu día foron froito de acordos que van máis aló do goberno municipal. Isto era o que decía o Concelleiro de Cultura. Veremos despois os acordos máis aló do goberno municipal para a proposta de hoxe, dos que nos desconta o Concelleiro de Cultura en comisión informativa do pasado venres. Por certo, comisión que levaba, aproveito, sen convocar dende o 27 de xullo de 2018. Lembro que as comisións de cultura teñen periodicidade semanal. Leva a ser realizado este ano 6 fronte ás 38 que correspondía. Seguimos a falar de participación e engadimos outro concepto que é o de sempre, transparencia. Volvamos ao pleno de agosto de 2015. Dicía o Concelleiro de Cultura: entendemos que estas festividades locais, repitas que se propoñía Sanxiao e Nosa Señora de Chamorro, probablemente necesiten un repaso que, polo tanto, levaremos en vindeiras legislaturas. Dende xa aos distintos, non sei se está falaba deste mandato que pensaba xa gobernar nos seguintes, dende xa os distintos colectivos, estamentos e ferramentas de participación cidadá a posibilidade de mudar
algunha destas festividades e seguía: lembrar que para este goberno a participación é un aspecto fundamental e que menos que levar unha cuestión tan importante como é as festividades coas ferramentas. Bueno, digo que se refería ás ferramentas de participación cidadana. No pleno de setembro de 2016, a propósito do punto para as festividades de 2017, a proposta que se levaba era de festivos locais novamente o día de San Xiao e o de Chamorro, e que sorpresivamente emendou in voce o Concelleiro de Cultura propoñendo a sustitución do día de San Xiao polo 28 de febreiro, que era o martes de entroido daquel ano, argumentando que o día de San Xiao caía en sábado, semella que non se dera conta e tivera yo que dicir a oposición en comisión informativa, pero bueno, estas cousas poden pasar. Dicía o señor Basterrechea xustificando a proposta inicial, non a emendada en voce, efectivamente, creo que é necesario abordar o tema dos festivos de maneira profunda e con acordos de verdade, polo tanto que por iso xustifiquei que ata que non houvese ese debate, pois ao mellor era oportuno manter os festivos que veñen sendo habituais. E ao respecto da modificación que el mesmo fixo en voce, xustificaba in extremis o fío de outras intervencións a modificación en beneficio, decía, da inmensa masa de traballadores e traballadoras desta cidade. No pleno de setembro de 2017, a propósito do punto para festivos locais de 2018, dicía o concelleiro, cito textualmente: en primeiro lugar, sinalar que eu entendo que se adianta unha polémica que puidera darse o vindeiro ano, pero quero lembrar que San Xiao está no cadra en domingo. Iso por unha banda, pola outra seguía: quero sinalar que está moi ben o da participación. De feito, no entroido se convocaron a diversas asociacións culturais, non só a Comisión de Comercio nin a Asociación de Hosteleiros nin Comerciantes, que eu entendo teñen unha representatividade importante, pero non son os únicos que teñen que decidir, como o caso dos festivos da cidade. Isto é literar das actas. Pois chegamos ao pleno de setembro de 2018, para determinar os festivos locais de 2019. E como precía o señor concelleiro, este pleno será o da polémica, ou non, porque os anteriores pouco enxundia tiñan o cadrar o día de San Xiao en sábado o 2017 e en domingo o 2018, o que inevitablemente neste último caso exixía buscar dunha data alternativa. Chegamos a este pleno cunha comisión informativa previa donde se nos deu conta desta proposta de determinar como festivo local o martes de entroido fronte ao día de San Xiao con base na seguinte argumentación. Vou falar da argumentación da comisión informativa. É unha decisión política a aposta de fixar como festivo local o día de Carnaval fronte ao de San Xiao, para seguir indicando que históricamente os comerciantes querían que fose laboral, así dixo o concelleiro. En medios de comunicación tamén, polo menos eu o lin, e afirmou, e aparecía entrecomillado: entendemos que nunha sociedade laica é necesario ver se é convinte, ou non, mantener a continuidade dos festivos locais vinculada a efemérides religiosas. Pois comezo. Sobre a decisión política de que falaba. Fronte a unha decisión que se anunciou como participaba, e por suposto así a defendo, temos unha decisión única do grupo de goberno. Non só se actúa en contra do programa electoral que levou Ferrol en común a ter representación na Corporación Municipal e posteriormente a Alcaldía, programa que ten a participación cidadá como eixo das decisións políticas, senón que se engana e se imita a cidadanía organizada ou non, despois de anunciar repetidamente que se faría unha consulta, se empregaría ferramentas de participación, se chegaría a consensos, etc. Sobre que históricamente os comerciantes querían que San Xiao fose laboral, pois se o concelleiro di, eu non teño máis que decir, pero o normal era que consultase aos comerciantes hostaleiros, cousa que como respostou interpelado en comisión non o fixo. Pero non só a eles, como ben dixo nunha sesión plenaria que citei, senón ao resto da cidadanía, que vostede así o dixo, que ferramentas hai, que para iso temos o regulamento de participación cidadá, ese que non lles gusta, pero nin o modifican nin o derrogan, pero que porque supón un espazo de desempoderamento cidadán, non sei, sigan vostede profundando na materia. Sobre a sociedade laica, que eu saiba, este é un estado aconfesional, non laico, que como xa digo algunha vez, eu compartiría probablemente co concelleiro, a mí me gustaría que fose laico.
Vostede ten dito que os membros do goberno municipal se definen como laicos, ou que son laicos. A verdade é que isto non o recordo exactamente, pero dixo nun pleno, non estará aí ata, e se me equivoco, pois se poderá corrixir. En fin, non me quero meter na vida privada de ninguén en absoluto, pero dende logo ese laicismo vou non poñer en entredito cos feitos. Que fale vostede sobre o laicismo é para botar unhas risas, se é que non fose que é ben triste, ben triste. Vostedes que subvencionan a Semana Santa, que favorecen a creación dun museo da Semana Santa en espacios de propiedade municipal, etcétera, etcétera, que quere que lle diga. Eu que vostede elevaba unha proposta a súa compañera de partido en Madrid para que presente unha proposición non de lei para impedir que no Estado español se declaren días feriados todos aqueles que teñan unha relación coa tradición religiosa católica. É dicir, vamos ao modelo francés, eu seguramente tamén apoiaría. En definitiva, temos unha proposta de festivos locais para o martes de entrodo, suprimido por certa opción do mércoles, non sei por qué, e outra para o luns de Pascua, Nosa Señora de Chamorro. Non sei se este día o entendo como ligado a unha festa religiosa ou me vai falar do orixe da festa que corre por aí, que por certo isto xa o tiña feito e acaba de facer referencia a esa orixe que corre por aí da festa religiosa. E digo que isto non foron consensuadas con ninguén fronte aos festivos locais tradicionais e concretamente San Xiao, que segundo vostede, que non o digo eu, no seu día foron froito de acordos máis aló do goberno municipal, e que o dixo vostede en pleno. Vostede, por dirixir, nin se dirixiu aos grupos municipais da oposición. Canta soberbia, dende logo. E nos ven a decir agora aquí, que é un detalle que nos traen ao pleno, o debate deste asunto. Pois, bueno, realmente, isto non é un detalle, isto, sinceramente, señor Basterrechea, é unha burla. Vostede tiña que ter feito o que no seu momento, e así está, e eu o apoio, dixo. Para concluir, este é un asunto de pragmatismo no fondo e de utilidade social. Non ten sentido, señor Basterrechea, poñer en riba na mesa argumentos de principios laicos ou non. O entroido é unha festa con arraigo en Ferrol, e por outra banda San Xiao, que tamén ten arraigo religioso e non religioso, cadra sempre en día no lectivo, polo que non vai ser nunca un día laborable normal. Isto incide positivamente, sabe, no aspecto da vantaxe económica para o comercio local, claro. Mesmo aínda poida que haxe un punto de maior vantaxe comparativa o feito de que non sexa festivo, xa que é un contrapeso á tendencia a desplazarse as familias enteiras a veciñas cidades, e si é que así se sigue producindo. De feito, de non ser festivo, debería o Concello facer especial fincapé nos actos non religiosos propios do día de San Xiao. Non son argumentos que poidan tomarse en termos absolutos, nin o pretende. Simplemente son argumentos que teñen validez relativa como outros en sentido contrario, e que debería ter sido motivo dun debate amplo dende hai meses. Tempo houbo, cando menos houbo un ano, señor Basterrechea. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafret. Sí, gracias. Bien. Señor Basterrechea, mire, desde Ciudadanos le vamos a pedir que no prive a los ferrolanos de la posibilidad de celebrar su festividad y su patrón, que fue el día de San Julián. Que se trata de una festividad, además, de una tradición que se celebra desde hace 232 años exactamente, 1786. Realmente no ha habido ninguna petición ciudadana ni ninguna demanda real por parte de los vecinos que permita que cambie ese festivo o que se hayan planteado el cambiarlo. Ahora aquí alude a una serie de cuestiones, ha enumerado 3, pero lo cierto es que ustedes, que eran el gobierno del pueblo, el gobierno de la gente y de la participación ciudadana, toman esa iniciativa sin haber consultado exclusivamente a ustedes mismos y además diciendo, como dijeron en comisión informativa, que era una cuestión política. No me vale ahora que ponga argumento tras argumento, porque hablo de cuestión política, yo le hablé de cuestión ideológica, legítima, por supuesto. No vamos a decir lo contrario. Y aquí estamos para debatirla. Pero lo que creemos más bien es que lo que tienen es una alergia a las celebraciones y tradiciones de carácter religioso. Y así lo han manifestado porque cuando mantienen el Día de Chamorro no lo mantienen por la festividad mariana de la Virgen, por supuesto que no, sino que ha dejado bien claro que lo mantiene por ser una romería tradicional ya. Bien, a nosotros nos da igual. Chamorro y San Julián son festividades tradicionalmente
festivas en Ferrol y que tienen una serie de años y una serie de antigüedad y de poderío. Entonces, ya quiero recordarles que en su día, por esas cuestiones alérgicas a la religión y a todo lo que conlleva, tuvieron su enfrentamiento con todas las cofradías de esta ciudad por las ayudas a la Semana Santa, fiesta de interés internacional, como recuerdan también. Y ahora esa misma alergia parece tenerla en la tradición de la festividad de San Julián. Y es que, a preguntas, además, en la propia comisión de la que aquí está hablando y de otros grupos políticos, se le preguntó por los actos institucionales. Realmente también va ligado, aparte del arroz con leche, de la festividad y a una serie de actos institucionales como son los premios ferrolanos del Ferrolano del Año y las insignias de oro de la ciudad. Y el arremanamiento además con el Ayuntamiento de Lugo, ¿no? Manifestando además en comisión que se mantenían, que ya verían cómo lo arreglaban, cómo se concretaba, pero que iban a mantener y seguir adelante con el tema del carnaval. Por lo tanto, mientras no existan argumentos más allá que los ideológicos, mientras que no existe además un consenso y una explicación más allá de la ideológica y de la religiosa, que es la que ustedes están sectariamente excluyendo, para cambiar esos festivos, vamos a votar en contra de que se cambien esos festivos y vamos a solicitar que mantengan el día de San Julián. Gracias. Muchas gracias, señora Rodríguez Masafret. Señor Iván Rivas, por favor. Gracias, señor Montes. Terrible decisión esta, tremendo. A decisión que vamos tomar hoxe aquí é tremenda. Alerxa, dubido que teñan. Un lixeiro escozor pode ser, pero alerxa pouca, porque eu non sei se en Chamorro houve unha aparición mariana, pero que sí que parece que Mariano se lle debe aparecer a algún ou algunha dos que están hoxe aquí neste pleno municipal, porque incluso o señor Basterrechea, non sei se estes días ou en tempo pasado, porque o que sorprende que todo este suposto laicismo deste goberno municipal se limite a cambiar un festivo e a retirar a Bilbia da sesión de investidura. Mentre siguen mantendo as subvencións esas a Semana Santa, que siguen vixentes, non se preocupe, señora Masafret, que seguen e seguirán, mentre este goberno siga no poder, seguirán vixentes. Ou seguen a eximir a Igrexa, e isto sí que sería unha decisión que posiblemente tería unhas consecuencias importantes para esta cidade. Siguen vostedes a eximir a Igrexa de que pague impostos, como pagamos o resto de veciños e veciñas desta cidade, polas propiedades que ten no Concello de Ferrol e que non están adscritas ao culto, que é o que se regula a nivel estatal e que lles exime de pagar tributos. En este Concello, en esta cidade, hai moitísimas propiedades de Igrexa, incluso aparcadoiros, que seguen sen pagar os impostos que pagamos os demais. E vostedes parece que isto o siguen asumindo como unha normalidade permanente. Se o seu laicismo se concreta en isto, pois por nós non van ter problema, que prefiren celebrar o entroido que o San Xiao, pois por nós perfecto. Os premios vamos a poder repartilos igual, e o arroz con leite tamén o imos poder tomar. Que cambiemos o festivo local non implica a lei seca sobre o arroz con leite, e poderemos seguir tomando tranquilamente na nosa casa. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivas. Señora Beatriz Estaño, por favor. Sí, gracias. Bueno, eu creo que hai que centrar o contexto. Non haberá problemas serios nesta cidade que se trae unha proposta por parte do concelleiro que di el mesmo cando a presenta que é irrelevante, porque salga a favor ou salga en contra, o certo é que se manteñen os festivos do ano pasado. Polo tanto, si de verdade se quere entrar en un debate, querendo o Grupo Socialista, estamos de acordo, habrá ese debate de forma participada, implicando a todos aqueles colectivos, implicando a cidade, na decisión de cales deben ser os festivos locais. Unha decisión que non se debe tomar en 24 nin 48 horas, senón a través dos instrumentos que temos ao longo dun ano para decidir cales son os días máis consensuados por parte da cidadanía para os seus festivos. O Grupo Municipal Socialista non se opone a esta proposta.
De feito, a abstención do Grupo Socialista, polo que parece no debate, o que favorece é que, como decía o señor Basterrechea, volvan a salir os mesmos do ano pasado, polo tanto, estamos igual. Pero, señor concelleiro, primeiro, a súa aposta política, se queremos falar dos argumentos, a súa aposta política foi que fai 2 anos vostede propuxo como festivo San Xiao e era un sábado. Tivo que lembrar o Partido Socialista que era un sábado e que, bueno, esa aposta política era ben estrana. En segundo lugar, se vostede fala de laicismo, que nos compartimos, podemos compartir un debate baseado nesa cuestión, bueno, Chamorro, a Nosa Señora de Chamorro nos de Pascua, non parece que seña o día máis laico escollido para un festivo, polo tanto, a incoherencia creo que vai de por sí na proposta. Pero que ademais existen outras posibilidades, non só as que enumera vostede, as que trae a este pleno, senón que poderíamos falar do 8 de marzo, poderíamos falar un día que, por certo, en outras cidades foi festivo, poderíase falar do 10 de marzo, que nesta cidade ten unha repercusión especial e que é o Día da Clase Traballadora Galega dende o mandato de Touriño, como se podería falar de numerosos días sinalados para esta cidade e que de forma participada, insisto, cos colectivos afectados si poden sair adiante. Por lo tanto, o que creemos dende o Partido Socialista é que si de verdad quere abrir un debate, fágao, contará coa nosa participación activa e dende logo ca escoita activa de todos e cada un dos colectivos da cidade para escoller cales deben ser os festivos locais da cidade, pero que cando se utilizan uns argumentos debe facerse con coherencia para sair do oportunismo do día. En todo caso, insisto, como ao Partido Socialista a verdade é que non lle molesta que sigan as datas do ano pasado, como vostede mesmo dixo, crendo que este debate non é o foro, non é o lugar onde se debe consensuar os festivos locais dunha cidade, nada máis e nada menos que un tema, como mínimo, da Xunta de Voceiros, escoitando ademais aos colectivos implicados na cidade. Creo que si coñecemos, vostede falou das comparsas, que nos compartimos, efectivamente, pero tamén seguramente coñecemos as asociacións veciñais que propoñen o San Xoán, unha festa tan celebrada na nosa cidade como en moitas outras nas que é festivo, ou, creo que todos coñecemos, dende os hosteleros, comerciantes, etcétera, outras cuestións. Por lo tanto, contará co Partido Socialista para un debate en serio e participado, e en todo caso, neste momento, a abstención, que en todo caso non obstaculizará que se repitan as datas que xa estaban fixadas no pleno do ano anterior. Moitas grazas, señora Beatriz Estallo. Señora García Fraga, por favor. Sí, moitas gracias, señor alcalde, boas tardes a todos. Bueno, pois dende o Grupo Popular rechazamos rotundamente a súa proposta de eliminar como festivo o día 7 de xaneiro, que é o patrono de Ferrol. Primeiro, temos que denunciar que, de novo, nos temos que enterar polos medios de comunicación dunha proposta do Goberno, seguindo así a súa liña de postureo. En segundo lugar, gustaríanos preguntarlles se consultaron cos comerciantes, cos hosteleiros, cos veciños de Ferrol a súa proposta de eliminar como festivo o día 7 de xaneiro, porque, de ser así, non coñecemos o resultado desas reunións, xa que non nos invitaron a participar os grupos da oposición, ou é que, se cadra, non o fixeron. Pois coido que non, señor Basterrechea, coido que non, porque nós sí que falamos coa Asociación de Comerciantes e dixéronnos que ninguén do Goberno se puxera en contacto con eles para facerlles esta consulta. Como mudamos? Como mudamos? O que se vendeu como adalid da participación cidadá non consulta nada. Así é como entenden vostedes a participación cidadá, que só vai escrita no seu programa electoral. Miren, díganllo claramente á cidadanía, como non lo dixo a dos na Comisión de Cultura do venres pasado. O responsable desta área dixo textualmente que era unha decisión política e punto.
sexan valentes e diganllo á xente, a todos os veciños de Ferrol, non a xente do común para os que vostedes dixeron que ian a gobernar. Intentaron reducir o impacto da Semana Santa e agora tócalle a San Xiao, que esperemos que non saia adiante. É a nosa festividade local, que se celebra dende hai séculos, unha xornada na que recoñecemos o traballo e o esforzo dos ferroláns, aos que distinguimos coas insignias de ouro da cidade e coa figura de ferroláns do ano. É unha xornada na que ademais renovamos os lazos de irmanamento co Concello de Lugo, co que nos hermanamos fai moitos anos. E polo Concello de Ferrol pasaron, señor Bastarrechea, gobernos de diferentes ideoloxías. E nunca ningún quixo eliminar a festividade de San Xiao. Só vostedes. Igual que ningún quixo privar a Semana Santa, declarada de interese turístico internacional, da subvención para o desenrolo da mesma. Que será o seguinte que queiran eliminar? Que será o seguinte? Vostedes queren privar que os ferroláns disfrutemos e celebremos do noso patrón, o patrono de Ferrol, como se fixo sempre, sen haber unha demanda ou unha petición formal de ningún colectivo da cidade, simplemente porque lles peta. Isto, claramente, é puro sectarismo e querer desviar a atención debatindo destos temas en lugar de traer ao pleno temas de cidade, temas que nos preocupan a todos. Pero non, a vostedes non lles interesa traer os contratos de mantemento de parques e xardíns, de recollida do lixo, de mantenimento de viais, que xa levan meses en contrato. A vostedes non lles interesa tampouco falar da tasa, esa tasa que con carácter retroactivo nos van a cobrar para o que veña despois das eleccións. O que fan é desviar a atención e intentan despistar con estos temas absurdos para tratar de tapar a súa incompetencia e nefasta xestión. O patrono de Ferrol é algo noso, inamovible, que debe manterse sempre e celebrarse como en todas as cidades, poñendo en valor, con actividades, como é o caso do arroz con leite, pero tamén vestindo de outro xeito, como pode ser cun concerto, cun festival, para que repercuta en beneficio da cidade. Señor alcalde, que non está, debe de ter urticaria, está aí, debe de ser que cando se fala destos temas, pois dalle certo repelús. Recordarlles a vostedes que é o alcalde de todos os ferroláns, dos que non lle votaron tamén. Así que antes de impoñer as súas ideas peregrinas, consulte cos ferroláns. Deixe a un lado o seu radicalismo e sectarismo e recapacite e pense nos ferroláns, aínda que estemos simplemente a 9 meses das eleccións municipais. Nós xa avanzamos que estamos en contra desta imposición e que sempre defenderemos a nosa esencia e as nosas tradicións. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora García Fraga. Cheverría va a falar. En primer lugar, señalar que creo que o Partido Socialista entendeu mal as miñas palabras. É dicir, si non aprobamos isto, automáticamente non va o ano pasado. En calquer momento a Xunta va a pedir o calendario oficial e será o que salga. Por lo tanto, pido ao Partido Socialista habrá que volver a traer a pleno a proposta, pero pido a proposta ao Partido Socialista que cambie o sentido do voto, porque parece que a abstención va a permitir que continúe San Xiao como festivo. E, en segundo lugar, primer asunto, porque todos falamos de a comisión. Na comisión ningún grupo dixo cal iba a ser o sentido do voto. No, Cidadáns, levanta a mano por aí, non me lembro, pero a mellor Cidadáns sí. Por lo tanto, supoño que eu poder dar o mismo, porque se fala de comisión, os mismos datos que dieron as forzas da oposición. Segunda cuestión, eu alerxia teño ao chocolate. Non podo comer chocolate, non me gusta o chocolate, na ninguna das súas variantes. E de feito me salen granos nos codos. Vexo aquí que, de unha parte e de outra parte, me vexo sometido a unha agresión co tema da Semana Santa. Eu, a día de hoxe, non teño a medalla de honra da Semana Santa como un ilustre, o ilustre, que además o quiero ben, alcalde que tuvo BNG, traballo para conseguirla, pero parece, por as declaracións que fixo Carreño, que tampouco hai unha mala relación coa Semana Santa dende o goberno. Simplemente, cada un
ten su traballo, o seu ámbito de actuación e fai o seu traballo. Dito eso, eu non falei de laicismo en ningún momento no día de hoxe. Falou de laicismo todo o mundo menos eu. Todo o mundo menos eu. Eu non falei de laicismo. Hombre, hasta le dijiste ao alcalde si tiña urticaria para poder entrar cando falamos da religión. Vuelvo a insistir, eu teño que pasar por delante 3 ou 4 iglesias todos os días pero o traballo e a día de hoxe non mude de pel. O sea, voi ben. Entro pouco, pero voi ben. Dito iso, suerte. Está moi ben eso de falar cos comerciantes, pero aquí todos participamos, coñecemos e cal é a postura dos sindicatos con respecto aos festivos e aos traballadores e os días festivos que se utilizan con motivos laborais. E está moi ben desexar que sexa festivo, pero ao mesmo tempo abrir as tendas, abrir os comercios, as superficies e que os traballadores perdan ese festivo. E eu o sinto moito e son usuario, porque eu son usuario do comercio local, pero entre o comerciante e o traballador do comercio, políticamente e ideolóxicamente, como dixe en comisión, me voy a por de lado do traballador. O teño moi claro. Vexo que hubo unha labor na hemeroteca do que fixe, o dixe de decir. Bueno, eu no seu día dixen neste pleno que era unha persoa incoherente. Non teño problema en volverlo a repetir, pero tamén dixe o ano pasado que este ano popondía este martes de Entroido igualmente. E o que fago? Parece que non va a sair adiante. Parece que as abstencións van a permitir que si en siguientes votacións que volverá ao pleno, porque de maneira oficial xa non mando nada, ni maneira oficiosa, pois volveremos a debatir esta historia e veremos si o Antroido que todos creíamos ou queríamos defender triunfa ou non triunfa frente a Sanxiao. Teño que señalar que va a haber arroz con leite, que va a haber premiaos, que va a venir a los de Lugo, porque los de Lugo es que non é festivo en Lugo, por lo tanto van a vir igual, como ven todos os anos, que vamos a dar concertos en Sanxiao por primeira vez, ou hubo o ano pasado, con este concelleiro. No arroz con leite hubo concerto por primeira vez, por lo menos nos últimos, bueno, me di Susana que non, entón teño dúbidas, pero en bastantes anos. E, por lo tanto, non vexo o problema de que o festivo da cidade, que o patrón da cidade para os actos institucionais sea un día laboral, cando, ademais, volvo a insistir, sempre había a demanda de manter aberto o comercio e se ten mantido aberto o comercio dende esta posición política e ideolóxica defendo que non sexa día laboral para que os traballadores dos comercios non perdan dito a festividade. Grazas. Moitas grazas, señora Leira. Bueno, decía o señor Basterrechea agora na súa intervención que ningún grupo deu opinión na comisión agás ciudadanos, como xa sabemos. Digo, que dicir que será unha acción dos grupos, das persoas que estamos ali, eu me incluo como concellera non escrita, que asisto normalmente ás comisións, pois, dicir que nos reserváramos, non, para o pleno. A mellor que vostede quería que na comisión xa lle déramos pistas, non, de onde viña, dicir, para a ver como viña vostede este pleno, pero a reserva é un exercicio normal nunha comisión informativa, polo tanto, non sei a que ven que quite vostede este comentario. Despois, se está sometido a agresións, bueno, pois eu o descoñezo, eu, dende logo, que dicir no pleno, pois, bueno, non vexo así agresións, pero, bueno, se as hai, por favor, que denuncias, E sobre a cuestión, que dicir, do laicismo, vostede comentou nos medios de comunicación. Hai un medio de comunicación, non o vou nomear, non é bonito, onde xa lín o que vostede dixo entrecomiñado e o lín nun medio de comunicación, vale? E entón falou vostede, xa citei, que dicir, o que dixo sobre o laicismo. Entón é normal pois, que todos falemos das súas declaracións, que tende a facer máis declaracións e a falar máis nos medios de comunicación que nas propias comisións informativas, aparte de que ten unha tendencia a non convocalas, non?
Despois, que dicir sobre o labor de hemeroteca, imagino, bueno, que se está referindo a mí, pois claro que fixe un labor de hemeroteca. Bueno, a parte de hemeroteca, claro, vas a hemeroteca porque hai xente que atendemos nos plenos, estamos nos plenos e temos certa memoria, entón é máis fácil acudir, dicir, sabemos a onde máis ou menos acudir e recordamos as palabras que din os concelleros do goberno. É bastante normal que eso suceda se se atende un pleno. Pero, bueno, dito isto, eu, como xa dixe no final da minha intervención, eu non teño ningún problema en que sexa declarado festivo local, que dicir, o día de Entroido ou de Entrudo, xa que está aquí, dicir, o compañeiro, que dicir, o día de Entroido, pero eu poño unha condición, xa o dixen aquí, que dicir, e a condición é que para decidir isto tiña que ser unha cuestión participada, como vostede anunciou, e como vostede anunciou e non fixo, e polo tanto, dito eso, non vou a apoiar esta proposta, e polo tanto voume abster. Como tamén se dixo aquí, efectivamente, estes son cortinas de fume, porque se vostede o fixera ben non estaríamos aquí longamente falando. A mí recórdame isto un pouco cando saiu tamén, ou saíron, non sei, o tema isto de que ian eliminar o campechano daqui da fachada e tal, que foi a conta, foi unha cortina de fume únicamente porque días antes resulta que decidiron que ian exhibir o busto dun franquista. Entón, bueno, pues montaron esta cuestión que para eu que sei, para fumes, e veña a cidadanía el circo e a divertirse. Gracias. Señora Masafred. Muchas gracias. Bueno, sí, tiene razón la señora Leira que cortina de humo es todo este paripé con tan pocos puntos del día, simplemente para discutir aquí los festivos de la ciudad, cuando no ha habido ningún tipo de petición, ni de demanda real, ni de consulta, pues nos parece triste. Pero en todo caso, recordarle, ya que de la comisión usted no se acuerda, Ciudadanos le dijo, y ahora se ríe, pero las palabras fueron que le parecía muy mal el cambio injustificado, porque no es justificación hablar de razones ideológicas, y llevar a la parte religiosa, que es lo único que le molestaba. Que le parecía mal esa incoherencia, y por otro lado manifestamos expresamente nuestro voto en contra. Pero además, ahora acaba de decir que es incoherente. Pues sí, y no le importa reconocerlo, pues también. Y le voy a decir por qué también vuelve a ser incoherente. San Julián vamos a celebrarlo igual. Vamos a tener arroz con leche, vamos a celebrar el día de los actos institucionales habituales, y vamos a hacerlo en un lunes, con todo el mundo trabajando. Estupendo. Viva la incoherencia, nada más. Gracias. Señor Rivas. Bueno, esto das comisións informativas consisten básicamente niso, chamanse así porque consisten en informar, claro, pero consiste que o goberno informe aos demais, non que os demais informemos ao goberno. E isto é o que levan vostedes sin acabar de comprender desde que chegaron a xestionar esta cidade. Son incapaces de entender que funcionan para iso, para saber que é o que queren facer, non para que nós lles digamos o que teñen que facer. Respecto da carencia que teñen vostedes, ou en concreto o señor Basterrechea, hacia a medalla ou insignia da Semana Santa, porque non sei exactamente que é o que reparten, eu, señor Basterrechea, asegúrolle que lla darán. Asegúrollo. Que pasa? Que facelo agora, cando vostede está repartindo diñeiro a exportas, a dedos, ás cofrarías, queda mal. Faranllo posteriormente, cando exista outro goberno, non se preocupe, que a medalla eu asegurolle que lla darán, e despois, cando lla den, poderá compartir historias con todos os condecorados e lles explicará como vostede acude a esas celebracións e lles explica o bonito e o alegre que é esa festividade para os veciños e veciñas desta cidade, e que ademais o fai en español, porque claro, o tema da religión o español algo terá que ver, e é fundamental que se entenda ben que o que vostede quere decir cando lles dá diñeiro a dedo ás cofrarías da Semana Santa sin que eso pase por ningún proceso de selección, transparencia nin de concorrencia competitiva como debería ser o normal.
o lóxico e o habitual. Que vostede non fala de laicismo? Obviamente, claro que non fala de laicismo. Como vai falar de laicismo se reparte miles e miles de euros así, ano tras ano, sin case control de ningún tipo? Como vai falar vostede de laicismo se vostede lle sigue eximindo de que o aparcadoiro que teñen en Caranza a Igrexa siga sin tributar o IBI que ten que tributar como tributan o resto de aparcadeiros municipais que existen nese concello? Como vai falar vostede de laicismo? Obviamente, claro, que vai falar vostede de laicismo? Vostede non sei de que falará. Agora ben, tampouco se preocupe tanto que nos imos votar a favor e isto seguro que sae adiante, non se preocupe, hombre. Moitas grazas, señora Estallo. Sí, a ver, cuestión inicial. Si non sae adiante esta proposta, é evidente que queda vixente e será responsabilidade do Concelleiro de Cultura, no seu caso, ter que traer outra proposta consensuada. Este é o procedimento, salvo que nos saquemos outro da manga. Polo tanto, é responsabilidade súa buscar un consenso sobre cales deben ser as festividades locais. Cuestión ideolóxica. Eu, dende logo, comparto poñer festividades por cuestións ideolóxicas. Podo compartirlas, de feito, hai sobrados exemplos para a cuestión. Pero me quere decir vostede que por cuestión ideolóxica entón se pon o festivo de Carnaval en lugar do 8 de marzo do 10 de marzo? Bueno, parece estrana a argumentación ideolóxica para elexir o Carnaval fronte ao 8 de marzo ou 10 de marzo. Cuestións dos traballadores, que a que compartimos sen dúbida dende o Partido Socialista. Señor Basterrechea, vostede sabe que esta cuestión, que por certo ten suscitado en distintos foros o Partido Socialista, non ten feito ningunha sola mención Ferrol en Común. Basta acudir ás actas da Mesa de Comercio Local, acudan, por favor, para ver si hai algunha suxestión do Goberno respecto aos horarios das traballadoras e traballadores no comercio local, que é o lugar onde se deben suscitar. Por lo tanto, insistimos, o Grupo Socialista considera que non é a forma de traer a debate unha cuestión que vostede considera a si mesmo ao entrar como irrelevante. Se trata dunha cuestión de cidade que debe exixir a proposta participada dos colectivos, e o que lle animamos é a traer outra proposta máis consensuada, pensando no mellor para a cidade e dando audiencia a todas as persoas que podan ter suxestión sobre isto. Enumerei antes algunhas, estou segura que nesta corporación estamos sen dúbida acostumbrados a escoitar a numerosas asociacións, entidades, colectivos decir diferentes datas por razóns todas elas lexítimas e que sen dúbida non se poden compartir todas porque hai que lexir dous. Nos abstemos por esta cuestión, pero sen dúbida anunciándolle que seremos proactivos no debate participado cara aos festivos locais. Grazas. Moitas grazas, señor Estallo. Señora García Fraga. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois creo que me expliquei bastante ben xa na miña primeira intervención. Simplemente decirlles que só vostedes falaron de religión, nós falamos sempre do 7 de xaneiro, patrono de Ferrol, e que con estos feitos quedan demostrados que son radicais e sectarios, e que queren rechar coas tradicións de toda a vida e impoñer as súas ideas por enriba de todo. Claramente, é unha aposta política, pois permítame decirlle, señor Suárez, que coido que con estos feitos o Gallá lle pase factura moi pronto nas vindeiras eleccións municipais, porque vostede, para traer estos temas de cidade, estos temas a este pleno, tal e como está a cidade, dende logo, permítame que lle diga que non ten vergoña. Nada máis e moitas gracias. Non quero que se tome como unha chascarrillo ou intervención, pero é de obrigado cumprimento traer os festivos locais á sesión plenaria. Señor Basterrechea. Esta, como acaba de señalar o alcalde, que se envíe de maneira oficioso, pero non é unha cortina de fume. Os festivos hai que traerlos antes ou despois a este pleno. Bien, pois vexo que vía ser radical sectario, e como quiero ser máis que antigos exalcaldes, e aproveitando as palabras de Cedral, igual voy a ser proposto para beatificar, e además voy a ser radical sectario e beatificado.
O que pasa que creo que non va a poder ser en este goberno, porque efectivamente creo que además hai que estar morto, o sea que ni siquiera voy a poder disfrutar de esa magnífica situación en vida. Rematando, simplemente non vas a ir para diante. Vexo esta proposta de sustituir, simplificando, que é o que vamos o festivo de San Xiao polo martes de Entroido, polo voto en contra do Partido Popular, de Ciudadanos, e pola abstención de la señora Estorleira e pola abstención del Partido Socialista. E, polo tanto, non sae adiante esa proposta por esa abstención e por esa oposición. Dito eso, é un debate que volverá en canto a Xunta de Galicia faga a petición oficial de festivos, que volvo a señalar que van con retraso. E nada máis. Moitas grazas. A democracia agora imos demostrarla votando, que é o que corresponde. Votos a favor da proposta? 9 a favor. Votos en contra? 11 en contra. Abstencións? 4 abstenciones. Punto... Se rechaza la propuesta. Sí, obviamente. Non voy a quedar sin festivos. Non hai festivos locais en Ferrol. Punto número 8. Proposta de aprobación das bases reguladoras do programa de subvencións para a promoción e fomento da cultura dende as asociacións culturais de Ferrol para o ano 2018. Ben, traemos aquí a aprobación das bases de subvención de concurrencia de cultura. Señalad, aínda que xa o fixe polos partidos políticos, que fruto do debate no momento da presentación en comisión por parte de algún partido, en concreto Ciudadanos, se nos propuso un tema que nos parecía importante, que é verdad que nos parecía que había que consultar, e era a posibilidade de que na firma dos convenios se adiante as asociacións o 50%. Consultado intervención, se engadió esa coletilla, ese apartado a proposta de subvencións. Nada máis, agardo que sexan aprobadas para que podamos proceder a ese reparto. Sin dúbida é unha buena engadea, porque va a permitir ás asociacións ter menos tensións de tesorería. Nada máis. Moitas grazas, señora Leira. Bueno, xa advertir para comezar que fun tamén a hemeroteca, deume desta volta, pero bueno, non tiven tanto tempo, entón pode que me equivoque en algo, entón é para que me corrixa o Concelleiro de Cultura. Eu, para comezar, dicir que cada ano chega máis tarde a pleno estas bases. En 2014 foi en febreiro, en 2015 en marzo, en 2016 en maio, en 2017 a finais de xuño. No pleno de xuño de 2017 decía o Concelleiro de Cultura que chegaban tarde porque houve unha modificación global das bases, non sei que máis. Decía vostede que o resto da corporación non, porque cambiou dúas cousiñas e pouco máis, pero bueno, en calquera caso, quicir, este ano, quicir, chegan aínda máis tarde, e que eu saiba, polo que dixo en comisión e polo que tiven tempo a ver despois, é que non se modificou absolutamente nada con respecto ás bases, quicir, do ano anterior, entón non podo entender como chegan a estas alturas. Pero bueno, o podo entender tendo en conta que vostedes son máis de subvencións nominativas, polo que pode ser comprensible, 51.000 euros para asociacións culturais, co procedemento ordinario de concesión en réxime de concorrencia competitiva, e 94.000 euros para subvencións nominativas en cultura, que, por certo, dos que 45.000 euros son para exponar, en fin, non vou comentalo máis. E non falo da subvención laica, que esa é de turismo, e, bueno, hoxe xa falamos bastante da cuestión laica. Como anecdótico, sí que quero sinalar que na Comisión de Cultura do Venres anterior vostede que se comprometeuse a notificar a oposición se modificaban as bases para cumprir a moción presentada no seu momento, non, que dice por Ciudadanos, e a que acaba de facer mención. Pois semella que se olvidou, e me pareceme raro, de que eu estou na oposición. A mellor pensa que non. E tamén que estive na comisión informativa, que procuro ir a todas como é o meu deber. Non vou calificar esta continuada actitude de vostedes. Deixo que ás veces esta cuestión pode ter
consecuencias importantes como cando foi o procedimento para a aprobación dos orzamentos municipais, pero mesmo hasta lle fai gracia, non sei. Bueno, seguindo, vostede dicía en pleno de 2017 que as bases mellorarían e faríase con máis tempo. Tempo si houbo, máis dun ano, non? Pero mellorar descoñezo en que se melloraron, pois son as mesmas de 2017. En 4 días se introduciu unha modificación que acabamos de facer agora. Por que estas volven a ser as bases do Partido Popular? Non, señor concelleiro, con 3 cambios que se di que fixo vostede en 2017. E decía vostede, cando estaba na oposición representando a un partido na oposición, o mesmo que agora goberna, aínda que teña outro nome, veu a dicir vostede nun pleno, pero con outras palabras, que por certo as teño literadas aquí, por se hai algunha dúbida, decía vostede representando ese partido de varios nomes que votaba en contra das bases porque non existía participación cidadá en cultura e outras cuestións. Bueno, pois en fin, pois volve a traer vostede as mesmas bases con esas pequeniñas modificacións de 2017, as bases do Partido Popular. Seguindo, vostede dicía en pleno, imos para atrás de 2016, que para modificar as bases había que modificar as bases xerais de subvencións. Pois imos aló. Para comezar, as de deportes modificounas e a fondo. E que eu saiba non se modificaron as bases xerais de subvencións. Entendo que se refire vostede ás bases municipais reguladoras para a convocatoria de subvencións destinadas a entidades cidadás e cidadanía en xeral do ano 2010. Pero, para avanzando un pouco, indicarlle, por se non o saben, pois na Comisión de Cultura non parecía moi informado que o Goberno Municipal presentou a Comisión Informativa de 27 de agosto unha proposta de aprobación inicial da Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Ferrol. Presentouna, polo tanto, 2 anos despois de que vostedes estiveran falando da necesidade de facelo. 2 anos despois, porque eu teño moi claro que se fan antes defraudaría moito a cidadanía, porque nunca esperarían iso. E retirouse o punto por presión da oposición que se atopou cunha proposta diante dos fuciños en plena comisión informativa, que, por certo, onde se informa a oposición, como ben se acaba de decir, e non a través da web municipal. E o Goberno viuse obrigado a dar un prazo para análise por parte da oposición da proposta, prazo que expirou o 3 de setembro. E nunca máis se soubo agás unhas declaracións públicas sobre participación directa e representativa no que de verdade non vou entrar, digo, do Goberno, declaracións do Goberno, porque eu non me dedico a aprofundar. Serán, entón, estou falando, quicir, de esa ordenanza xeral para o 2019, daquela entendo que estas bases se terán que adaptar a esta ordenanza xeral, pero desta volta non, porque semella que vostedes van descoordinados. Para finalizar, decirlle que en 2017 eu votei a favor destas bases. Os anos anteriores evidentemente non nos vou contar, claro, e votei polas entidades, porque no fondo o que fai vostede unha chantaxe do tipo que traia o que traia vanse a aprobar, porque non se vai deixar evidentemente as entidades sen subvencións. E eu tamén votei a favor agardando que comezaran a traballar no que vostede comprometeu. Non foi así, polo que non vou apoiar esta proposta de bases. Moitas grazas. Señora Rodríguez Masafret, por favor. Sí, gracias. Bueno, Ciudadanos va a votar a favor de la aprobación de las bases, tanto de las de cultura como las de deporte, que vienen en diferentes puntos, el 8 y el 10, pero vamos a argumentarlo como en uno solamente. Y celebramos además que esa propuesta, fruto de una moción presentada en marzo por este grupo municipal, haya sido acogida, porque quiero recordarle brevemente además que el motivo de dicha moción en su momento presentada no fue otro que el ahogo económico que se estaba produciendo en las entidades, asociaciones y clubes deportivos ante la falta de los pagos de las subvenciones de 2016 y 2017 con motivo de los retrasos que ocurrieron por una serie de 50.000 razones que todos conocemos y que ahora no vienen al caso. Pero en todo caso estaban ahogándolas, efectivamente. Y la propuesta, como se manifiesta, no solamente hablaba, de todas maneras, de esa posibilidad de anticipar, como recogen ahora esas bases, sino también de agilizar y buscar trámites más accesibles.
En todo caso, celebramos esa modificación en el artículo 5 de ambas bases. Tenemos que manifestar, de todas maneras, que lo que es una lástima, y si es cierto también aquí la señora Leira también ha manifestado, es que vengan tan tarde cuando no hay ninguna modificación, aparte de la introducida ahora a mayores. Podría haberse hecho antes y entonces se adelantan los tiempos para todos, pero en todo caso, bienvenida sea esa modificación, es un paso positivo. Y adelante nada más, seguiremos votando a favor. Gracias. Muchas gracias, señora Rodríguez Masafret. Señor Rivas, por favor. Gracias, señor Montes. Esta proposta no proceso de beatificación suma e engade puntos, está a punto de adquirila. Porque hai que decir ao respecto destas bases que reproducen literalmente as que desenvolveu o Partido Popular ao longo do anterior mandato, e non é que o problema sexa que as fixera o Partido Popular, sino que as condicións nas que as fixo o Partido Popular demostran que o respeto que existe por cuestións tan básicas como pode ser a cultura galega, non ser que sexamos ciudadanos e ciudadanas del mundo, é ínfimo, 2,5 puntos de 100. Xa por non entrar a valorar o feito de que os criterios en base aos que se valoran estas subvencións son duvidosamente interpretables con certo rigor, pero non hai problema ningún. Si total, cada ano que veñen a este debate plenario non se cansa vostede de decir que o ano seguinte van a vir reformadas, e que ademais unha reforma profunda e intensa, recollido nos plenos e pleno tras pleno en que se ten debatido esta proposta. Como pleno tras pleno lle lembramos que sigue vostendo repartindo o doble de diñeiro a dedo a través de subvencións nominativas que a través de concorrencia competitiva. E isto nas de cultura, porque as de deportivas que virán posteriormente, a relación entre unhas e outras xa a diferencia é astronómica. Pero bueno, siguen vostedes co mesmo criterio ano tras ano, e como ben dixo vostede ao principio da súa intervención, nada máis e nada menos, e por tanto seguiremos a votar en contra as mesmas subvencións que o Partido Popular aprobou ao longo do seu mandato. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Rivas. Señor Díaz, por favor. Respecto destas bases de subvencións de cultura, bueno, simplemente decir que seguramente, como todas as subvencións de concorrencia, deberían ser sometidas a revisións de carácter con carácter cotiá, non sei se cada ano, pero bueno, deben ser sometidas a revisión ou as baremacións que se fan, etc. Ao marxe da problemática que pode existir no ámbito de cultura, tendo en conta a estructura municipal no que ten que ver co persoal, etc. Pero bueno, nos, en primeiro lugar, sí que entendemos que é unha eiva que non se sometan a revisión para que con carácter periódico podan mudar as características das subvencións. E respecto de algo xeral que ten que ver tanto con estas subvencións como as de deportes, bueno, se nos traslada que foi aceptada esa proposta que fixo Cidadáns na comisión, sobre a que nós xa manifestamos as nosas dúbidas sobre o seu efecto real de cara a desatascar a problemática dos pagos tanto destas subvencións como das de deportes. Agora explicarei por qué. Porque nós confiábamos, así o manifestamos tamén en comisión, como vimos dicindo dende hai tempo, a problemática co pago das subvencións neste Concello, que ten que ver fundamentalmente co retraso dos pagos nas subvencións, máis alá do momento en que se convocan, ten que ver co procedemento engorroso de justificación para todas as entidades que teñen que justificar, tendo en conta, ademais, a precariedade dos servicios municipais que non se ten sino acentuado nestes anos. Nos entendemos que esa mellora na justificación de subvencións pasaba, se o dixemos, se o vemos dicindo durante estes anos, por unha modificación tanto das bases de subvencións xerais como das bases de execución que permitan e regulen a justificación a posteriori, por muestreo, que permita o pago das subvencións unha vez que son adjudicadas e que despois aquelas entidades que son agraciadas co
muestreo pois teñen que ser sometidas a un procedimento intensivo de revisión, permitindo desta maneira que o prazo entre a adjudicación da subvención e o cobro da subvención se asilice, como así sucede noutros ámbitos, noutras administracións que así o teñen establecido. De feito, na proposta de bases de subvencións, na ordenanza de subvencións que se levou á Comisión de Participación, así aparece recollida esa justificación dunha maneira pormenorizada, como se ten que facer, como se ten que se regula como se fai ese muestreo, que tipo de conta simplificada de justificación se teñen que facer as entidades para poder acceder ao pagamento da subvención, etc. Nesa comisión, e contrariamente ao que se manifestou públicamente polo goberno, o Partido Socialista, que afeou ao goberno que non tivera levado esas bases con anterioridade a unha comisión que non se convocara durante meses e que ademais fixera unha convocatoria unha publicación do borrador desas bases nun período no que as entidades afectadas, que son as entidades veciñais, culturais, deportivas, pois non están no seu maior auxe de actividade, porque o fixo en verán, e nos afeamos como grupo político que non se tivera levado esa cuestión a informar en comisión con carácter previo e o momento en que se les ira para facer pública ese borrador. Quixemos deixar constancia na acta que nós como grupo non pedíamos nin tan siquera que se eliminase o punto do orde do día, porque non tiñamos intención de facer modificacións nin achegas a ese borrador, precisamente porque entendíamos que a celeridade con que a aprobación desa ordenanza xeral, con carácter previo a aprobación das bases de subvencións deste ano, permitiría que fosen reguladas con base a esa nova regulamentación e así desatascar dunha vez o pagamento das subvencións. Nos sorprendíamos na Comisión de Cultura do outro día porque non se tiña información respecto do estado dese outro expediente de bases xerais que, xa digo, ten incidencia porque regula pormenorizadamente como se ten que proceder a esa justificación do pagamento das subvencións das diferentes áreas do Concello. Ben, e respecto desa proposta que se fixo de permitir un pago anticipado do 50%, e nós xa manifestábamos no seu momento as nosas dúbidas, non temos realmente máis que a comunicación verbal de que se foi aceptada, non temos un texto que nos permita ver en que termos se regula, pero atendendo ao que din as bases de execución do orzamento na súa base 49 que regula a posibilidade destes pagos en base a cal se introduce esta modificación nas bases, fala de que cando a natureza da subvención así o justifique, poderán realizarse tamén pagamentos anticipados que suporán entregas de fondos con carácter previo a justificación, sería este caso, financiamento necesario para levar a cabo as actuacións inherentes á subvención. Cando estamos falando, por exemplo, neste caso, de subvencións do ano 2018 que subvencionan actividades realizadas no ano 2018 en base a este artigo das bases de execución, pois non sei como se justifica un pago anticipado dunha actividade que xa se desenvolveu. Ademais de que establece tamén esta base que a dita posibilidade, no seu caso réxime de garantías, deberán preverse expresamente no acordo de convenio. Por iso precisamente se establecía a introdución desa cuantía para que figurase explícitamente nas bases, pero non temos tampouco coñecemento do tipo de garantía exixida ás entidades para poder acollerse a esa mellora. Por lo tanto, amosamos xa na nosa comisión as nosas dúbidas de que de facto isto permita ningún tipo de mellora no pagamento das subvencións ás diferentes entidades. Ojalá nos equivoquemos e finalmente o criterio dos servicios municipais e da intervención municipal permita que sí que alixere, porque no caso contrario, ademais, nos podríamos encontrar cunha dobre justificación que o único que faría sería incrementar o xa engorroso procedimento de justificación, e o que instamos, porque creemos que independentemente de que non dea tempo para as subvencións deste ano, sí que vai permitir axilizar ese pagamento das subvencións que se traian esas bases que se levaron á Comisión de Participación no pasado mes para poder establecer un novo marco que ademais exixido para adecuarse a novo marco legal no que ten que ver coas subvencións e que con posterioridade as bases de execución do orzamento municipal pois recollan e actualicen o seu contido en base a esa nova ordenanza de subvencións que xa digo que entendemos imprescindible para evitar que máis alá da disputa política que se quera facer no ámbito das subvencións impide que os beneficiarios desas subvencións podan cobrar dunha maneira áxil e dunha maneira sinxela, como xa digo, así acontece nas subvencións que concede tanto a Diputación como a Xunta de Galicia, administracións gobernadas por partidos políticos ben diferentes e que teñen eliminado esa
parte burocrática para facilitar que as subvencións podan cumplir o seu cometido, que é financiar as actividades que subvencionan. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Señora García Fraga. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues traen hoxe aquí a este pleno as bases reguladoras do programa de subvención para a promoción e o fomento da cultura para este ano. Algo tan necesario para as entidades culturais e para o seu desenrolo dos seus programas e actividades. Por certo, as bases, xa se comentou aquí tamén, son as mesmas exactamente que as do ano pasado, con esa salvedade de adiantar o 50% ás entidades, gracias tamén ao apuntamento da oposición. Bueno, a verdade é que, claro, agora as tornas cambiaron, vostedes votaban sempre en contra desas bases cando eran oposición, e agora, bueno, pues simulan ser goberno e, polo tanto, pues hai que cambiar, non? Unhas bases que tamén se comentou chegan moi tarde, a piques de comezar xa outubro, van a remolque total. O ano pasado viñeron no pleno do mes de xuño, pero parece que aquí o de copiar e pegar non lle sale ben. Durante o mandato do Partido Popular viñan nos meses de febreiro e marzo, e senón aí están as actas para poder comprobalas. E bueno, pues con vostedes, a verdade é que este ano máis tarde que nunca non se inmutan, dalles todo igual. Isto afecta moi negativamente para as entidades culturais da cidade. Quería preguntarlles, non sei se é vostede consciente do tempo que queda para desenrolar estas actividades e se se dan conta da altura do ano na que estamos. Axudas que foron decrecendo, por certo, tamén ano tras ano, e que agora sin tempo para que remate o ano. A verdade, señor Basterrechea, vostede dixo o ano pasado que tiña un compromiso para modificar estas bases co tecido asociativo da cidade, e que ese cambio era fundamental, pero claro, para iso hai que traballar, en fin, despois de 3 anos non se lle dá moi aló. Leolle textualmente o que decía a acta do ano pasado: o vindeiro ano pois xa virán con máis tempo melloradas, moi melloradas, co que falamos con todas as entidades culturais, deportivas e demais. Todas darán o visto bo e os parabéns. Eu pregúntome se fixo este traballo, se se reuneu con todas para consensuar entre todas estas bases. Pedímoslle, por tanto, que modifican estas bases en positivo, cumprindo así coa súa palabra, e así demostran o apoio a estas entidades que se ven, como digo, moi perxudicadas pola súa deixadez e o seu abandono. Nos, por coherencia con estas bases, imos votar a favor. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Basterrechea. Ben, en primer lugar, eu traballo, sí que é verdade, porque eu teño dedicación como vostede, entonces levo 3 años traballando no instituto e aquí, o sea que sí que traballo. Voluntario non sei se voluntario, hai 3 dedicacións aquí e aí creo que hai 5. Bueno, pois xa non. Aclárense. Sí ou non, últimamente o Partido Popular ten moitas desencontros internos, vamos a decir, non sei se Alejandro tiña unha, non o sei. Eu iba a contestar a eso, teño que contestar a señora Esterleira, que eu sí que é verdade que non sei moi ben onde se atopa. Supoño que di que se atopa na oposición, pero como non sei onde se atopa, non atopé cando pasé por todos os partidos políticos para explicarles que se aceptaba o que habíamos falado na comisión. Hai que señalar a oposición que fala dos convenios nominativos, que eu sepa, aprobamos os presupostos con esos convenios nominativos con o apoio da oposición. A oposición do BNG, do PSOE, non me acordo de Esterleira, lo digo con franqueza. Por lo tanto, esas subvencións nominativas contan con os parabéns da oposición, que agora mismo me vota en riba, por certo, un descenso en Esponaz, un descenso na Semana Santa, etcétera, etcétera. Está moi ben que se me diga que chegamos tarde para as subvencións, pero o 30 de decembro, señor Bruno Díaz, é máis tarde. É máis tarde como as últimas que presentou, porque ano seguinte se esqueceu de presentarlas. E se vamos con retraso, é porque tive que presentar eu con carácter retractivo unas de deportes de un ano que o concelleiro, en aquel momento, delegado de deportes, non foi quen de presentar. E eso retrasou todo o proceso. E claro que vamos con retraso, porque un proceso que iba moi xusto descarrilou. E dende aquel momento vamos todo o proceso con máis lentitude. O primeiro ano, 30 de decembro, vamos. Afortunadamente, e teño que contestar a señora Maica, ten carácter retroactivo, se poden xustificar actividades previas, ten carácter retroactivo, porque se non, 30 de decembro, sí que tiñamos que ter todos un fin de ano
potente, vamos a deixarlo aí, e o ano seguinte non houbo esas subvencións. Cando cheguei non había a posibilidad de sacarlas porque non había diñeiro e se había menguado a partida e todos sabemos que supón que non se pode engadir diñeiro. E, por lo tanto, tiven que conseguir o carácter retroactivo ao ano seguinte. Cuestión que non foi fácil con intervención e que cuestión que, como bien señala, e tento a razón, os medios humanos moi precarios que dispone o Concello, dificulta moitísima esa situación. Agradecer o voto positivo, parece ser que va a salir para diante, creo que é bo, en xeral, para as distintas entidades da cidade. Eu, a verdade, que non me lembro que votaba en su momento, pero teño que señalar que non me lembro, seguro que votaba en contra, son así. Eu votaba en contra por norma, é dicir, eu propoñía o Partido Popular, eu votaba en contra. É a diferenza, estamos así, é verdade, ten razón. Pero estas bases están fixadas de anteriormente porque se fixeron en conxunto con asociacións culturais no goberno anterior a vostedes. Eso é a realidade. Moitas grazas, señora Leira. Señora Guimar-Safré. Bueno, sin querer hacer leña de todas maneras, solo decirle que la política constructiva se basa en no votar en contra de algo, simplemente intentar aportar y demás, ¿no? No quería entrar efectivamente en el tema de los retrasos, porque sí es cierto que hubo una serie de retrasos justificados quizás por todas las circunstancias que aquí he explicado. Lo que sí también es cierto que un corta y pega se hace en 10 minutos y no hace falta tardar hasta septiembre para hacerlo, pero bueno, nada más. Gracias. Muchas gracias. Señor Rivas. Gracias, señor alcalde. Señor Basterrechea, acaba santo seguro. Hasta reproduce os argumentos do Partido Popular. Que se lle aprobamos os orzamentos, que lle aprobamos as subvencións nominativas. Santo, seguro, hasta o discurso reproduce. É vostede un neoliberal convencido. Avanzamos un pouco neste pleno municipal. Neste pleno xa non ven a decirnos que as vai a modificar nin profundamente nin someramente. Xa asume que a política de reparto de diñeiro que desenvolveu o Partido Popular ao longo do seu anterior mandato, e lembro eu vostede votaba en contra, é a que asume vostede ao longo de todo o seu mandato. Tanto é así que os criterios indefinidos que recollen estas bases nin os funcionarios e as funcionarias que deberían avalialos queren formar parte dese proceso, e é vostede o que pretende que os demais sexan os que fagan o traballo que nin os funcionarios nin as funcionarias queren facer polo feito de que son bases absolutamente indefinidas e que, por tanto, o reparto dun diñeiro que debería ser transparente, equitativo e plural se fai con absoluta discrecionalidade, como se levou facendo ao longo dos 4 anos anteriores, e que parece que agora vostede eso tampouco lle importa. En todo caso, insisto en que, ademais de que vostede manteña estas bases que aseguran un desprezo evidente e constante o que a lingua e a cultura galega, e que se evidencia nun reparto de porcentaxes a puntuar ínfimo, como lle explicaba na anterior intervención, confirman que a súa aposta sigue sendo firme. O diñeiro, mellor repartilo a dedo, que a política clientelar sempre nos pode dar algún fruto. Moitas grazas, señor Díaz. Señor Basterrechea, eu nin falei de retrasos, nin falei de subvencións nominativas, nin falei de nada. Entón, vostede dispara por elevación, porque eu precisamente o que dixen é que non ia falar de todo eso. Non vou volver a... Vostede ten unha posverdade que lle funciona moi ben, ou cree que lle funciona moi ben, o tempo dirá. Todo é culpa do que non se fixo durante o tempo que estivo o concelleiro anterior, e cando chegou vostede, pois conseguiu solucionarlo todo. Xa se ve que todo vai, vamos, como a seda. Eu discrepo desa construción real que ten feito, teño renunciado incluso, porque creo que os feitos van ser claros, e as entidades deportivas e culturais farán a súa valoración co tempo do que se ten mellorado durante todo o seu mandato, pero precisamente porque o que pretendo é que se mellore a situación deses clubes independentemente de quen goberne, e creo que o obxectivo o que de maneira obxectiva vai permitir agilizar o proceso ten que ver con esa justificación do xeito que propuxen antes e que vai recollido nas bases que vostedes mesmos levaron á Comisión Informativa de Participación. Por eso non fixen referencia nin a retrasos, nin a subvencións nominativas, nin a nada.
E ademais, cando fale, tente ser preciso nos datos, porque non é o mesmo a data da adjudicación, que vostede fai referencia de decembro, que non é a data da adjudicación, veremos cando se adjudican as subvencións que vostede convoca hoxe, o sea, trae hoxe a pleno, veremos cando quedan adjudicadas. Se quedan adjudicadas este ano, esperemos, como quedaron adjudicadas o ano pasado as subvencións de deportes, precisamente porque o Grupo Socialista, na comisión que se fai para a valoración, advertiu dun erro importante que seguramente, tendo en conta como iban de xustos os prazos, tería impedido adjudicar esas subvencións no prazo que tiñan establecido. Precisamente por eso, xa digo, sería moi sinxelo facer referencia aos retrasos que teñen as subvencións en convocarse. Este debate o tivemos xa no pleno do mes de maio, onde vostede votou a favor de traer esta subvención no mes de xuño e non as trouxo. E nós dixemos que seguramente non se ian a traer, e precisamente renunciamos a facer crítica política a esa cuestión, porque entendemos que o que estamos aquí é para mellorar a situación dunha maneira que isto quede fora da discusión política. E a única crítica que fixen dunha maneira moi suave, seguramente terei que elevar o tono, porque xa que formamos partes todos dunha mesma argumentación discursiva, pois entón aproveitaría e faría a crítica. O único que dixen é que seguramente sería convinte que as subvencións fosen revisadas, como vostede mesmo recoñeceu o ano pasado e como vostede mesmo reclamaba cando estaba na oposición. Pero seguramente se fai moi difícil discutir políticamente con quen non ten pudor de decir que é incoherente por natureza e que non ten poder en recoñecer que vota a favor do que votaba en contra, porque élo vale. E, polo tanto, é moi difícil facer argumentación política frente a ese impudor. Eu xa digo, a única proposta concreta que fago é que advirto de que a mellora que se ten introducido, da que non temos constancia escrita, non estamos seguros, a vista do que poñen as bases de execución do orzamento e a vista do que está recollido nas bases vixentes de subvencións deste Concello, que supoña unha mellora real para desatascar o pagamento aos clubes desta cidade, clubes e asociacións culturais, e o que instamos é que esas bases que se levaron á Comisión de Participación e que polo que parecía tiñan moita presa, que xa digo, insisto, porque además se malinformou a cidadanía, o Partido Socialista expresamente dixo que non pedía que se retirase desa comisión, porque precisamente conscientes da importancia para a mellora desta cuestión no Concello tiñamos renunciado a facer achegas para, independentemente da crítica, porque unha comisión non se tiña convocado en 6 meses e precisamente leva un punto non menor a debate, entendíamos que ese era o foro para debatirlo, pero precisamente entendendo que ese é o marco no que van mellorar a realidade das entidades que disfrutan subvencións, renunciamos a facer esa crítica. En todo caso, xa digo, contra quen non ten máis argumentación, que pode votar unha cousa contraria coa mesma dignidade e sen ningún tipo de autocrítica respecto do seu posicionamento anterior ou do seu posicionamento actual, porque vale o mesmo unha cousa que a contraria, pois claro, faise moi difícil debater políticamente. Eu non sei se a ideoloxía que vostede practica é a ideoloxía do disfraz, pois dependendo do momento disfrázome dunha cousa ou da contraria. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García Fraga. Non? Señor Basterrechea. Ben, eu quería en primer lugar señalar que como que non queren traballar os funcionarios e facer a valoración. O ano pasado hubo unha valoración de cultura, donde, por certo, presentou o goberno, donde, por certo, salían moi ben paradas moitas asociacións por feitos que tiñan que ver coa lingua e as actividades que desenrolaban. Pois do Concelleiro de Cultura, hubo de Cultura, Edition de Cultura, o Bloque Nacionalista Galego, non me lembro se foi o PSOE, bueno, nos rexeitaron esas bases e hubo unha proposta para que todas as forzas políticas presentasen outra valoración que fixo todo o mundo, se non lembro mal, menos o BNG. O sea, que os demás fixeron o esforzo de facer o traballo. O BNG non presentou ningún tipo de valoración. Debe ser, é verdade ou é mentira? É unha cacicada non facer valoracións. Unha cacicada é darle a oportunidade de valorar e que vostedes non valoren. Eso non me parece unha cacicada. O que parece é deixadez ou vagancia. Vamos, cada un saberá. Eu tamén sei cando se votan dentro dos repartos de locais, votamos a favor ou non según que asociación vaya ou non, ou cando é a dedo ou cando non. Eso é moi gracioso de decirlo. Mentira. Bueno, pois temos aquí, e non voy a deixar dar nomes, pero temos aquí abundantes mostras. E nada máis, grazas. Moitas grazas, sí.
Simplemente para clarificar, se fai referencia a esas comisións de valoración do ano pasado, o Grupo Socialista solicitou que se fixese esa valoración porque queríamos participar, e o Grupo Socialista sí que participou despois no momento desa valoración, para que non se confunda esa acusación que se fixo respecto a outros grupos. O Grupo Socialista foi consecuente co seu voto, despois participou nesa valoración que se fixo na que tiñan cabido os grupos. Efectivamente, ten toda a razón el señor Bruno Díaz en esto. Capatastas. Vamos a votar a proposta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. Pasamos ao punto número 9. Proposta de nomeamento de novos representantes municipais do Grupo Popular en 3 centros educativos e sustitución de los anteriores. Ben, se propón a Alejandro Padilla no IES Leixa, sustitución de Verónica Casal, a María Carmen García Fraga en sustitución de Susana Martínez Galdós no Juan de Lángara, e a Alejandro Padilla sustitución na Escola Oficial de Idiomas de José Manuel Rey. Votos a favor. Abstencións. Punto número 10. Proposta da aprobación das bases regulares do programa de subvencións a clubs e entidades deportivas municipales para o fomento do deporte del año 2018. Señor Estrechea. Voy a tratar de obviar o debate porque creo que xa se dio conxuntamente co anterior punto, pero si queremos empezamos. Señora Leira. Sí, ben, pois sí, é certo parte do que dixen que no anterior, o sea, no punto que relativo ás subvencións de cultura sería aplicable as subvencións estas de deportes. Para comezar moi brevemente, non, que tamén chegan agora no mes de setembro, cando no 2017 chegaron que eu saiba en xullo, e despois efectivamente dunha reforma destas bases, como xa dixen, a fondo, reforma e modificación que eu comparto. Nese sentido xa adianto que vou votar a favor. Pero, bueno, quero lembrarlle ao señor Concello de Cultura e ao Goberno Municipal que 125.000 euros para subvencións deste programa sistema de concorrencia competitiva e 750.000 euros para subvencións nominativas. A verdade é que unha cuestión moi de esquerdas, moi do seu partido, que parece ser que perdura no tempo con distintos nomes, e se me apura moi laica a cousa. Dende logo, presentar isto por 150.000 euros, 750.000 euros de subvencións nominativas, debería de darles para reflexionar, pero entendo que vostedes tanto lle ten o programa, tanto lles ten a ideoloxía, e o único que efectivamente é manter un sistema clientelar, e máis aínda agora que se achegan as eleccións municipais. Gracias. Señor Rodríguez Masafret. Simplemente para adelantar el voto a favor de este punto. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Pois, bueno, aquí os que non participamos das súas cacicadas porque somos uns vagos e unhas vagas, cando vostedes a cuestión é que, claro, o problema é que, claro, non chegan nin a ser capaces nin de defender as propostas que vostedes modifican. Xa pasou no anterior pleno que non modificaron as subvencións deportivas, non fixeron ningunha valoración das modificacións que facían desas subvencións, porque o explicaron despois claramente. Esas modificacións eran modificacións desenvolvidas polos funcionarios e funcionarias, e claro, aí se ve quen é o que... Pero sinceramente, ese debate que teñen vostedes sobre si trabajan ou non trabajan, que discuten constantemente co Partido Popular, creo que non é o lugar onde nos vai encontrar, non é evidente. Agora, se vostedes modifican unhas bases, se son capaces de establecer criterios obxectivos non interpretables que nin os funcionarios queren valorar, somos capaces de aprobarlle as subvencións e as propostas que nos traen, como fixemos no anterior pleno municipal, da mesma maneira que vamos a facer neste pleno municipal. As mesmas bases modificadas con criterios claros e
facilmente valorables e interpretables, con dúas liñas distintas de subvención, con límites económicos para esas subvencións, con 10.000 euros como máximo de subvención, co 40% de limitación das propostas que se fagan, onde se teñen en conta que haxa persoas con diversidade funcional que supoñan un incremento desas subvencións, onde exista a capacidade para establecer criterios de representatividade ou de participación cidadá e de dinamización sociocomunitaria, tal e como se establecen en estas bases con criterios obxectivos, podemos chegar a elaborar unhas bases que podamos compartir todos e todas. Se o que pretenden é seguir desenvolvendo os mesmos criterios que facía o Partido Popular, pois, obviamente, non. Que acontece? Que, claro, se antes a diferenza nas de cultura era sustancial e supoñía que vostedes gastaban o dobre de diñeiro en repartir diñeiro a dedo aos seus compañeros e compañeras de viaxe para que os poidan beatificar, aquí acontece que a diferencia xa é astronómica. 125.000 euros para os de concorrencia e 750.000 para as nominativas. 750.000 para as nominativas, das cales hai dúas subvencións directas ao Racing de Ferrol. Dúas directas, por conceptos equivalentes, e é que poñan Ferrol na súa camiseta, tal e como vostedes aprobaron neste pleno municipal, pero non para 2018, sino para 2016 e para 2017. 90 e pico mil euros para o Racing de Ferrol, ademais dos 35.000, ademais do diñeiro que lle dan á fundación, e creo que lle dan 1.500 euros ao deporte de base. Este é un criterio obxectivo, claro, contundente. Non teñen ningún pudor en repartir 750.000 euros a dedo e 125.000 euros en concorrencia competitiva. Claro, con esta percepción máis xeral de a que destinan o diñeiro que vostedes teñen en deportes, se entende por que non lles causa ningún problema establecer criterios obxectivos para as de concorrencia competitiva cando a parte importante do pastel a van a seguir repartindo a dedo. Todo ten explicación. Moitas gracias por a explicación. Señor Díaz. Ben, simplemente reiterar a argumentación feita anteriormente con maior intensidade no que ten que ver co ámbito deportivo, que ese embudo que se produce ten unhas consecuencias moito máis negativas no ámbito deportivo pola maior cantidade de entidades afectadas e pola maior precariedade dos recursos humanos neste ámbito no Concello, precariedade que se ten acentuado neste tempo porque os recursos menguantes derivados de xubilacións non están sendo resoltos por quen goberna, e así o teñen manifestado os propios representantes do persoal do Concello, e xa advertimos hai tempo que no ámbito, todos éramos conscientes, que no ámbito de deportes as consecuencias podían ser especialmente importantes, tendo en conta a idade dos traballadores que existían adscritos a este ámbito, que é certo que non teñen que ver particularmente co ámbito administrativo no que se sustancian as subvencións, pero que, pois, obviamente dificulta o traballo nunha área na que, como se ten manifestado moitas veces, e que concordo porque era unha argumentación que eu tamén mantiña, estamos nunha cidade que ten unha saúde deportiva moi importante, seguramente por riba, por moitas características socioeconómicas, por riba da súa dimensión socioeconómica actual, pero precisamente por esa importancia cualitativa cuantitativa que ten o deporte na nosa cidade, pois é especialmente importante buscar solucións que permitan darlle resposta. Unha ten que ver, como dixemos antes, coas bases xerais de subvencións, a modificación das bases de subvención, pero tamén ten que ver con dar resposta estrutural aos problemas que existe no ámbito deportivo no Concello e non poñer parches que non mudan nada a situación de fondo. Moitas gracias. Moitas grazas. Señora Martínez Galdós. Bueno, buenas noches a todos y a todas. Antes de nada, vaya por delante nuestra intención de voto. Vamos a votar por coherencia, de forma favorable, a la aprobación de estas bases, de estas subvenciones de concurrencia competitiva. Dicho esto, quiero aprovechar que se traigan a pleno un punto de deportes, lo cual es necesario, pero más que necesario es sorprendente que se traiga un punto de deportes a este pleno municipal.
Como también nos sorprendemos cuando se convoca una comisión de cultura, educación, turismo, deportes y fiestas, porque lo que debería ser la regla general realmente es una excepción. Entonces, como he dicho, quiero aprovechar que se traiga un punto de deportes a pleno para tratar muy brevemente, porque yo creo que hoy aquí hemos hablado de todo y lo importante que todo lo que se habla aquí es que llegue a buen puerto, que eso sería lo importante. Como han manifestado ya mis compañeros previamente, se traen muy tarde estas subvenciones de concurrencia competitiva. Tenían que haberse traído febrero, marzo, abril. Siempre hay que pensar en los clubs. Los únicos perjudicados si se traen las subvenciones tan tarde son los clubs. Es una demanda histórica que se traigan cuanto antes. Señor Bastarrechea, si usted hubiese cambiado lo que era el contenido de las subvenciones de concurrencia competitiva, podría entender que se traigan tan tarde, pero realmente está haciendo lo mismo. Ni siquiera en 3 años y pico han cambiado la cuantía. 125.000 euros hace 3 años, 125.000 euros ahora, después de todo lo que habían prometido que iban a hacer con el tema de subvenciones. Iban a desaparecer las nominativas, iba a ir todo por vía de concurrencia. La verdad es que no se ha cambiado nada en absoluto. Ya digo, por lo menos podían haber cambiado la cuantía. ¿Para qué? Para apoyar al deporte base tan importante en nuestra ciudad. Estamos hablando de la aprobación de las bases de concurrencia competitiva del año 2018. Pero tenemos que recordarnos qué sucede con las bases de concurrencia competitiva del año 2017. Lo cierto es que solo se han pagado 2 subvenciones del año 2017. Creo que hay otras 5 más en tesorería o en intervención, pero realmente en la mañana de hoy solo había abonadas 2 convenios de concurrencia competitiva del año anterior. La verdad, tengo que decir que me pregunto, ¿qué puede suceder si no se pagan las subvenciones del año pasado? No se va a volver a poder incorporar remanentes. Si no se pagan a tiempo, ese dinero se va a perder. Los perjudicados vuelven a ser nuevamente los clubs de nuestra ciudad. La verdad, también tengo que decir, y yo creo que eso le va a tranquilizar al señor Bastarrechea, aunque lo veo por coherencia, lo veo tranquilo, que el próximo año a usted no le va a importar este tema. Porque si estamos hablando de septiembre del 2019, probablemente usted ya no sea el concejal de deportes. Va a ser. Yo, vamos, lo digo por el bien de él y por el bien del deporte. Otro tema que quiero aprovechar, dado que nunca se traen temas de deportes a este pleno, ya se nombraron los convenios nominativos. Estamos en septiembre. No se ha firmado ni un solo convenio nominativo del año 2018. Creo que hay 5 redactados, me parece que hay 5 redactados, pero no se ha firmado ni el primero. ¿Va a haber tiempo? ¿Se van a firmar antes de que finalice este ejercicio? Si no es así, también vamos a perder el dinero. Las consecuencias para los clubs sí que van a ser muy graves. En conclusión, porque no me quiero extender, existe un vacío importante en la Concejalía de Deportes. Yo creo que es una concejalía que no tiene cabeza. Y no me refiero que no tenga cabeza el concejal de Deportes, pero no existe gestión. Y no lo digo yo, lo dicen los clubs. Hace unos días hubo una rueda de prensa de un club importante de esta ciudad, habló su presidente y habló el entrenador y dijo que sí, que para las fotos servían tanto el alcalde como el concejal de Deportes, pero de gestión cero. Quiero hacer mías las palabras de ese club tan importante para la ciudad. ¿Cómo actúa el concejal de Deportes? Y lo digo por lo que ha sucedido a lo largo de estos 2 años que es concejal de Deportes. Actúa cuando sucede algo. Cuando sucede algo, y bien porque se lo dice la oposición probablemente en rueda de prensa porque no hay comisiones, o cuando algún club de la ciudad también manifiesta su queja. Sucede algo y actúa de forma no inmediata. Intenta solucionar el problema, hay carreras por los pasillos, hay tirones de pelo y al final, bueno, pues puede que se solucione. Ejemplo de ello es que hoy creo que hubo una junta extraordinaria, una junta de gobierno extraordinaria. ¿Para qué? Para tratar un tema que se trae hoy una moción. Primero hay demandas en prensa, traemos una moción y entonces se convoca una junta de gobierno extraordinaria. Como he dicho, actúan una vez que se les demanda y sobre todo cuando se demanda públicamente. Y como dije que no me quería extender mucho, ya he acabado. Muy bien. Antes de darle
a palabra ao señor Basterrechea, únicamente instará unha reflexión colectiva que tratemos de abreviar as intervencións, que quedan 2 puntos de debate e hai 3 mocións nas que vai intervir xente que veo a este pleno, que levan aquí en 7 da tarde, así que tratemos todos de ser máis concisos nas intervencións. Gracias. Ben, moi rapidamente, eu a verdade é que non teño moita idea se en setembro do ano que ven vai a ter interés nestas cosas, tampouco teño moi claro que vostede vai a ter interés, o digo con franqueza, non o sei, que a día de hoxe o Partido Popular é un gran misterio para min. Dito iso, pues ao mellor, sí, sempre hemos tido esa virtude para o bo e para o malo. Dito iso, algunos de sus equipos que se queixan ten o doble de subvención que con vostede, de 44.000 euros pasado a 90.000 euros, que di nominativos das que di que se queixan ten o doble de subvención da que di vostede. Presumo, volvo a decir, porque eu o que non presumo é de falar do Racing cando foi o goberno do alcalde do BNG o que comprou as acciones do Racing. Gran negocio, por certo, donde hemos perdido de todo 1 millón de euros, pero eu quero lembrar que as accións que o Concello se fixo con Racing sendo alcalde o señor Xaime Bello, si non me equivoco, igual estoy equivocado. E tamén teño que decir que en ese partido donde cambiamos de nome pero somos camaleónicos e sempre somos os mismos, foi vostede, señora Ester Leida, candidata dentro desas listas. Se ve que non engañamos ben e non supo ver que sempre era el mismo partido. Dito iso, teño que señalar que, e volviendo atrás, e estamos con lo de las motivos obxectivos e subxectivos, que afortunadamente eu veño dese mundo, en cultura hai motivos subxectivos, porque se non hubiera motivos subxectivos en cultura, ao mellor estamos falando de matemáticas ou ciencias exactas, pero dende logo eu creo que para eso están as comisións, para valorar os motivos obxectivos e os motivos subxectivos. Ben, vamos a facer unha segunda volta breve. Quen quera intervir? Señora Leira. Señor Rivas, que seguirá tomando notas. Sí, bueno, as notas que vostedes nos deixan no aire, como lágrimas en la lluvia. Teño barba, pero non me chamo... Consiste en ver películas, tampouco para tanto. Teño, sí, pois un pouco, algo deso teño, sí. E eu tamén teño barba, pero non me chamo Xaime, nin me apellido Bello. O que si teño claro é que si eso foi un erro, mercar esas accións, o que foi un segundo erro foi pretender vendelas para mediante convenios nominativos que lle saíra gratis o que adquiriu. E ese é un mérito exclusivamente seu, señor Basterrechea. O diñeiro que vostedes recuperaron, supostamente, vendendo as accións do Racing, e o volveron a entregar a través dos convenios que vostedes aprobaron para o ano 2016 o ano 2017, que se lle engadimos o que pretenden entregarlle neste ano 2018, dá superávit. Un magnífico negocio para o novo socio privado do Racing de Ferrol e, obviamente, moi mal negocio para os veciños e veciñas desta cidade. Ese foi a súa grande aportación ao Racing de Ferrol no seu mandato. Bueno, tamén duplicar conceptos nos convenios que vostedes asignan. Lle pagan 2 veces para que poña Ferrol nas súas camisetas. Non sei se é por diante ou por detrás. Se cadra que se é por un lado ou polo outro ten implicacións diferentes. E esta é a realidade respecto da xestión do Racing de Ferrol. O feito é que todo iso vai sumando e que vostede ademais chegue aquí a este pleno municipal e presuma de non só reproducir o mesmo diñeiro que lle daba un clube ao Partido Popular, que eran 40.000 euros, senón non duplicalo, senón superar esa duplicidade, pois evidencia e queda claro cales son os seus criterios para repartir o diñeiro público. Se non pasa nada, únicamente teñen que vostedes asumir o que son e defenderse como poidan, que falta lles fará. Moitas grazas, señor Díaz. Moi brevemente, non é o
obxecto os convenios nominativos deste punto, ni as subvencións nominativas, pero simplemente para precisar, porque esa referencia a un clube que ten máis do dobre que tiña, é certo, pero vamos a coincidir todos en que ese clube está a día de hoxe nunha división que non estaba cando tiña a subvención inferior, e polo tanto a lógica que hai detrás dos convenios nominativos, das subvencións nominativas, que se pode criticar, etc., pero a lógica é que recibe máis cartos porque está en división de honra cando antes estaba na división inferior, e polo tanto actualizou o convenio pois a esa nova realidade, simplemente para precisar esa cuestión. Moitas grazas. Señor Basterrechea, brevemente, por favor. Muy brevemente, acabou mal el que vía chuvia. Evidentemente, a mí eu digo aquí que sou incoherente porque ás veces realizo ou podo ter actitudes diferentes ao pasado, pero me parece que por lo menos teño a coherencia de recoñecer mi incoherencia, porque cada vez que se fala do BNG parece que aquí hai un truco de magia e dende aquel entonces non ten nada que ver co BNG. Hai un BNG antes e despois, antes AC, DC, un BNG ponte das pías, fora das pías, etcétera, etcétera. Hai un BNG sorprendente, un BNG que nos sorprende cada día, que asume cousas que fixo e asume cousas que non fixo. Un moi mal negocio, moi mal negocio, moi mal negocio. Xa o digo. Nada máis, creo que vamos a salir adiante esta subvención, polo tanto, perdón, esta convocatoria, e polo tanto agradecer o voto a favor. Moi ben, votos a favor da proposta? Discusión. Punto número 11. Proposta de aprobación definitiva e estudio de detalle para a adaptación e mellora dos edificios administrativos da Autoridade Portuaria en Ferrol e Cebrián, documento chegado pola Autoridade Portuaria en las parcelas de Alta. Señora Fernández Lemos, un momento, por favor. Hola, boa noite. Bueno, traemos o seu estudio de detalle para a ampliación da Autoridade Portuaria co edificio, antigo edificio da Comandancia. Isto é o resultado dun concurso de proxectos xa de hace máis de 10 anos e que necesita unha reordenación porque se supón a unión dos dous edificios para ampliar as instalacións da Autoridade Portuaria en planta baixa e semisótano, unha reordenación de volúmenes, mellora da accesibilidade e eliminación de elementos descontextualizados. O estudio de detalle ten todos os informes preceptivos e levamos o acordo de aprobación, a publicación no DOGA, inscripción no Rexistro de Planeamento de Galicia e posteriormente, evidentemente, publicalo no BOP. Moitas grazas. Señora Leira. Señor Rivas. Señor Costolla. Sí, simplemente, bueno, manifestar o noso voto favorable e solicitar que cando menos esta mellora que se vai facer, que non é dependente do Concello, pois por parte do Concello se someta a máxima celeridade posible os trámites que implica para que se poda levar a cabo a máxima prontitude posible. Moitas gracias. Moitas grazas. Polo Grupo Popular, señora Neiros. Sí, nada, señor alcalde, simplemente muy brevemente unirme a la solicitud del señor Costoya en cuanto a los trámites, ya que creo que quedan pocos, una inscripción y demás, que se le dé esa celeridad para que también la ejecución pueda ser cuanto antes, nada más. Bien, sometemos a proposta a votación. Votos a favor. Abstencións. 3 abstencións, o está a favor. Punto número 12. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende o 21 de agosto ao 17 de setembro de 2018. Punto número 13. Proposta de aprobación inicial do Regulamento do Consello Sectorial de Igualdade e a Muller. Señor Ruiz. Bueno, pois boa noite a todas e a todos. Hoxe traemos un traballo que, bueno, hai que recoñecer que non solamente é do goberno, de todas as asociacións de mulleres, todas as mulleres a título individual que levan tempo traballando nel. En ese sentido, pois xa hai, bueno, alrededor de 9 meses comezamos
a unir esas achegas que fixeron todas as asociacións no ámbito da igualdade para darlle forma e sacar un regulamento para traer esta proposta da aprobación dun Consello Sectorial de Igualdade en Muller. Este órgano pois é un órgano participativo, un órgano que pretende dar valor a todas as asociacións feministas, a todas as asociacións que traballan pola diversidade e pola igualdade de oportunidades. Nese sentido, pois, hoxe nos comprace poder traer a pleno esta proposta que, como digo, ten moito traballo e bebe dende que se crearon estes consellos sen ter un regulamento aínda no pleno, pero que sí que funcionan dende hai moitos anos de facto, eso hai que recoñecelo, como xa dende a época de Fernando Miramontes, logo houbo séculos máis escuros, pero se retomaron tamén co concelleiro de Participación Cidadá Javier Galán e co concelleiro Xulio tamén do BNG. Nese sentido, recoñecer todo o traballo de concelleiros anteriores que promoveron este consello no tempo, e hoxe por fin lle damos un valor plenario, un valor que agardo que saia coa unanimidade de todos os grupos políticos e por suposto que se levou a Comisión de Benestar Social, se abriu para achegas dos grupos, tamén no propio Consello todas as asociacións o valoraron, se deu tempo para volver a leválo a Comisión e os grupos participan tamén dese Consello e puderon tamén facer as súas valoracións ali mesmo. Entón, sen máis, pedir o voto favorable para poder seguir traballando na participación do ámbito de igualdade, poder escoitar todas as propostas, consultas e todo o asesoramento ás asociacións de mulleres que ao final son as que teñen contacto directo coa cidadanía e coa loita feminista, así que moitas grazas. Moitas grazas, señora Ruiz. Señora Leira, por favor. Sí, únicamente anunciar o meu voto a favor, grazas. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafret, por favor. Tamén anunciar nuestro voto a favor. Moitas grazas tamén. Polo BNG, señor Rivas. Nada, que sí, que estamos a favor. Moitas grazas. Señora Beatriz Esteve, por favor. Sí, xa anunciamos no Consello da Muller o noso voto a favor en coherencia ca posición que ten mantido sempre o Partido Socialista. De feito, este regulamento que, como ben decía a concelleira, é fruto do traballo de todas as asociacións de mulleres de Ferrol e de un traballo de anos que xa comenzamos ao comenzo do mandato, que tiven a sorte de comenzar como concelleira de muller, pero simplemente presidindo un Consello da Muller hiperactivo, do que creo que debemos estar orgullosas e orgullosos nesta cidade, porque é inmensamente proactivo e xenerador de iniciativas feministas para a cidade, e que a verdade é que foi obxeto de numerosísimas aportacións e debates, casi por renglóns, casi por liñas, fruto de intercambio de correos electrónicos continuos e debates moi profundos sobre o que querían decir cada unha das palabras, porque a linguaxe é importante, como a presencia feminina exclusiva, as excepcións dos homes ou naqueles casos que se contemplan excepcionalmente no propio regulamento, porque se trata dun regulamento en femenino para facer política en femenino, e por lo tanto, obviamente, agradecendo o traballo e esforzo, como tamén decía a concelleira de Muller, de todo o tejido feminista e femenino desta cidade, así como quenes nos precederon. Efectivamente, existiron homes precedentes neste Concello. Quero lembrar a Enrique Barrera, declararme fan do meu compañeiro, como o primeiro que trouxe o Consello nesta cidade, pero do mesmo xeito que me declarou fan, alégrome moitísimo que agora o Consello da Muller
esté constituído casi exclusivamente por mulleres, símbolo do empoderamento femenino e da construción en femenino desta cidade de propostas da muller. Por lo tanto, o Partido Socialista votará a favor e se alegra de que se traiga este pleno. Muchas gracias, señor Estallo. Gracias, señor alcalde. Simplemente anunciar el voto favorable. Muy bien. Señor Ruiz. Simplemente para pechar, pois agradecer o voto unánime e favorable e, bueno, como se dicía, pois para mí tamén é unha honra presidir este Consello e, por suposto, ter en conta todas as achegas de diversidade e igualdade no Concello de Ferrol e poñer o feminismo no centro. Muchas gracias. Pues votos a favor de este punto número 13. Unanimidade. Bien, antes de pasar a las mocións, como é costume neste pleno, por respeto ás persoas que levan aquí esperando un bo rato, anticiparemos as mocións que teñen intervención solicitada, que neste caso son a 14, 16 e 19, a primeira sobre o Bertón, a segunda sobre a entidade de apoio a entidade querendo, e a última para a implantación de semente productiva na ría de Ferrol, da Cofradía de Mariscadores de Ferrol. Comezamos entón con a intervención solicitada en relación con a moción número 14 sobre o Bertón. Damos a palabra a Antonio García Barreiro. Hola, buenas noches, me presento, soy Antonio García. Vengo... Nada, en primer lugar quisiera agradecer a Iván y a Roberto la colaboración de estar aquí para poder estar aquí hoy y poner en manifiesto la situación que llevamos viviendo estos últimos años las personas que vivimos en el Bertón sin tener respuesta alguna del Concello, que se supone que nos representa a todas y a todos. Hace mucho tiempo que los vecinos del Bertón teníamos ganas de poder manifestar el malestar que vivimos todos los días. Para comenzar, queríamos pedirle a nuestro alcalde que nos explique en qué consiste un mantenimiento justo y necesario para nuestro barrio. Como ha dicho usted textualmente el otro día, luego de la rueda de prensa, porque parece que si nosotros no nos pronunciamos para este concello no existimos. Para usted, alcalde, ¿es justo que tengamos que venir al pleno a solicitar los mantenimientos básicos que goza cualquier zona de Ferrol, como el barrio de la Magdalena? Para usted, ¿le parece justo que no podamos acceder a los parques infantiles con nuestros hijos porque están llenos de maleza y las ratas campan a sus anchas en estos parques infantiles? Son tan grandes que las confundimos con gatos. ¿Le parece justo que los servicios de limpieza sean inexistentes en nuestro barrio? Nunca se les ve por el Bertón. Teniendo que ser nosotros los que asumamos la responsabilidad, escoba en mano, y seamos nosotros los que tengamos que limpiar nuestras aceras, pagando impuestos como los demás, claro. Yo le pregunto a usted, alcalde, ¿tiene que barrer su acera? ¿Recoger los plásticos delante de su casa? ¿Usted tiene que cortar la hierba que nace a 1 metro en la acera? ¿Le parece justo que la maleza crezca 2 metros de alto delante de su casa? Y ahora le voy a hablar de las necesidades reales de nuestro barrio. Es necesario que se limpie y se limpie bien todas las zonas del barrio del Bertón, de una forma constante y que tanto el Ayuntamiento como la Xunta se ponga de acuerdo para que el mantenimiento de las zonas sea por igual. Pero además de estas zonas del Bertón, hay algunas parcelas que han sido afectadas por el proceso de urbanización, donde al propietario se le derribó la vivienda, pero parte de la parcela afectada por el proceso quedó en su propiedad aún. Estas parcelas, que son casi inservibles, no se puede edificar, no se puede hacer nada. Estas parcelas están totalmente olvidadas, llenas de maleza. Estoy hablando de maleza de más de 3 metros, mezclada con vertidos incontrolados de basura. Ya hemos llamado al Concello en varias ocasiones, pero como dicen que este terreno es privado, no pueden actuar, y esa es la respuesta. Estamos hartos
de que estas zonas se corten. Bueno, hablando de estas zonas, de estas parcelas, son fincas que se encuentran en la calle Barbeito y en la calle Bertón, que ahí se tiraron unas casas, bien, y esas parcelas que quedaron limitadas en trozos pequeños, pues eso está fatal, está fatal. Estamos hartos de que las zonas se corten y otras queden un año o más con maleza, y cuando se cortan, estamos hartos de que las zonas se corten y otras queden un año o más con la maleza, y cuando se cortan las que le pertenece al ayuntamiento, las otras ya no valen para ver. Es necesario que se recoja la basura de una forma constante. Es necesario que se limpie el parque de perros. Es necesario recoger los árboles rotos tirados en las aceras y reponerlos por unos nuevos. En otras zonas del concello cae un árbol en la acera y queda un año allí tirado. No estoy hablando de uno, como es un caso, que no es un caso aislado. Es que hay más de una docena y creo que me quedo corto. Es que nos damos cuenta que en el barrio del Bertón vale todo. Queremos que cuide la masa arbórea plantada, como en otras zonas de Ferrol. Es necesario cambiar el sentido de circulación de una calle para poder acceder a la calle nueva de Caranza desde nuestro barrio. Ya no solo estamos olvidados, sino que también estamos incomunicados y aislados. Es necesario limpiar la trinchera y cortar los pinos que cuando nos demos cuenta van a caer en la carretera. Lleva la maleza más de 8 años sin cortar, porque cortar no es plomar. Plomar se ploma un seto o se ploma un árbol porque colinda con el vecino. No se puede llegar y la maleza, cuando ya tiene 3 metros, vamos a llegar y la plomamos porque así no se ve en la carretera, no se ve, no, pero está ahí aún. No sé si se fijan en la trinchera, pero yo me fijo todos los días y meten miedo. Al igual que cuando vienen a cortar la hierba de las rotondas de la Nicasio Pérez, no vienen a limpiarlas casi nunca, y cuando se acuerdan de limpiarla, solo el perímetro, un metro hacia adentro, dejando todo el interior con maleza de más de 1 metro. No entendemos esta forma de hacer las cosas. De la calle nueva a la Nicasio Pérez, en general, parece que no haya quien gobierne en la zona. Resumiendo, es dejar la zona del barrio del Bertón en una zona habitable. Y esto es una obligación del concello, que ha convertido el barrio del Bertón en una zona marginal. Estamos hartos de ser ciudadanos de tercera, cuando pagamos impuestos como todos los demás en este ayuntamiento. Es una vergüenza que tengamos que venir a un pleno para exigir necesidades básicas de cualquier otro barrio. Lo que no puede ser es que Ferrol, teniendo carencias de zonas verdes y teniendo un barrio del Bertón aquí al lado y siendo una zona accesible, que la gente no puede disfrutar del barrio porque da pena. Entrar aquí es como entrar en una selva. No sé cómo no se dan cuenta. Cuando usted nos habla de justo y necesario, creo que no estamos hablando de lo mismo. Que usted hable de justo y necesario a los vecinos del Bertón nos está insultando a la cara, luego de estos años de olvido y negación. Quisiera recordar a los aquí presentes que cuando comenzó el proceso de urbanización de nuestro barrio se realizó una gran inversión y se hizo del Bertón el segundo pulmón de Ferrol. Se creó una gran infraestructura de 1.300 viviendas, además de las zonas verdes, con césped, jardín, zonas arboladas. Sabemos que por los tiempos que vivimos, 1.300 viviendas no se pueden construir, pero sí, y es de sentido común, que creemos que Ferrol se puede aprovechar de esta situación y optimizar y mantener la zona verde para disfrute de todas y todos, siendo esta zona una zona de fácil acceso y con aparcamiento. Asimismo, al mismo tiempo, preservar la inversión hecha con el dinero de todas y todos los contribuyentes. Ustedes tienen que velar por la prosperidad de este concello, no echar a la gente fuera, que es lo que tenemos ganas de hacer los vecinos de este barrio. Irnos de aquí, porque es una vergüenza vivir en estas condiciones. Además, hacer un plan de limpieza urgente de nuestras zonas. Queremos que se incluya la zona del Bertón dentro del mapa de Ferrol, como los demás jardines y zonas de campo. Bueno, ustedes ya me entienden. Que no tengamos que acudir de nuevo al pleno para poder
tener las mismas condiciones de habitabilidad que cualquier otro vecino de Ferrol. Que usted apueste también por nuestra zona y dé un paso adelante. Queremos soluciones ya y queremos que este pleno se comprometa hoy con nuestro barrio para hacer un contrato de limpieza continua en el Bertón. Que se apoye esta propuesta, que la decidimos todos, que solicitamos que los vecinos los vecinos del barrio, por todo lo que ya hemos explicado, apoyados por el BNG, no nos vamos a parar hasta conseguirlo. Queremos que se dé un paso adelante y, lo más importante, que el compromiso no sean palabras, sino que se materialicen las propuestas. Y aportando una idea, por ejemplo, la memorial Adolfo Ros, por ejemplo. Yo no sé por qué no sale de Ferrol. Podría salir del Bertón si estuviera atendido. Era un paso más, era un decir. A ver, Adolfo Ros era de Ferrol. ¿Por qué tiene que ser Narón? ¿Por qué tenemos que ir por qué dejamos escapar las oportunidades? ¿Por qué tenemos que salir a hacer una media maratón en medio de un centro comercial, teniendo este campo en el Bertón? Que, a ver, como este evento es un ejemplo, se podrían hacer muchos más y hacer crecer la ciudad. Muchas gracias, Antonio. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Eu, en primeiro lugar, agradecer a Antonio e a todos os veciños e veciñas que o acompañan hoxe aquí por estar a estas horas no pleno municipal e ademais por facer unha intervención creo que tan clara e contundente sobre cal é a situación que levan padecendo xa non este ano, sino durante moitísimos anos. O certo é que hoxe vostedes convocaron unha xunta de goberno extraordinaria para licitar as obras do Parque de Amalata. É unha pena que non aproveitaran esa xunta de goberno extraordinaria para incluir o contrato da limpeza do Bertón, independentemente do contrato xeral. Ese contrato que vostede di que xa teñen todo listo e todo preparado, é unha pena que non aproveitaran esa xunta de goberno extraordinaria para poder aprobalo en esa reunión que tiveron hoxe. Isto aclara tamén cales son as súas prioridades e cales son os seus obxectivos preferenciais. Os do Bloque Nacionalista Galego son outros, a pesar de que as declaracións que levan feito vostedes ao longo non só dos últimos meses nin dos últimos días, sino dos últimos anos ao respecto da limpeza dos espazos públicos do Bertón, aclaran moitas cousas sobre cales son os obxectivos que pretenden. Decía vostede, señor alcalde, o 7 de xullo de 2018 que ese contrato urxente era inminente e que o contrato da limpeza xeral de todo o ámbito do Concello tamén, o prego de condicións dese contrato. Decía o 17 de xullo, é dicir, 6 meses con retraso respecto ao contrato xeral e un ano de retraso con respecto a un suposto contrato urxente. Era tamén inminente para o señor Vitoria, responsable de servizos, unha semana antes, 11 de xullo de 2018. Decía nunha comisión que está pendente a contratación un arranxo provisional até o novo contrato de xardíns. Referíase a situación do Bertón a unha pregunta de o meu compañeiro Roberto. En agosto de 2017 decía o señor Vitoria tamén a unha pregunta do señor Roberto Montero que se estaba a facer algo no Bertón e vostedes decían que sí, cando era obvio que non se estaba a facer nada, pero que o mellor era o que decía vostede en 2017
hai xusto un ano, o 27 de setembro de 2017. Decía o señor Victoria que non podía facer un contrato menor mentres non tivese iniciado o contrato maior. Isto decía nunha comisión de urbanismo. Algo que é evidente que é rotundamente falso. Co cal, o que nos teremos que preguntar é de que vai todo isto. A que veñen estas declaracións, a que veñen este tipo de afirmacións e que obxectivo perseguen. Porque a realidade é que mentres puderon vostedes dar continuidade ao contrato precario que o Partido Popular desenvolveu no seu mandato, fixeron uso del. E agora que non poden, o que nos propoñen é un contrato similar, nunhas condicións equivalentes. Bueno, nos propoñen, nos achegan uns pregos de condicións nas que non incorporan nin durante canto tempo queren facer esa concesión, nin por canto importe económico, nin por canto diñeiro queren facer esa concesión. O que sí teñen claro é que será a empresa a que faga o inventario das propiedades municipais que estarán sometidas a ese contrato. É dicir, o principal problema que teñen estes contratos, que é que se fan fundamentalmente en base aos metros cuadrados de limpeza e que a concesionaria ten que asumir, vostedes o siguen a reproducir. E non só seguen a reproducir do mesmo modo que o facía o Partido Popular, sino que establecen o criterio de que sexa a empresa adxudicataria quen faga o inventario dos bens que este Concello vai a someter a concesionaria que vostedes lle queren adxudicar un contrato que non sabemos por canto diñeiro nin por canto tempo. Reproducindo o mesmo modelo, un modelo que ten como gasto principal o gasto de personal. Pero eso a vostedes tampouco lles preocupa. O principal gasto deste contrato son os salarios dos traballadores e das traballadoras. Pero claro, a vostedes non se lle pasa pola cabeza que poidamos facer unha xestión directa dun servizo que se facera de maneira directa estaría desvinculado de se hai máis metros ou menos metros. E a situación que teñen os veciños e veciñas do Bertón non a estaríamos a vivir, e menos eles non a estarían a vivir ano tras ano como está a acontecer en este Concello. E a cuestión é que, como ben dixo Antonio, a xente está farta. E no Bertón, máis. Porque no Bertón, ademais desta situación da falla de limpeza dos espazos verdes, tiveron que soportar que no anterior mandato o proxecto, o magnífico proxecto de urbanización se fixera con enganos, se fixera con retrasos e con problemas que provocaron que eses veciños e esas veciñas tuveran que sair á rúa, manifestarse, sair públicamente a decir que bastaba xa. E despois de facer todo ese esforzo para que lle urbanizaran unhas rúas, a famosa Y do Bertón, que pasaron invernos que era aquelo intransitable e que era imposible vivir en ese ámbito da cidade e non considerar que non tiñan nada que ver co Concello de Ferrol, despois de todo iso se atopan na situación de que a limpeza que lle corresponde ao Concello de Ferrol e a limpeza que lle corresponde á Xunta de Galiza se fai a medias, se fai cando se fai e se fai si se lle exixe, porque o feito é que a Xunta de Galiza limpa cando se lle pide, máis ben que cando se lle exixe. Tampouco ten ningún interese en asumir a responsabilidade que ten sobre as propiedades que son súas e asumir ese servizo, pero que vostedes tampouco. Nos asumimos que o seu modelo consiste en reproducir o anterior contrato do Partido Popular, reproducir o mesmo esquema. Renunciamos a que pretendan vostedes efectivizar un sistema, un modelo de xestión do servizo de limpeza alternativo, pero o que é obvio e o que lle estamos a exixir hoxe aquí é que asuman os mínimos que deberían contemplar para ámbitos como a zona do Bertón e que o fagan xa. E como levamos anos e anos soportando esta situación e sin que vostedes fagan nada máis que anuncios, rodas de prensa e declaracións nas comisións informativas que, como antes expliquei, ademais son rotundamente falsos, lle propoñemos a unha alternativa clara e sinxela. A famosa nova lei de contratos ten a posibilidade de desenvolver un contrato super simplificado no que
se reducen os tempos para que as adjudicatarias poidan acceder a este servizo. Límite económico de 35.000 euros, a mesa de contratación é potestativa se vostedes a queren desenvolver ou non, e permitiría sacar adiante este contrato en 2 semanas, se vostedes o quixeran facer. E como decía ao principio da miña intervención, foi unha pena que non o incluíran na reunión que esta mañá tiveron para poder licitar o parqué do pabillón de Amalata. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Leira. Sí. Bueno, eu en primeiro lugar agradecerlle a Antonio que hiciera a súa intervención. Despois da súa intervención, pois eu creo que pouco máis hai que dicir. Eu estes días, normalmente, pois vou dar voltas por distintas zonas da cidade, e estes días, hai 2 días, ou así, pois estaba na zona do Bertón, e se xa o vira hai tempo, volvín a ver a situación, que temos ali. Entón, que máis decir sobre eso? Pois o único que hai que decir é que hai un goberno municipal que tanto lle ten a zona do Bertón, outras tamén, pero en concreto, xa que falamos hoxe, a zona do Bertón tanto lle ten. Entón, como tanto lle ten, pois hai unhas condicións ali, que xa digo, só con ver así un pouco, dar un paseo, pois colles e das a volta e pouco tes que dicir. Non digo das persoas que viven ali e daquelas persoas que queren disfrutar dese espazo público. Eu, por suposto, vou apoiar esta moción, todos os puntos do acordo. E, ao mellor, o feito de que isto se quitara públicamente a rolda de prensa, e esta moción, pois pode, ao mellor pode, que dé a lugar a que se inicie efectivamente un proceso de contratación para paliar, cando menos un pouco daquela maneira a situación que ten o Bertón. Nos anunciaba o concelleiro de servizos na última comisión que se estaba en redacción, e foi a conta da presentación desta moción e da rolda de prensa, pois que estaba en redacción por parte do técnico municipal de servizos, pois uns pregos para proceder a un contrato simplificado, que evidentemente un contrato que non sei se está falando de un procedimento aberto simplificado, o cal no tempo se prolongaría bastante polos prazos, ou de que no fondo se está falando. Aquí hai unha proposta do BNG que eu, por certo, tamén concordo con ela. E sen isto nada, o noso apoio, e xa digo, todo aquí comentado, tanto por Antonio García como portavoz do BNG, así é, e o goberno municipal, pois, tan tranquilo. Moitas grazas. Perdón, señor Rodríguez Mazafrén. Sí, gracias. Bueno, en primer lugar, también saludar a Antonio García y darle las gracias por esa intervención tan sincera y tan real de lo que está aconteciendo en el barrio del Bertón, y decir desde Ciudadanos que se ha convertido en algo habitual el traer a este pleno mociones que denuncian situaciones de abandono graves en esta ciudad. Y así, y muy por encima, sin ánimo de ser exhaustiva, se han denunciado el estado del abandono del Parque Reina Sofía, del Paseo de Caranza, del Parque del Montón, de los mercados de abastos, del rural en general, de falta de desbroces, de baches, vertederos ilegales, parques biosaludables oxidados, etcétera, etcétera, etcétera. Básicamente, se podría decir que Ferrol entero está en un alarmante estado de abandono. Y la realidad es que las prioridades de este gobierno no pasan por mejorar el mantenimiento de esta ciudad. Y pasan los días, y pasan los meses, y pasan los años, y los problemas parece que son los mismos y se van amontonando. Y jamás creo poder decir que se ha visto esta ciudad tan descuidada. El caso del Bertón, ya llegando y concretando en la moción, que voy a ser breve, ya roza el esperpento. Y no hay defensa posible. Y más cuando después a la contestación se realiza por el señor alcalde una rueda de prensa en la que dice que la petición es justa. Bueno, pues sí es justa porque llevan tanto tiempo los vecinos esperando, ¿no?
Y es que quizás, como ha manifestado Antonio, el gobierno pretenda que el Bertón se convierta en una selva. Pero es que creemos que los vecinos no tienen en ese sentido ningún tipo, no les hace ninguna gracia el verse con maleza a 2 metros y 3 de altura, ¿no? Y ver y confundir a las ratas con los gatos. Es triste. ¿Cuántas veces ha entrado por registro peticiones solicitando actuaciones en el Bertón? Han sido infinitas, interminables. ¿Cuántas veces se ha preguntado en comisión por diferentes grupos políticos la situación del Bertón? Muchísimas. ¿Cuántas veces se ha hablado del actual contrato que está ahí de jardines y de si entran en estas zonas o no? Infinitas también. Pero, reiteramos, no se toman de momento medidas y se dará la razón a los vecinos y nada más. Queremos entrar también en la moción, de todas maneras, porque estamos de acuerdo y pediríamos al BNG la moción por puntos, porque concretamente en el punto 3 piden que el Concello asuma con medios propios la gestión del servicio de mantenimiento, cuando saben que las limitaciones legales hacen que imposible hoy en día asumir una gestión directa, y contradice el sentido de urgencia de la que hablan también en el punto 1 y 2. Para Ciudadanos lo importante es la eficacia y la eficiencia en la gestión, sin preocuparnos en excesivo, y tampoco preocupa al ferrolano y al ciudadano el hecho de que sea municipal el servicio externo. Pero en todo caso querríamos apoyar en todo el resto de peticiones con la moción del Bertón, porque entendemos que un procedimiento rápido por la nueva ley con 15 días, efectivamente, este problema se vería solucionado después de días, meses, y no van a ser años, esperemos. Gracias. Muchas gracias, señor Costoya. Bueno, boas noites de novo. Benvidos, desgraciadamente, Antonio e demais veciños do Bertón. Eu particularmente non sei o goberno que lle parecerá, eu non poido ter máis que vergoña allea do que se acaba de decir na intervención por parte de Antonio, que non é máis que un reflexo do que é a realidade. Realmente, con respecto ao Bertón, dende o Partido Socialista, eu non sei que máis podemos facer. Dende o Partido Socialista foi desde eses concelleiros de servicios tan malísimos que teña o Partido Socialista foron os únicos que mantiveron e cortaron e limparon o barrio do Bertón. Os únicos. Cando chegou o señor Luis Vitoria a esta concellería de servicios, alá por setembro do 2016, o problema de mantemento dos xardíns do Bertón estaban resoltos. Estaban resoltos por un plazo de 7 meses, porque os seus predecesores os deixaron resoltos hasta abril do 2017, e era perfectamente coñecedor dilo. E dende setembro de 2016 ata abril do 2017, por parte da Concellería de Servicios, por parte do señor Luis Vitoria, non se fixo absolutamente nada por resolver esta problemática. A raíz diso, dende o Partido Socialista, o día 5 de agosto de 2017, tamén se fixo pública a denuncia conxuntamente coa Asociación de Veciños de Bertón San Xoán do abandono que se estaba do abandono que tiña o Bertón, xa que dende abril non se viña a facer absolutamente ningún tipo de mantemento. Se denunciaba o abandono dos parques infantís, o abandono dos viais, o abandono do parque canino, o absoluta abandono que estaba toda o barrio do Bertón. E isto foi denunciado xa públicamente polo Partido Socialista o 5 de agosto do 2017. E que se fixo absolutamente nada por parte do goberno.
Comisión tras comisión preguntamos cando se iba a resolver isto. Todo eran problemas, cando non problemas de intervención que non deixaba porque había que facer un contrato maior, cando estivera o contrato maior se podía facer o contrato menor, despois que non había técnica, despois que a técnica estaba enferma, despois cando non era unha disculpa era outra, e mentras pasaba o tempo e a erva seguía medrando. O 18 de xullo do 2018, o 18 de xullo do 2018, hai uns meses, dende o Partido Socialista se volvía a dar unha rolda de prensa denunciando novamente o abandono que ten o barrio do Bertón, a proliferación de ratas, a aparición de xabarís, o estado de todas as áreas de descanso e dos bancos atravesados polas silvas, o estado dos parques infantís. Absolutamente caótico todo o estado do Bertón, e incluso chegamos a solicitar públicamente a dimisión do concelleiro de servicios. Ante isto, a resposta por parte do señor alcalde foi que estábamos en clave electoralista, claro, reclamar que se fixera o mantemento do Bertón e estar en clave electoralista, pois ahora yo explica ao señor Antonio que é clave electoralista, e máis explica tamén que dixo que eran xogos florais, que xa ten coña tamén calificalo de xogos florais, tal e como está o Bertón. Sí. Despois tamén dixo que o facíamos para justificar a nosa presencia no Concello. Home, digo eu que a presencia do Concello terán que vir demostrada como mínimo polos que gobernan facendo algo, porque nós penso que xa estábamos demostrando con suficiente ahínco a nosa preocupación polo Bertón. Incluso chegou o alcalde a tachar de mentiroso ao presidente da Asociación de Veciños de San Xoán Bertón, porque denunciou que dende esa asociación se levaban dende o ano 2017 solicitando que o concelleiro de servicios fora por ali e fixera unha visita, e levaban máis dun ano e medio esperando por el, o cal desmentiu o señor alcalde. É certo que nesas manifestacións que dixo o señor, nesas manifestacións que dixo, por favor, señor alcalde, estou no meu turno de palabra. Que conste en acta no seu turno de palabra que non chamei mentiroso a ninguén e que vostede está faltando a verdade. Vostede manifestou que non se estaba dicindo a verdade porque o concelleiro se estaba reunindo con todas as asociacións veciñais puntualmente. E máis, sí que dixo unha verdade. Dixo unha verdade. Vostede dixo que non tiña absolutamente ningún motivo para estar descontento da actuación do concelleiro de servicios. Non tiña ningún motivo para estar descontento. Está encantado de como está a zona do Bertón. Está encantado. Non ten ningún motivo para estar descontento. Non sei se que ese é o nivel que se marca o goberno, entón está nese nivel e non ten por que estar descontento, ou cal é a razón. Pero, en todo caso, non se nos fixo ningún caso, non se fixo ningún tipo de mantemento, non se cesou a ninguén, e, ademais, agora xa últimamente veñen de aparecer hasta pequenos incendios na zona, de orden, últimamente, xa non sei se levaban 10 ou 12, e sigue sin facerse nada. Non sei se agora que veñen os veciños habrá posibilidade de que tomen algunha acción e poñan algún remedio, pero, dende logo, as historias que nos ten contado comisión tras comisión o concelleiro de servicios de que isto se iba a arreglar e que isto se iba a dar solución mediante un contrato menor, debeuse de facer un lío coas palabras, porque o que se estaba referindo é que se lle iba a dar un trato menor. De feito, se lle está dando un trato inexistente a todo o Bertón. O que dicía Antonio,
ten razón as críticas que se están a facer serializadas de como está en xeral a cidade, e isto non hai máis que estar na rúa para escoitar a xente saindo un pouco máis alá do que a Rúa María. Por iso, señor concelleiro de servicios, señor alcalde, goberno en xeral, por favor, solucionen esta problemática do parque do Bertón de maneira inmediata, e non soamente do parque do Bertón, porque lle recordo, inda que ao mellor o saben, ao mellor non, pero iban no mesmo lote que o parque do Montón e máis os xardíns do Centro Cultural do Torrente Ballester. Moitas gracias. Boas noites. Tamén queremos saludar desde o Grupo Popular os vecinos do Bertón. E quería preguntar ao señor Iván se se pode votar esta moción por puntos. Sí. Nosotros estamos de acordo coas críticas que fan os vecinos e máis usuarios que vamos polo Bertón de vez en cando, o lamentable estado en que se atopa. Esta situación se leva padecendo desde hai varios meses, sobre todo dos últimos 17 meses. Había un contrato menor que se rematou, como dixo ali o señor Costolla, no mes de abril do ano 2017. Eu sei que levamos 17 meses en concreto sin ningún tipo de mantenimento no Bertón. Eu me fago cansino nas comisións de servicios, me fago cansino, e reitero, pliego de xardís, pliego de limpeza, me fago cansino, sempre as mesmas preguntas, o que se decía aquí, se é de dominio público, que se un contrato menor, que se un contrato maior, que se veo a nova lei, que hai que retiralo, non se fai nada, todos son promesas baldías. Os vecinos tamén se queixan da falta de mantenimento dos elementos de mobiliario, os bancos, as papeleiras, os xogos infantís, que, por certo, os xogos infantís no contrato que está en Jardincela, que ten os xogos infantiles, se pode meter perfectamente, además que hai que incluir a valoración e se fai o mantenimento perfectamente, non fai falta sacar ningún concurso novo, é poñerse a traballar. Estamos de acordo tamén en instar ao goberno a que tome cartas no asunto, pero non só no Bertón, porque do Bertón se falaba sempre que se falaba do Montón e que se falaba do Torrente, pero que era, me repito, cansino, se pode mirar as actas, bueno, moitas non que non están colgadas, pero están postas ali as que están todas con eses problemas. Tamén estamos de acordo que se formalice un contrato urxente de 15 días para que tome medidas, pero non é a solución, porque o contrato de 35.000 euros dá para 4 cortes, No punto 3 se entende, por eso eu matizaba, que dice que hai que facer se insta o Concello a un inventario. O inventario xa está feito. Outra cosa é que o dean, pero o inventario está feito, porque no ano 2016 a empresa concesionaria entregou un inventario de medio ambiente con bancos, papeleiras, árboles, xardiñeiras, está todo. Que pasa? No que nos deron non ven a mitad das cousas. E o punto que nos vamos a abster é que se plantexa a remunicipalización. E tanto este goberno como a oposición tamén se cansaron de vender as remunicipalizacións e non se fixo ninguna, o sea, non se fixo nin a primeira. En todo caso, isto sería unha decisión a largo plazo, porque estamos falando que se falaba de remunicipalizar a limpieza, xardís, desde fai 3 anos, Entonces, o que creemos é que se agilicen os trámites en estes 2 puntos primeiros. Vamos a votar a favor porque é de xusticia. Xa está. Señor Rivas. Perdón, señor Vitoria. Boa
boas noites, benvidos aos veciños de Bertón. Eu realmente agradezco que estedes aquí hoxe, porque penso que é posible que moitas veces parezca que fai falta vir aquí para eso tal. A veces pode haber coincidencias no tempo, que pode ser que parezca que vindo aquí se fan as cosas máis rápido. Vou dicir solamente con respecto a todo o que falaron os grupos, non vou entrar en polémica porque penso que o tema é bastante serio como para non facer política desto, pero bueno, cada un que fai o que queira. Si debo dicir que aproximadamente fai unhas 3 ou 4 semanas se está facendo, é verdade que casualidade da vida, non teño técnica en estes momentos, pero bueno, unha casualidade, pero sí que é certo, non? E pode ser que este bastante tempo sin vir, pero sí que hai outro departamento en donde se está a realizar un prego para facer un contrato, como explicou moi ben o señor Rivas. Pode ser un contrato super reducido ou pode ser un contrato menor. Debo dicir tamén que non vou entrar en moitas explicacións porque realmente os grupos políticos saben perfectamente por que hai veces que non se poden repetir contratos menores sobre unha zona, sobre traballo, pero bueno, a mí me gustaría que tanto Antonio como algunha representación, se teñen un momento, viñeran a verme, non? O sea, me gustaría verlos, porque a xente do barrio sí que quixera explicarles un pouquinho a veces por que hai veces que un quer facer as cousas ten que ceñirse ao que lle permitan facer, ou polo menos ao que lle dicen no momento. Por outra parte, me vou a dar toda a prisa posible para que se faiga ou ben un contrato menor que todavía teñen que estimarlo posiblemente en intervención, serán que ellos teñen a última palabra, porque eu non faigo o que queiro, faigo un poquinho o que me permiten legalmente, non? O sea, que nadie pensa que aquí un fai o que quere. Teño que facelo desa maneira, en el momento que sepa si con un contrato menor, que serían 15.000 euros máis IVA, ou se pode aplicar un contrato super reducido, que serían, como dixo o señor Iván, que ten razón, son 35.000 euros, vamos a facer a intervención o máis rapidamente posible, limpieza, desbroce e acondicionamento das zonas que se poda con ese diñeiro. Posiblemente hai que reducirlo a uns cantos meses, non sei cantos, esperemos que, bueno, en principio se fora un contrato menor serían 7 ou 8 meses como moito, non? Se fora un superreducido sería un pouquiño máis, pero con isto esperemos chegar a aprobación do contrato definitivo en donde sí que están incluídas xa todas as zonas que se falaron aquí, Torrente Ballester, o Montón, o Parque do Montón e a zona do Bertón, o barrio do Bertón. Vou simplemente a decirles que para mí é un tema moi serio, aínda que aquí se haya falado que parece que uno non ve. Eu non vivo en ningún chalé super lujoso, vivo en un barrio tamén que ten outro tipo de problemas, lo cual non ten nada que ver, unha cousa ten a importancia, outra ten a outra, non? Pero é para que nos concienciemos todos un pouco de que non é que un os olvide porque viva en outro mundo, ni moito menos. Hai veces que os trámites son máis complicados do que parece. É simplemente eso. Xa digo, non vou entrar en polémica, estamos todos de acordo. Me vou a dar toda a prisa posible en terminar o prego de condicións, en tramitar o ben o que estamos falando, ou un contrato superreducido, como dixo Iván, ou un contrato menor. Moitas gracias por vir. Moitas grazas, señor Rivas. A ver, ou ben non pode ser. Claro, non, pero que é certo, non podemos facer así. Ou é unha cousa ou é a outra. Nesta moción hai unha proposta concreta, específica e clara. E vou explicar cales son os puntos da moción, xa non só por iso, senón porque por parte de outros grupos municipais se vai a votar de maneira diferente en cada un dos puntos. O primeiro punto é de carácter político, a pesar de que aquí alguén, os que estamos aquí, eu non sei que facemos, sino máis que política, e o que ven a decir é que o Concello asuma as responsabilidades que ten sobre as zonas verdes que existen no Bertón e que, por tanto, os desbroce, os limpe e os teña nas condicións que ten obriga de telos. É unha proposta de carácter político. O que facemos aquí é político. A segunda proposta ten que ver co carácter urxente da situación na que se atopan as zonas verdes do barrio. E para iso facemos referencia á lei de contratos, a famosa lei de contratos que agora está tan de moda falar dela. Pois ben, nesa lei se establece un criterio que é o contrato supersimplificado, que establece 10 días, lle damos 15 para que estableza un contrato supersimplificado.
primeiro, eu agradecería Victoria, facer rematar a ao señor Rivas, por favor. E, segundo, a intervención o que terá que facer é aplicar os criterios que vostede lle marque. Pero para saber que criterios ten que aplicar, vostede ten que saber tamén que é o que quere facer. E o que estamos a propoñer é un contrato claro, simple. Contrato super simplificado. Ten vostede 10 días na lei para poder executalo. Lle estamos dando 15. Si a cousa se demora, ten 5 días de marxe. Se reducen os prazos infinitamente. O límite económico son 35.000 euros, suficiente para resolver o problema do barrio do Bertón. E a terceira cuestión que recolle a moción e ten que ver con que o Concello encamiñe unha directriz diferente e contraria a que se desenvolveu ao longo de todos estes anos, en concreto nos últimos anos do mandato do Partido Popular, que a xestión privada a través de concesións de un servizo que se algo quedou demostrado ao longo de todo este tempo é que é precario e deficitario, e que, por tanto, para iso é preciso facer dúas cousas: un inventario, non porque o estemos a decir nós, sino porque, como acaba de decir vostede, señor Tomé, ese inventario está desactualizado, e ademais porque o goberno está incluindo o inventario na proposta de prego de condicións que está supostamente elaborando para sacar o contrato da xestión das zonas verdes deste Concello, pero o está incluindo para que o faga a empresa concesionaria. E o que estamos dicindo, nós, e creo que algo bastante razonable, é que o inventario municipal o fagamos nós, porque parece bastante obvio que se ti a quen lle vas a contratar lle dis que che diga cantos metros vai a limpar, obviamente en contra deles non vai a ir. Entón, normal será que fagamos nós o inventario municipal de sobre cales son as zonas que temos que limpar e asumamos nós a xestión directa de este servizo. Porque tamén me gustaría desmontar algunha das ideas que aquí se expoñen, e me refiro en concreto a cando a señora Masafret afirma que hai cuestións que impiden que isto se poida xestionar de maneira directa. Isto non é certo. Non é certo. O que existe é un límite que é a taxa de reposición en termos de homoxeneidade salarial. E, por tanto, se temos que prestar un servizo novo que non se fai a través dunha concesión privada, existe un límite para poder cubrir iso con persoal. Que ese persoal tampouco ten por que ser funcionario ou funcionaria. Existen outros mecanismos para poder desenvolver servizos de maneira directa por parte das administracións públicas. Existen as empresas públicas. E isto é viable. E, por tanto, seguir alimentando o mantra de que é imposible contratar por parte das administracións públicas, pois é seguirlle enganando a xente para que consideren que non hai máis alternativa que seguir xestionando os servizos a través de empresas privadas. Porque esta segunda cuestión que lle quería comentar, fala vostede de eficacia, e que a eficacia se consigue a través deste tipo de xestións. Se algo temos constatado en esta cidade que a xestión deste servizo, se algo non é eficaz. E é basicamente por unha razón, porque ti estás contratando por metro cuadrado, por inventario. E, por tanto, cando superas eses metros cuadrados, a empresa, e ti lle vas a decir, mire, temos que limpar esta zona do Concello unha vez, dúas veces, ou esta que non estaba incluída no contrato, a empresa o que che di, eso non estaba no contrato e, por tanto, non o limpo. E esta situación que levamos vivindo ao longo de todos estes anos no Concello de Ferrol, respecto desto e respecto dos famosos desbroces. Por tanto, se algo está claro, é que o contrato a través de empresas privadas, se algo é ineficaz. E se ademais lle sumamos a isto que o maior gasto que supón este tipo de contratos é o de persoal, non entendo moi ben cal é o problema para que isto se faga de maneira directa, porque isto non consiste en mandar ningún cohete á luna, isto consiste en limpar as zonas verdes deste Concello, e o gasto principal é personal. Por tanto, nós imos a permitir a votación por puntos, obviamente, que a can é libre de defender a postura que considere, pero o que tamén temos claro, e o tiñamos claro antes de iniciar este debate, así o anunciamos na rolda de prensa, creo que os veciños e as veciñas tamén o teñen claro, que esta moción sairía adiante, creo que ninguén dos que estamos aquí dubidaba que esta moción saíse adiante, pero que quero tamén é que quede claro que o plazo que estamos establecendo
de 15 días para que se contrate a través dun mecanismo que establece a lei de contratos como super simplificado non é un plazo banal. E se vostedes queren facer outra cousa, non voten esta moción. Pero se o que queren facer é isto, voten esta moción. O que non vale é unha cousa ou a outra. Tenemos que ter claro que é o que nos están propoñendo. E vostedes saberán como queren xestionar este servizo municipal. E como lle acabo de repetir, os 15 días non son banais. Creo que os veciños e as veciñas tamén o teñen claro. E vir a este pleno, expoñer a situación, non é máis que un paso en todo un proceso que se ten que ir por outras vías, pois terá que ir por outras vías. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Leira. Decir novamente que eu sí que apoio os 3 puntos que hai aquí. O que pasa que a min o que non me quedou moi claro en absoluto coa intervención do concelleiro de servizos é realmente, bueno, entendo que van a apoiar isto, pero que non acabo de ver, na súa intervención, a mellor nesta segunda, pois xa queda claro se realmente, se vostedes van a apoiar os 3 puntos, os 3 acordos desta moción, e que vostedes non poden decir entón que a mellor facemos isto, como se estaba dicindo, ou deixamos de facer outro, pero bueno, na seguinte o dirá. E mire, con respecto a cuestión o terceiro punto, para a xestión directa, eu era para recordarlle ao goberno municipal, pois o quere ter en conta para a votación, que lembren, así que nese programa electoral, sabe, de Ferrol en Común, hai unha cousa que se chama, digo para que o lean, empresa pública de servicios, e chegamos a máis a creación dunha empresa pública de servicios e obras. Gracias. Señor Costolla. Eu non sei se os veciños do Bertón, despois de escoitar o concelleiro, se van a ir moi tranquilos ou non, porque ainda a estas alturas ten que consultar con intervención a ver se o pode facer dunha maneira ou o pode facer da outra, e sin embargo parece ser que xa van a votar unha maneira de facelo determinada. Por outro lado, home, non sei, eu empecé a miña intervención sintindo vergonza allea, de iso que non estou do goberno, de que os veciños teñan que estar hoxe aquí ás 10:30 da noite nun pleno solicitando cousas tan obvias, e non entendo como o concelleiro o que pode agradecerlles que estén aquí. E por outra banda, xa como un consello que seguramente non me fará nin caso o señor concelleiro, aconsellolle que non lles diga aos veciños que veñan a velo, senón que vaya vostede a velos a eles ali ao Bertón. Moitas gracias. Señor Victoria, perdón, señor Tomé. Pois así son todas as comisións de urbanismo, que vamos ao mismo, un contrato menor, a ver se o podo facer, se non o podo facer, seguimos así sempre. Tamén lle quero decir unha cousa aquí para que quede clariña, igual os desbroces, pois 15 días, un mes, pero que aquí hai actuacións que se poden facer mañá. Urbaser ten brigadas a disposición da alcaldía para mandar a limpiar os viales e vaciar as papeleiras. Eso mañá, as 8 da mañá, hai unha chamada, están ali as brigadas de Urbaser limpiando os viales. Están a disposición da alcaldía. Estamos falando dos viales, das aceras, das beirarrúas, das calles, das papeleiras. Eso se pode facer mañá. O asunto dos desbroces está o plazo de 15 días, esperemos que sea así, pero hai traballos que se poden facer xa mañá mismo, se se quere. E o asunto dos xogos infantís é unha gestión, valorar os xogos infantiles que hai, metela no contrato e punto. Hai cosas que poden empezar a funcionar xa mañá. Señor Victoria. Simplemente, vou aclarar que cando falei dos contratos e cousas, o que estou pensando en facerlo con a maior eficacia posible, simplemente eso. A maior rapidez posible e a maior eficacia posible. Moitas grazas. Votamos a moción. Hai unha petición de votación por puntos aceptada polo BNG. Punto número 1, votos a favor. Punto número 2, votos a favor.
Punto número 3, votos a favor. 13 a favor. Votos en contra. Abstencións. 11 abstencións. Moi ben. Grazas aos veciños do Bertón por aguantar todo este rato antes de poder intervir. Grazas. Vamos coa moción do punto número 16, onde hai unha intervención solicitada de Ana Belén. Hola, boas noites. Probablemente poucas veces teñan escoitado a palabra endometriose. Nos medios de comunicación esa palabra oiríana sempre da voz de unha muller xa diagnosticada, ás veces de algún médico que nos acompaña nesta cruzada para visibilizar esta doenza. Pero nunca verían nun cartel no seu centro de saúde dunha campaña de concienciación dos Sergas ou dunha campaña informativa do Ministerio de Sanidade. Nunca. Por responsabilidade coas que veñen detrás, as diagnosticadas de endometriose, temos a obriga de investir parte do tempo que deberíamos adicar a cuidarnos, a lanzar un SOS á sociedade para que coñezan os síntomas desta doenza silenciada, que non silenciosa. Non vou estenderme sobre a descrición da doenza que xa se contempla na moción que hoxe se discute aquí. Só vou dar uns datos que se cadra resultan fríos, pero que teñan por seguro sustancian as infinitas horas de dor que sumamos entre todas. Unha de cada 10 mulleres en idade fértil ten endometriose. Isto tradúcese en máis de 60.000 galegas, 9.000 na súa forma máis severa, ao redor de 3.000 mulleres na comarca de Ferrolterra. Desas mulleres, o 15% temos esas formas severas da doenza. Fagan cálculos e boten as contas de cantas poderían estar na área sanitaria do complexo hospitalario de Ferrol. Algúnas destas mulleres perderon a capacidade de reproducirse, ou viron como lle reseccionaban un pedazo de intestino, ou perderon un ril. Moitas teñen seriamente danada a súa vida pola dor constante, cronificada, por non ser atendidas en tempo e en forma. A inmensa maioría viron como ano tras ano, a pesar de percorrer as consultas médicas, ninguén facía caso da súa dor, que non se reflectía o que elas contaban na súa historia clínica, e que cando logo finalmente conseguían un diagnóstico, sendo o tempo medio de espera para ter un diagnóstico de 8 anos, vían como a historia clínica pasaba por riba todos os síntomas que elas relataban e as consideraban pacientes asintomáticas. Que ten de asintomático desmaiarse coa dor de regla? Que ten de asintomático ter que meterse na cama e non poder ir traballar ou estudar? Que ten de asintomático rexistrar problemas intestinais relacionados coas distintas fases do período? E mil cousas máis. Unha grande maioría non somos asintomáticas, pero a medicina tradicional segue a ter un problema de escoita cando a que se ensenta na consulta é unha muller. Sempre é tempo de dicir, ata aquí chegamos. Cando en 2012 o Ministerio de Sanidade aprobou unha guía de atención a mulleres con endometriose, pensamos, xa está, agora aplicarana e as cousas cambiarán. Pasaron anos e víamos que nada se movía. No 2015 fomos nós mesmas as que a entregamos persoalmente nos Sergas. Hoxe a guía coñécese, pero non se aplica. En Galicia non hai ningunha unidade multidisciplinar de endometriose. Como é posible que unha doenza que afecta a calquera parte do noso corpo no século XXI non teña unha unidade multidisciplinar? Son cousas que para nós non son doadas de entender. O retraso nas diferentes áreas sanitarias de Galicia son sangrantes, incluída a de Ferrol. Vigo ten polo menos unha consulta específica de endometriose que se creou no ano 2011. Ourense e a Coruña creárona no ano 2015. Pero somos as ferrolás doentes de segunda, mulleres de segunda. Dicía Novoa Santos no seu manual de patoloxía xeral: a función menstrual verifícase sen dor, o sumo vai acompañada de lixeiro malestar. A menstruación dolorosa ou dismenorrea
constitúe un trastorno patolóxico. Isto dicía o Novo Santos. Pero que non diremos nós? Que non diremos nós que vemos como algunhas mulleres non teñen máis remedio que censarse noutras áreas sanitarias, mesmo noutras comunidades autónomas, para poder ser atendidas segundo as súas necesidades? Que non diremos nós que percorremos as fotocopiadoras de Santiago de Compostela comprobando como na Facultade de Medicina se lles segue transmitindo o alumnado ciencias en evidencia e se lles di que hai que recomendarnos o embarazo como alternativa terapéutica, sabendo, como sabemos, que só encadear embarazo tras embarazo entre a adolescencia e a menopausa pode servir para controlar a endometriose? Que non diremos nós que seguimos a agardar 8 anos de media por un diagnóstico? Deixen que as nosas últimas palabras sexan para as nenas e as mozas que enchen as escolas e os institutos de Ferrol. As que hoxe estamos diagnosticadas, non vos imos deixar soas como estivemos nós. Agardamos que este pleno do Concello de Ferrol tampouco o faga. É preciso que se coñezan os síntomas, que se identifiquen, que consulten canto antes e que non se rendan se a súa voz non é escoitada. Temos que rebaixar este retraso diagnóstico, sexa como sexa. A menor retraso diagnóstico, mellores pronósticos. A por eles, a polos diagnósticos temperás. En nome de Querendo, mulleres con endometriose e de todas as doentes de endometriose, moitas grazas por traer a este pleno esta moción e agardamos de toda a corporación o seu apoio. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Ana Belén. Vamos comezar as intervencións por orde de presentación que figura na moción. En primeiro lugar, Sainza Ruiz, de Ferrol en Común. Bueno, primeiramente agradecer a Ana Belén que hoxe traia a voz de un gran número de mulleres que están diagnosticadas, pero de moitas que desgraciadamente por eses 8 anos de retraso na media do diagnóstico pois non poden saber o que lles acontece. Primeiramente creo que é unha moción sinxela, unha moción que deberá de ser presentada unanimemente. Falta un dos grupos municipais, pero que agardo que reflexione despois desta intervención de Ana Belén para algo sinxelo que aprobou outros plenos de outros concellos de Galicia por unanimidade de todos os grupos políticos. É algo ben sinxelo o que se trae aquí como acordo de que o Concello de Ferrol inste por escrito nos próximos 30 días ao Sergas a estrutura de xestión integrada de Ferrol para que proceda a algo, pois, como decimos, tan sinxelo como establecer unha programación de xornadas de formación sobre endometriose as que poida asistir o persoal sanitario que atende nos distintos servicios que dispensa o Sergas no Concello de Ferrol. Tamén garantir as consultas específicas de endometriose suficientes para un número de afectadas da área hospitalaria do Concello de Ferrol e a derivación destas pacientes a áreas nas que existan mentras non se creen, pero o ideal sería crealas. E, por último, crear unha unidade multidisciplinar composta por ginecólogos, radiólogas, ciruxás xerais con experiencia en cirurxía colorectal, urólogas, anestesiólogos, psicólogas, fisioterapeutas, especialistas en dor, etc., para poder mellorar así a atención nos casos máis graves de endometriose e a derivación destas pacientes a unidades multidisciplinares de outras áreas sanitarias mentras non exista. Ademais, agardamos que se xa realmente unha unidade, non como sucede actualmente coa unidade que non chega a ser o de saúde mental de Ferrol ou a unidade de atención temperá que polo lado de agora se está dotando pero aínda non chega a selo na unidade no complexo hospitalario de atención temperá de Ferrol. Así que, sen máis, pedir o voto favorable e agradecer a todos os grupos que presentamos esta moción conxunta o seu voto a favor. Moitas grazas, señora Ruiz. Señora Sestallo. Sí, brevemente porque non quero distorsionar en nada a claridade con que se expresou Ana Belén, que quero dar as gracias Querendo, e efectivamente ademais reflite unha situación que dende logo elas conocen moito mellor,
pero que efectivamente quenes tivemos que acceder a información hai xa algún tempo por diferentes cuestións, sen dúbida nos atopábamos con unha serie de contradiciones, desinformaciones ou ben informacións por chamarles de algún xeito, como as que facían referencia respecto aos embarazos propios máis ben dun período inquisitorial ben alleo ao que debe ser a ciencia da saúde, un dereito fundamental no ano 2018. En efecto, non só é preciso nesta cuestión imprescindible, por eso o Partido Socialista é un dos asinantes desta moción, sino que ademais nos creemos e por eso apostamos polo Observatorio da Saúde da Muller recuperado polo goberno socialista recentemente fronte a ese recortes, ese desprezo que existía por parte do partido que hoxe, e que espero que rectifique, non apoia esta moción respecto á necesidade de apostar por observatorios, por políticas concretas na sanidade respecto das mulleres. Sen dúbida, apoiamos e seremos proactivas e proactivos en cada unha das medidas que simplemente xa cos grupos que apoiamos esta moción vais a ir adiante, dende logo esperando que o Partido Popular apoie tamén esta cuestión para dar unha mensaxe unívoca alo menos nesta cidade, sumarnos aos plenos que poden apoiar e fomentar a voz, aumentar a voz, aumentar o eco da voz daquelas mulleres que, como ben decía Ana Belén, teñen que adicar parte do tempo que deberían estar cuidándose a ter que explicar cousas que deberían ser os servizos públicos e sanidade pública quen estivera concienciando, informando, sanando e curando esta actuación. Nada máis e gracias. Moitas grazas, señor Montero. Gracias, señor alcalde. Nos tamén brevemente agradecer a presenza da Asociación Querendo, agradecer o seu traballo e a súa loita por pedir cousas tan básicas e prioritarias como os acordos desta moción. Todos e todas sabemos que é un cancro, pero xa non podemos dicir o mesmo de endometriose. Unha enfermedade invisible para a maioría da sociedade, pero tamén descoñecida incluso para moitos profesionais da sanidade. Lendo un pouco, pode chamar a atención que, polo menos, ata non hai moito tempo, moitas das mulleres que padecen esta doenza, cando lle contaban ao seu médico ou médica de cabeceira, a resposta fose endometriose, eso que é? Ou cando incluso ían a unha consulta de xinecología e moitas veces se lle respostase que a regla doe e que iso é normal e se soluciona cunha pastilla. Isto non se debe a que na sanidade traballen mal os profesionais, senón a que as administracións competentes non se preocupan da información nin da formación dos seus profesionais, ni tan siquiera na maioría das unidades de xinecoloxía había cartéis con información desta doenza. Son asociacións como Querendo as que teñen que facer parte do traballo que terían que facer as administracións e seguro que cos mínimos medios posibles. Nesta, como noutras moitas doenzas, a diagnose precoz é importantísima. Queda patente que nunha diagnose que tarda unha media de 8 anos, que incluso en moitos sitios din 10, algo falla. E fallan aquelas administracións como o Ministerio de Sanidade e falla tamén a Xunta de Galiza, que se poñen de perfil e son indolentes con temas que teñen que ser prioritarios e urxentes. O PP chega a tal cinismo que son capaces de votar a favor no Parlamento galego dun plan de apoio ás mulleres con endometriose para no 2015 para despois o propio goberno do PP incumplilo. E son capaces no 2018 de posicionarse en contra da rectificación da moción que vostedes mesmos axudan a aprobar no ano 2015. Pero claro, para o Partido Popular era máis prioritario ese ano pagar 300.000 euros por traer a Enrique Iglesias para facer un vídeo. Despois da información e da formación, tamén é importante a unidade multidisciplinar. Non se pode ter a xente con esta doenza meses e meses pedindo citas e volantes dun lado para outro, alongando cada vez máis a súa diagnose.
Nós, como non pode ser de outra maneira, imos apoiar esta moción. Moitas grazas, señor Montero. Señora Rodríguez Masafret. Muchas gracias. Bien, también agradecer aquí desde Ciudadanos esta moción de la Asociación Querendo y particularmente además agradecer a Ana Belén por esta intervención tan clara y específica de esta dolencia que es la endometriosis. Decir que los datos que se dan en la moción en relación al número de mujeres fértiles que en Galicia pueden tener esta enfermedad, esta dolencia, así como también dentro de ese porcentaje, ese 15% de esas 9.000 gallegas que pueden además estar con esa enfermedad severamente padeciéndola, nos hace reflexionar y darnos cuenta que lo que se pide en esta moción, que son 3 cosas básicas: la formación del personal, las consultas específicas y la unidad multidisciplinar, se hacen necesarias en un tipo de dolencia que claramente se hace invisible por el desconocimiento y también la hace invisible nuestro propio sistema sanitario, y por tanto apoyamos y hemos suscrito esta moción con todo el interés, porque queremos que Querendo y queremos que desde Querendo se siga y continúa luchando contra esta dolencia invisible que afecta a tantas mujeres, y además haremos todo lo posible para que también, no solamente Querendo, sino también desde Ciudadanos, se pueda ayudar y colaborar y comprometernos. Nada más, gracias. Muchas gracias, señora Masafret. Señora Leira. Sí, pois simplemente agradecer que hicira a presentación desta moción a entidade Querendo, moción tan necesaria. Agradecerlle a Ana Belén a súa intervención e, por suposto, como non pode ser outra maneira, dicir, vou na apoiar. Gracias, señor Tomé. Perdón, señor Pedrouzo. Hola, boas noites, gracias, señor alcalde. Gracias a Ana Belén tamén por a intervención que fixo unha discreción moi boa e moi real da patoloxía que afecta a tantas mulleres, e que eu tamén me sinto a veces culpable de que moitas veces pois o dolor da regla ou a dismenorrea pois a banalizábamos e incluso pois sacábamos importancia. É unha enfermedade que está moi infradiagnosticada, é dicir que hai máis casos dos que eu mesmo pois me dou conta de que co tempo pois hai anos realmente pois a verdade que non se fai moito caso ao dolor da regla, que ademais ela ten razón que incapacita moito. Editouse unha guía de atención ás mulleres con endometriose no Sistema Nacional de Saúde. Realmente eu estuve na mirando e ten 90 páxinas, é dicir que para lela toda fai falta tempo e paciencia. Realmente a guía se distribuiu desde o Ministerio de Sanidade, polos Sergas, polas xerencias, chegou nos aos centros de saúde, de atención primaria, e se distribuiu por todos os profesionales. Que bueno, que non se cumprirá, pois probablemente. É dicir, o diagnóstico que eu decía realmente que porque se infravalora exactamente, é dicir, que non se dou tradicionalmente a esta enfermedad a importancia que ten. Realmente é que ela describe ben, porque se incapacita, perde o conocemento, ten hemorragias, ten infertilidade, dispareunia, dolor no coito, dismenorragias, é dicir, por a implantación do endometrio precisamente en outras zonas do abdomen e incluso en outros órganos. E esta enfermedade é de etioloxía desconocida, pero realmente a incidencia ou a prevalencia é a que ela manifestou nese porcentaxe. E nada, que en Ferrol temos hai unha consulta de xinecoloxía funcional que se vai cargo dela o propio xefe do servicio, cunha enfermera é a que leva estes temas. Eu sei que atenderon pois sobre 16 casos a semana, os están atendendo,
Houve varios casos de endometriose profunda que se sabe que é moito máis grave, que necesita cirugía, a veces cirugía incluso xa non só de sacar os implantes de endometrio, senón levar por diante os ovarios e incluso o útero. Decir que nada, que gracias pola intervención e que vamos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas pola brevidade nesta ocasión. Vamos votar esta moción, agradecendo novamente a Ana que tivera ben en nome de querendo estar aquí, que seguramente será por unanimidade. Votos a favor? Unanimidade. Temos unha última intervención. Unha última moción con intervención, que é unha moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a sinatura dun convenio para a implantación da semente productiva na ría de Ferrol. Un representante da Confradía de Pescadores de Ferrol de Fene, que o deixaron só no último momento, que pidan aos que se foran. Bueno, boas tardes a todos. Estou aquí en representación da Confradía de Ferrol de Barallobre, os mariscadores da ría de Ferrol, neste caso. A nosa reverencia, bueno, o que realmente pedimos é que chegamos a unha situación que nos encontramos que pasamos de ser a ría máis rica de Galicia a ser a máis pobre. Parece mentira que se diga, pero é verdad. Antigamente non servíamos as outras zonas de Galicia o marisqueo. A día de hoxe non temos nin para nós mesmos. Entón chegaba un momento que tuvemos que tomar unha decisión. Ou deixamos o mar definitivamente, nos vamos, e con nós toda a xente que está ao noso redor, ou temos que empezar a tomar unhas decisións. A primeira decisión que tomamos foi reunirnos as cofradías, e a primeira decisión foi ir polas empresas que rodean a ría. Que lles fomos pedindo? Pois que colaboraran con nós para a axuda de comprar semilla. Este é un tema moi largo, vou intentar ser o máis breve posible. Por diferentes motivos, a semilla nós non podemos comprar a nivel de cofradías, e a nivel institucional ou administrativo tamén é complicado por as normas da Comunidade Europea. Entón, como dixen antes, nos vimos obligados a tocar diferentes empresas que rodaban a ría. Tuvemos boa aceptación por parte de todas. Houve empresas que nos deron, outras que non. A día de hoxe levamos sembrado 2 millóns de semilla. Contamos que para a semana, para outra máis, outro 1.800.000. Nos faltan empresas aínda por decirnos se colaboran ou non. Cal foi o motivo de todo isto? Por que se chegou a isto? Nos entendemos que o motivo realmente foi a depuración da ría e a acumulación de lodos. Temos que darnos conta que nos perdimos o 60% dos bancos marisqueos. Iso quere dicir que parte da xente empezou a abandonar ou a traballar noutros lados, no que podía. Que pensamos nós que sería bon, que beneficioso para isto, para recuperar os bancos e poder traballar e que traballara máis xente? O principal é como quitar os lodos. Os lodos, para quitalos do mar, é unha cuestión moi costosa. Pero cal é o problema que temos con esos lodos? Por exemplo, no Banco das Pías, que é o noso banco principal. Temos unhas escolleras que van desde a zona da gasolinera das Pías e que terminan Astano, e iso, a non ter corriente, o que nos fai é a acumulación de lodos, e os lodos non se nos moven nunca. Entón nós pensamos que a idea mellor era facer desde a zona da gasolinera das Pías a Astano un puente dun lado a outro. Entón serviría para que houbera corrientes, para a eliminación de lodos, para, falándose un pouquiño, quitar este cheirume que cando pasas no coche por diferentes zonas de Galicia, de Ferrol, temos que tapar a nariz, que está unha vergoña para todos nós, e nós iso sería o tema principal. Entón axudaríanos a recuperar bancos e ao mesmo tempo a dar máis puestos de traballo e intentar regenerar a ría. Tuvemos tamén varias reunións con outras empresas, como dixen antes. Viñemos tamén á mancomunidade explicarles un pouco o mesmo motivo que tiñamos, tanto do Puente das Pías como do de regeneración e falta de semilla. Outro día estuvemos co presidente da Deputación, o cal nos comentou e nos propuxo ali canta semilla necesitaríamos. Nós lles dixemos que necesitaríamos máis ou menos uns 20 millóns de pezas. Nos comentaron canto costaba. Bueno, isto a nivel de empresas tamén o mesmo problema. Estamos falando de cerca de uns 300.000 euros ou doi para arriba. Nós entendemos que iso é moito diñeiro para xuntalo de repente, pero bueno, nos intentamos xuntar o máximo posible. Por parte do presidente da Deputación, el nos dixo, nos fixo efectivo, que eles iban a intentar buscar a maneira de axudarnos, chamáronnos e nos dixeron que sí, que nos iban a dar cerca de 70.000 euros, e estaban coa convicción
de que a Xunta de Galicia, neste caso a Administración, cumplire tamén e nos dera outro 50%. Mañá tamén temos unha reunión co delegado de Goberno, tamén para explicar o mismo problema. Entonces estamos un pouco a esperas de a ver se podemos entre as empresas, administracións, deputacións, delegado de Goberno, ayuntamientos, consensarnos un pouco no tema con nós e que non tiñamos que abandonar o marisqueo na ría de Ferrol. Comento que hai 6-7 anos traballábamos 500 personas no Banco das Pías solamente. Explico que o Banco das Pías comprende no que é o puente dun lado para outro uns 200 metros. A día de hoxe está traballando entre 30 e 40 personas. Parte da xente abandonou e outra xente se foi á franxa do Porto Exterior, en frente a Bazán, que ali están traballando con 20-30 metros e van a unha especie que lle chaman o Marolo e a Meixa Roxa. Isto é un parche para todos. Que quere dicir isto? Que iso tamén se vai acabar. E se non regeneramos de verdade a ría, eliminamos lodos, facemos arados e sementamos, vamos terminar por abandonar. Non sei se me quedou algo no tinteiro, pido perdón. Perfecto. Pois iso era a nosa reivindicación máis ou así un pouquiño. Pois moitas gracias a todos. Moitísimas grazas, sobre todo por a paciencia de ter agardado aquí ao final. Se le pedirías contas a todos os compañeros. Señor Estallo. Sí, boa noite, gracias pola túa explicación, que efectivamente, bueno, tivemos oportunidade de escoitar que nes estábamos na mancomunidade de municipios onde presentachedes claramente a exposición da situación e das posibles solucións. Ali nos comprometimos facéndonos eco dunha necesidade dunha ría sostible con economía sostible como é a vosa actividade. Presentamos esta moción. Efectivamente, as peticións, a diagnose está lamentablemente clara e efectivamente que xa temos uns anos coñecemos a evolución do que era unha magnífica ría no produto en Ferrol, a dificultades que leva pasando anos. Alegrámonos en todo caso que ante as opcións de rendirse ao loitar escollera desa de loitar, que é a que ven caracterizando ademais as cofradías da zona en xeral. Todas, efectivamente, se explicas dous temas. Un é o máis relacionado ca posible construción dunha ponte ou vías alternativas. Se trata dunha cuestión que, como sabes, aínda require numerosos estudios, tanto de viabilidade, que neste momento non coñecemos, como de viabilidade económica, etcétera, que precisa sen dúbida un recorrido máis longo en todo caso que a segunda. Trouxemos a moción a outra tarefa que teñamos por delante, que é viable e que o que precisades é o apoio das administracións, institucións e mesmo empresas, como decías, para aportar aqueles recursos que vos non podedes por iniciativa propia. Por iso, efectivamente, queremos felicitaros por todas as xestións que levades facendo dende a mancomunidade, porque en pouco tempo, certo é que ti mesmo expresabas as diferentes xestións feitas na Diputación Provincial e mañá co delegado do Goberno, e por iso, unha vez que está en riba da mesa o convenio da Diputación, dende o Concello de Ferrol, dende o Pleno, o Grupo Socialista manifestando o apoio como comprometimos no seu día, instamos a esta corporación, esperando que se consiga por consenso e polo tanto vos seña máis fácil, máis doado chegar a esa solución, que ese convenio ofrecido xa por unha parte pola Diputación, comprometido e ademais comprometido pola intervención, que era o rescollo que quedaba por mirar, non inferior a 70.000 euros, se pode asinar pola segunda parte que queda, que ademais é a que ten competencia sobre eso, que é a Consellería da Mar da Xunta de Galicia. Por lo tanto, o Pleno de Ferrol estaría a Xunta de Galicia a asinar un convenio coa Deputación Provincial da Coruña
para asignar unha cantidade non inferior a 70.000 euros por cada administración para implantar a semente productiva na ría de Ferrol, consonte o solicitado polas cofradías, e dende logo desexando un magnífico éxito tanto para vos, porque será un éxito para a nosa terra e para a nosa ría. Grazas. Moitas grazas. Señora Leira. Sí, pois eu anunciar que vou apoiar a moción e agradecer a túa intervención. Moitas grazas. Señora Rodríguez Masafret. Sí. También desde Ciudadanos agradecemos la intervención de aquí del representante de las cofradías, decir que vamos a apoyar evidentemente esta moción, que entendemos que la Xunta tiene que también que comprometerse junto con la Diputación para que esa plantación de simiente pueda realizarse y llevarse a cabo, y que las cifras de las capturas, la disminución de las mismas, nos lleva a la creencia de que algo hay que hacer con la ría de Ferrol y con esta riqueza productiva que tenemos aquí en Ferrol. Nada más, gracias. Muchas gracias, señora Rodríguez Masafret. Señor Rivas, por favor. Gracias, señor Montes. Ben, nos estamos de acordo tanto na diagnose como na proposta de acordo, sobre todo na diagnose, que basicamente ten que ver coa limpeza dos fondos da ría. A cuestión é que mentres os fondos da ría siguen no estado en que están, tanto na zona da Ponte das Pías como na ensenada de Amalata, seguimos gastando diñeiro en bateas, que moitas veces o que producen son perdas aos mariscadores e mariscadoras. Seguimos mantendo barreiras artificiais das que non queremos oír falar, e un debate tabú, ou seguimos creando novas barreiras artificiais como o novo acceso ao porto exterior. E, por tanto, estamos de acordo. Ben, merquemos as semillas, intentemos recuperar o que explicabas, que era o banco marisqueiro máis fértil de todo o país, pero tenemos que abordar en algún momento o problema de fondo, e o problema de fondo está aí, e creo que sobre isto parece que non se quere tomar ninguna decisión, ou incluso as decisións que se toman van a ir en detrimento da situación actual. Por tanto, nós imos apoiar esta moción, tendo claro cales son os objetivos que deberíamos perseguir. Muchas gracias, señor Rivas. Señora Nero. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, manifestar y saludar al representante de las cofradías, y bueno, pues vaya por delante nuestro apoyo, ¿no?, para una necesidad que es vital para la regeneración realmente de la ría, y que evidentemente mejoraría pues la calidad de vida de todas las más de 500 familias que viven del marisco en la ría. Yo de todas formas sí me gustaría precisar, porque yo creo que quizás la literalidad del acuerdo a lo mejor no es lo más, porque al fin y al cabo el acuerdo lo que pide es instar a la Xunta a firmar un convenio con la Diputación. En todo caso habría que instar a las dos administraciones. En todo caso entiendo que cada una de las administraciones puede colaborar con esta necesidad independientemente, sin necesidad de firmar ese convenio. En todo caso, lo que a mí me consta y lo que nos han trasladado es que por parte de las cofradías hay unas órdenes, unas subvenciones que se están tramitando, y se han solicitado ya casi 80.000 euros a la Xunta de Galicia para medidas de regeneración en la ría de Ferrol. Es la información que yo tengo, unos proyectos presentados por las cofradías. Es lo que desde luego nos trasladan. Y en todo caso, bueno, ahí parece ser esa orden de ayudas de regeneración solicitada por las cofradías, y en todo caso, hombre, yo me gustaría modificar el acuerdo, dado que son dos administraciones distintas, instando a la Xunta y a la Diputación, a los dos, porque, en fin, aunque haya una voluntad, parece que por parte de la Diputación, lo normal será que instemos en todo caso a las dos administraciones para que colaboren con este fin, que es mejorar nuestra ría, implantar esa semente productiva
pero en todo caso instando a dos administraciones que no son ninguna del Concello y por tanto poniendo en duda la necesidad de que sea necesario ese convenio, que entiendo, vuelvo a decir, que son administraciones independientes y no sería necesario, pero al margen de eso creo que lo ideal sería, insisto, que el Pleno instara a las dos administraciones a hacer esa inversión y no solamente a una a firmar un convenio, sino a ambas. Es lo que querríamos solicitar para poder apoyar esta moción. Muchas gracias, señora Neiros. Respecto a eso, señora Sestallo. Desde logo o Grupo Socialista non vai a poñer ningún obstáculo que evite que saia do consenso, que o que interesa ás cofradías o máximo consenso. O que si entón a cuestión de que se inste a Xunta de Galicia porque a Deputación se comprometeu este convenio e o comprometeu ademais despois de ver cal era a figura na que cos orzamentos actuais podería facerse. Entón existía unha partida que tiveron, de feito saben os representantes da cofradía, que había que ver a fórmula que era axeitada e que iba a pasar polo interventor, e lles decían que a fórmula xa axeitada podería ser este convenio, e por iso poñemos unha fórmula que xa está recoñecida legalmente, que é posible, e en todo caso nos da igual poñer o Pleno de Ferrol a Deputación que xa comprometeu o seu apoio e a Xunta de Galicia a asinar un convenio. Simplemente engatimos que xa comprometeu o seu apoio porque nace de aí a cuestión. Votamos a favor igual, non vai ser. Ben, pois a modificación onde se insta a Xunta e a Deputación a asinar ese convenio. Procedemos a votación desta moción. Votos a favor. Ai, hostia, perdón. Señor Montes. Quería dar as boas noites hoxe, que non tive ocasión ata o momento. Polo menos dende aí sí que tive. Bueno, eu me quedo felicitar polo traballo que estades facendo para tratar de que esta ría poda ter a riqueza que tivo no seu pasado e que moitas veces as diferentes administracións o que fan é precisamente o contrario aos desexos da xente que vive do mar. Tamén me chama a atención que realmente a bondade deste pleno tamén é inmensa, porque a ver, unha cousa é que des administracións colaboremos, con neste caso coa cofradía, ou a Deputación colabore coa cofradía, pero non hai que esquecer unha cousa, que quen ten as competencias. E vou dar un dato porque tamén é así, cando se fala de política municipal tamén é así. Vou dar un dato que seguramente na cofradía de Ferrol e Barallobre seguro que tamén saben, pero hai unha partida que ten a Xunta de Galicia de 2017 que no orzamento de 2018 ten a mesma cuantía, que son casi 20 millóns, unha partida que se chama Investimentos Productivos na Acuicultura e mellor de zonas de produción, casi total son 20 millóns de euros. A execución desa partida no ano 2017 foi de 4.400.000, o sea que algo estarán facendo mal vostedes porque deixan sen gastar case 16 millóns de euros en unhas partidas que son precisamente para mellor de zonas productivas. Logo nós tamén nos gustaría tamén apostar dende aquí nas diferentes administracións onde temos voz pola coxestión desas zonas de libre marisqueo, porque hai datos, por exemplo, como as cofradías de Muros e Noia, así que viron un incremento nas súas producións, e sí que hai un peso específico importante na coxestión desas zonas, e creemos que é o modelo a seguir. Entón, bueno, nós dende aquí instar a Xunta a que asuma as súas competencias, e o resto das administracións pois colaboraremos na medida do posible con esta cofradía, en este caso porque nós somos do Concello de Ferrol, e espero que o resto de concellos, no resto de zonas productivas de Galicia pois podan facer o mesmo. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas e disculpe, señor Montes, pola omisión. Votamos a moción. Votos a favor. Sendo as 12 menos cuarto, imos suspender a sesión, quedando pendente a súa reanudación na sesión seguinte.